empezar en tempo. Tan pronto esté el portavoz. ¿Quién es? Pedro Puy. Estamos 32. Bos días. Por favor, prego a súas señorías que vayan ocupando os seus escanos. Señorías, bos días. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no Boletín Oficial do Parlamento de Galicia, polo que non se procede a súa lectura, non se justificaron inasistencias e, por tanto, entramos na orde do día. Comenzando polo punto 1 de textos legislativos, co debate de totalidade do proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas. Para a presentación do proxecto de lei, ten a palabra a conselleira de Facenda, dona Marta Fernández Currás, por un tempo máximo de 15 minutos. Moitas grazas, presidenta. Señorías, bos días. Resulta evidente que estamos a vivir tempos excepcionais na estrutura económica mundial. Todo isto configura un ámbito cambiante, o que non fose quen de adaptarse ás novas circunstancias económicas, tanto no sector público como no privado, quedará fora de xogo e atrapado nunha fonda depresión. Un ámbito que exixe actuacións excepcionais para momentos tamén excepcionais. Interveño hoxe no pleno desta Cámara para presentar un proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas, unha norma complementaria á lei de orzamentos e que é unha vez elaborada polo Goberno central no ano 94, foi paulatinamente estendéndose a todas as comunidades autónomas. No caso de Galicia, a primeira vez que se aprobou foi no 98, xa que logo o primeiro que quero recalcar é que a Xunta de Galicia hoxe non está innovando. Está a empregar un recurso habitual en todas as administracións e que, sen ir máis lonxe, para os orzamentos do vindeiro ano incorpora tamén comunidades como Aragón, Cantabria, Castela e León, Madrid ou Navarra, como poden apreciar, señorías, autonomías de moi distinto signo político. A aparición das leis de acompañamento non responde, dende logo, a criterios escurantistas. O Goberno presenta este proxecto co obxecto de poñer en marcha medidas que, polas restriccións derivadas da súa natureza fiscal, pola súa conexión coa consecución dos obxectivos económicos da Lei de Orzamentos ou pola extensión da súa vixencia superior a carácter anual da Lei de Orzamentos, poderíanse considerar susceptibles de seren incluídas nunha norma de carácter ordinario, diferente, pero tamén de tramitación paralela. Diferentes sentenzas do Tribunal Constitucional dos anos 87, 90, 92 alertaban dunha interpretación demasiado extensiva dos límites da Lei de Orzamentos, cun risco de incluir materias que provocasen un desbordamento normativo da materia. Foi neste contexto no que aparecen as leis de acompañamento como que hoxe presentamos neste Parlamento. Polo tanto, esta lei de acompañamento é unha norma ordinaria, vencellada a unha de carácter especial como é a Lei de Orzamentos e que ten a súa razón de ser na complementariedade que lle achega. Buscamos unha execución eficaz da política económica deseñada nos orzamentos xerais da Xunta pro 2011. Esta eficacia exixe adoptar medidas legislativas complementarias que garden relación cos gastos e ingresos previstos na norma orzamentaria, ben polo seu contido económico-financeiro, ben pola súa incidencia na busca dunha maior eficiencia da organización administrativa e que se formulen cunha vocación de permanencia superior á anualidade orzamentaria. Pola súa natureza, axustándose á doutrina establecida
polo Tribunal Constitucional, estas medidas legislativas adóptanse a través de leis específicas ás que tradicionalmente o noso ordenamento xurídico denominou como lei de medidas ou lei de acompañamento. Na actual situación de incerteza económica, resulta necesario recuperalas como instrumento acaído para a consecución destas políticas e para o cumprimento dos obxectivos económicos por elas perseguidos. Dende a perspectiva da actividade que desenvolve a Comunidade Autónoma de Galicia, o Goberno remitiu a esta Cámara un proxecto de lei que contén un conxunto de medidas referidas a diferentes áreas de actividade que contribúan á consecución de determinados obxectivos de orientación plurianual, perseguidos pola Comunidade Autónoma a través da execución orzamentaria. De acordo co exposto, a lei estruturase en dous títulos, o primeiro adicado a medidas de carácter fiscal e o segundo adicado a medidas de carácter administrativo. A lei contén, no seu título primeiro, un conxunto de normas de carácter fiscal. No imposto sobre rendas persoas físicas, introdúcense 3 deducións novas e amplíase o ámbito dunha xa existente. A dedución por autoemprego beneficiaba ata agora as mulleres e os homes menores de 35 anos. A situación actual de crise económica e o aumento do número de desempregados fai aconsellarle ampliar o beneficio fiscal eliminando a limitación de idade para o caso dos homes. En canto ás deducións novas, establécese unha dedución para acollemento familiar na liña de seguir apoiando as deducións no ámbito persoal e familiar. Establecemos dúas deducións orientadas a fomentar o investimento nesta comunidade autónoma, coa finalidade de impulsar a iniciativa privada para a saída da crise económica e o fomento do emprego, polo que se exixe que ese investimento veña acompañado de creación de emprego e se manteña durante un período mínimo de 3 anos. No proxecto incluímos unha deducción na cota íntegra autonómica para o investimento na adquisición de accións ou participacións no caso de ampliacións de capital de empresas novas ou de recente creación, e tamén a correspondente ás cantidades investidas durante o exercicio na adquisición de accións ou participacións en empresas en expansión no mercado alternativo bursátil. Como última novidade, establécese a escala autonómica do IRPF de acordo coa normativa que regula o financiamento autonómico que obriga a súa aprobación. Esta escala apróbese sen modificación. No imposto sobre sucesións e doacións, coa finalidade de promover as agrupacións de propietarios forestais, establécese para adquisicións por causa de morte ou doazón de parcelas forestais incluídas na superficie de xestión conxunta de agrupacións, unha redución do 99% deste imposto. No imposto sobre transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados, por unha parte, establécese unha deducción na cota do 100% da modalidade de transmisións patrimoniais onerosas aplicable aos arrendamentos de terreos rústicos e, por outra, en consonancia coa promoción de agrupacións de propietarios forestais e similar a establecida no caso de imposto sobre sucesións e doacións, unha deducción do 100% no caso de transmisións onerosas de parcelas forestais incluídas na superficie de xestión conxunta ou de comercialización de produción que realice este tipo de agrupacións. Este capítulo péchase co establecemento dos tipos de gravamen de taxa fiscal sobre o xogo, nos casos dos casinos de xogo e das máquinas ou aparatos automáticos aptos para a realización de xogos. Polo que se refire aos tributos propios, procédese ao establecemento de exencións nos tributos sobre o xogo, no caso concreto do imposto sobre o bingo. No capítulo terceiro deste título, modifícanse normas relativas á aplicación dos tributos. No capítulo cuarto, recóñense dúas medidas dirixidas á mellora de administración tributaria. Así, en primeiro lugar, contén unha nova regulación da encomenda de competencias na aplicación dos tributos ás oficinas liquidadoras de distrito hipotecario. En segundo lugar, seguindo tamén a senda da racionalización administrativa xa marcada por este Goberno, considerando o marco actual de situación económica e coa conciencia de que a loita contra as bolsas de fraude convértese nun elemento primordial para a administración tributaria, autorízase a creación da Axencia Tributaria de Galicia. O obxectivo perseguido non é outro que revisar a estrutura orgánica actual na que conflúen servizos centrais, departamentos territoriais e órganos ou oficinas con competencias específicas e deseñar a organización da Administración Tributaria Autonómica a que se encomendará a aplicación de todos os tributos propios, así como, por delegación do Estado, dos tributos estatais cedidos como instrumento ao servizo dos intereses da Comunidade Autónoma de Galicia para a aplicación efectiva dos recursos ao seu cargo. Esta organización debe poder adoptarse, ademais, as novas situacións fiscais e levar
a cabo actuacións precisas de colaboración e coordinación coa Administración Tributaria Estatal e de outras comunidades autónomas e mesmo tamén coas corporacións locais. No seu deseño debe buscarse un modelo que contribúa a incrementar a capacidade de xestión e especialización, que conte cos medios materiais e persoais idóneos e cun réxime xurídico que se adapte ás singularidades da actividade que debe desenvolver gozando da conveniente flexibilidade. Para lograr os obxectivos descritos, considérase que o modelo máis acertado consiste nunha axencia pública autonómica dotada de personalidade xurídica propia, plena capacidade de obrar, con patrimonio propio, tesorería propia e autonomía financeira funcional e de xestión para o cumprimento dos seus fins. Este ente exercerá as potestades administrativas para a aplicación dos tributos, a recadación, a potestade sancionadora e a revisión en vía administrativa dos recursos interpostos. No capítulo 2 deste título contémplase unha serie de medidas tendentes ao establecemento dun marco que facilite e promova a reorganización da propiedade forestal. En segundo lugar, neste capítulo, procédese á reorganización dos instrumentos de xestión da Xunta de Galicia no terreo do desenvolvemento rural. Con esta medida, perséguese unha xestión responsable dos medios do que dispón a Administración Autonómica a través da supresión das entidades e a adscripción dos seus medios materiais e persoais a outras entidades existentes e acordes coas novas funcións definidas. Noutro orde, dentro deste capítulo, ante a dificultade existente para promover parques empresariais de entidade en Galicia, realízanse modificacións de cara a resolver os problemas que poden comprometer a viabilidade urbanística do desenvolvemento do solo industrial en Galicia, de maneira que, de forma excepcional, se poida incluir no ámbito dos parques empresariais solo rústico de protección para a implantación de infraestructuras, dotacións e instalacións de utilidade pública ou interés social. E, por último, quero destacar diversas modificacións no ámbito da Lei de Función Pública en materia de postos de traballo de libre designación, plan de reordenación de recursos humanos, rehabilitación da condición de funcionaria, excedencia por prestación de servicios no sector público, excedencia por razón de violencia de xénero, adscripción provisional e o réxime retributivo correspondente aos trienios. Unha das reformas de maior calado que se pretende introducir a través da Lei de Medidas é a relativa á mobilidade voluntaria para os funcionarios de carreira con fin de poder levar a cabo unha mellor planificación dos recursos humanos como consecuencia de potenciar efectivos de persoal naquelas unidades onde ou ben carecen deles ou ben son estes insuficientes. Así mesmo, introdúcese unha modificación moi significativa para o persoal funcionario cesado en postos de libre designación. O que pretendemos é que todo o persoal este adscrito e perciba as súas retribucións con cargo a unha praza dotada orzamentariamente, circunstancia que non concorre no momento actual. Rebato brevemente destacando as modificacións propostas en materia de contratación. A primeira delas, dirixida á reserva da participación en determinados procedementos de adxudicación de contratos a centros especiais de emprego e empresas de inserción laboral. Medida de carácter sociolaboral que permite, pero non impón, a reserva de contratos cun límite de 3 ou 5% do importe dos contratos adxudicados no exercicio orzamentario inmediatamente anterior mediante contratos menores ou procedimentos negociados por razón da contía. Tamén destaca, en segundo lugar, a creación sen incremento de gasto dun órgano colexiado independente para o coñecemento e resolución das cuestións de nulidade formuladas ou dos recursos especiais en materia de contratación. Ademais, recóllese un conxunto de modificacións legais reguladoras de diferentes ámbitos sectoriais. Así, se permite que as leis anuais de orzamentos establezan criterios específicos de afectación dunha parte do Fondo de Compensación Ambiental. Noutra orde, realízase dúas modificacións legais motivadas pola reorganización de instrumentos de xestión da Xunta no eido de desenvolvemento rural e concrétase o carácter do silencio administrativo en determinadas solicitudes formuladas polo persoal do Sergas. Quero rematar lembrando que as leis de acompañamento foron, dende a súa creación, o modelo elixido para que a comunidade galega exercese as súas competencias en materias tan trascendentais como os tributos cedidos ou para modificar o ordenamento xurídico preexistente de natureza non tributaria. O uso de leis de acompañamento ten permitido que as leis de orzamentos se mantivesen de forma menos controvertida dentro dos seus límites conceptuais, evitando a súa utilización como vehículo para reformas legislativas non ligadas de maneira estricta á finalidade básica e primordial ou ao carácter esencialmente temporal das leis de orzamentos. Por todo iso, e polas modificacións incluídas que dan resposta a necesidades urxentes desta comunidade autónoma, pido a todos os membros desta Cámara que analicen cada unha das medidas que contén esta lei de acompañamento co ánimo de que o debate parlamentario poida enriquecer e clarificar cuestións
que, sen dúbida, poden ser melloradas neste trámite. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, conselleira. Defensa das emendas á totalidade de devolución polo Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Blanco Álvarez. Señora presidenta, señorías, señora conselleira, señor presidente da Xunta, recuperamos hoxe aquí unha lei que era daqueles tempos aos que onte se refería a conselleira de Facenda, dos tempos onde non había planificación económica e onde o vicepresidente da Xunta debía facer, e hoxe presidente da Xunta, as cousas ao chou, non? Como saíran. E isto sí que é malo, recuperar unha figura legislativa que é claramente antidemocrática, que é un retroceso en termos democráticos, que é unha lei trampa e que é unha lei fraude. Porque, mire, van modificar vostedes con esta lei máis de 20 textos legislativos, aspectos tan importantes como a función pública, aspectos tan importantes como a lei de prevención de incendios forestais, como as de concentración parcelaria, así nun innumerable seguimento de leis que modifican vostedes pola porta falsa, sin o debate necesario, sin a transparencia necesaria, sin a publicidade necesaria. E isto leva a dúas cuestións. Primeira, a unha perda de aportación nese debate de entidades sociais, económicas, amplo, donde efectivamente se podan poñer sobre a mesa os problemas que afectan a cuestións que son estruturais no Goberno da Xunta de Galicia. E vostedes o fan con unha lei de acompañamento, recuperando unha figura abandonada, mesmo na época Fraga no último ano, agora alegando, parece ser, unha situación de crise, decía o señor portavoz do Partido Popular, ou as necesidades puntuais noutro caso como a modificación de solo. Ningunha delas é certa. Ningunha delas é certa. Non é necesaria para modificar o solo rústico protegido, despois o veremos, unha lei de acompañamentos, e desde logo, tampouco a crisis é a desculpa para poñer en marcha esta lei. Polo tanto, nós xa discrepamos da súa utilización, da forma que levan vostedes adiante para modificar leis tan importantes do país. Pero é que, ademais, as modificacións que poñen en riba da mesa, en moitos casos, mesmo se contradicen co que vostedes mantiveron na anterior legislatura. Mire, cando na anterior legislatura se puso en marcha unha modificación da Lei de Función Pública, o señor Miranda, hoxe ausente, facía referencia a que como se traía unha reformulación parcial de un tema tan importante como é para os galegos e as galegas, a Lei de Función Pública. Que iso había que traelo ao Parlamento, unha lei que ademais se adaptara naquel momento ao propio estatuto que se estaba a debater no conxunto do Estado, donde todos poidéramos aportar, fixéramos un debate en profundidade para mellorar a función pública galega. Gustaríame saber que opina hoxe o señor Miranda de traer nunha lei de acompañamentos, nin siquiera nunha reforma parcial desa lei, cambios tan sustanciales como a mobilidade ou, por exemplo, novamente o nomeamento dos xefes de servicio a dedo. É curioso, porque nesa intervención tamén o señor Miranda criticaba que se nomearan algúns xefes de servicio, algúns que pola súa especial responsabilidade se tiñan mantido. Agora resulta que o Partido Popular modifica o nomeamento a dedo de todos os xefes de servicio e aquí non pasa nada. Eu estou seguramente que na súa intervención explicarán este tipo de cuestións. Pero o que é evidente é que aquí hai un claro paso atrás. Un claro paso atrás que non se explica. Que aspectos tan importantes como estes non traen informes que son moi importantes normalmente, pois informes do Consello Económico Social, acordo social, debates tamén con entidades sociais e económicas que podan, de alguma maneira, configurar o que vai ser a función pública galega do futuro. Vostedes todo isto fan con unha lei de acompañamentos que traen ca lei de orzamentos, cando, por certo, xa en moitos debates xurídicos ou en moitos pronunciamentos xurídicos se ten cuestionado esta técnica legislativa. Non era, polo tanto, necesario. En todo caso, esta lei o que acredita é que foron ineficaces neste tempo. Porque se todas as modificacións que poñen vostedes ahora nesta lei
tiveron xa un ano e medio para poñelas en marcha. Oiga, algunhas, como a da Sodeco, xa lles deixou o anterior goberno unha lei aprobada no seu momento para leválo adiante. Por que non o fixeron? Por que non utilizaron esa lei? Pois moi sencillo, porque con esta dan vostedes cobertura a determinados postos, por certo, con sentencias, en algúns casos, ganadas pola Administración, e votan a outros con sentencias ganadas, seguramente, polos propios traballadores desas entidades. E iso é o que teñen que explicar aquí. Pero é que, además, vostedes con esta lei poñen en marcha cambios que, evidentemente, son moi importantes. O Bantegal. Vostedes non queren dar o debate público sobre o Banco de Terras galego. Non o queren dar porque son perfectamente conscientes que un dos problemas no agro galego era precisamente ese minifundio que de alguma maneira imposibilitaba seguir medrando no sector agrogandeiro. O Banco de Terras foi un aporte importantísimo que vostedes mesmos recoñeceron si. Como non queren dar un debate sobre esa modificación, novamente pola porta falsa, meten a súa adscripción a unha especie de dirección xeral que, en definitiva, vai no volver inoperativo na práctica. E que, polo tanto, do que estamos a falar con esta lei de acompañamentos é da desaparición do Bantegal como un elemento imprescindible de articulación do mundo rural, do mundo agrogandeiro e, polo tanto, de poñer, de algún xeito, vías para o desenvolvemento dese sector. Vostedes, con esta lei de acompañamentos, tamén cambian algo que é moi importante. Igual que a Susfor, donde lles quitan soporte xurídico. A vostedes nunca lles gustou que os propietarios dos montes realmente decidiran que é o que hai que facer cos montes. E, polo tanto, as unidades de xestión forestal vostedes sempre as viron como unha amenaza. Que mellor cousa que aproveitar unha lei de acompañamentos tamén para modificar o seu entramado xurídico e volvelas absolutamente inoperativas. Esta é a realidade desta lei, que pretende meter pola porta de atrás cambios que vostedes non se atreven a facer co trámite dunha lei ordinaria. Porque, senón, dígame, que problema habría para traer todas esas modificacións da lei a este Parlamento, debatilas con un trámite ordinario como é habitual e poñelas en marcha? Ningún. Fan vostedes tamén unha modificación do solo rústico protexido, alegando, entre outras cuestións, unha sentencia que hai e abren, en definitiva, a desregularización do solo protexido, do solo rústico protexido. Hablen a desregularización. Se hai algunha cuestión que hai que cambiar, falamos de Plisán ou podemos falar de outros investimentos que señan de interés público, de interés xeral, hai mecanismos para facelo. Fai pouco trouxeron vostedes modificacións da lei do solo, poideron poñer aí algunha, pode haber a través de modificación do planeamento. É dicer, non é necesario un cambio tan desregulador que deixa o solo rústico protexido sin ningún tipo de protección. Por que se fai? E en función de que? Acaban de traer vostedes, insisto, fai pouco unha lei deste tenor ao Parlamento galego e nada deso aparecía aí. Polo tanto, estamos na práctica diante dunha lei que o que pretende furtar o debate a maioría dos galegos das galegas, a maioría das entidades sociais e económicas, a maioría das forzas políticas, un debate en profundidade sobre o modelo que temos que poñer en marcha e que afecta efectivamente a cuestións tan importantes como poden ser a función pública, a Lei de Boas Prácticas e Transparencia, a que regula tamén o aproveitamento eólico. Fíxese vostede da importancia das leis que estamos a enumerar e que van a ser modificadas, en algún caso, sustancialmente, dun xeito moi importante, a través dunha lei de acompañamentos que é, insisto, unha lei trampa. Por iso nós non podemos estar de acordo con esta lei. Non podemos estar de acordo coa utilización dunha figura que creíamos xa abandonada, que pensábamos que non se ia volver a utilizar. Desde logo, vostede, na súa intervención, non argumentou ningunha razón, ningún criterio que nos faga pensar que, efectivamente, esta lei era importante acoplara a lei de orzamentos. Pode haber cuestións que, efectivamente, teñan unha vinculación maior cos orzamentos e que, en todo caso, poderíamos discutir, como son algunhas cuestións de impostos. Esta lei tamén pon en riba da mesa modificacións no imposto de transmisións patrimoniais, de actos xurídicos documentados, no bingo, no xogo e algunhas no IRPF, algunhas outras máis, que, en todo caso, podían ir perfectamente, e así o fixemos nas enmendas que presentamos ao Bloque Nacionalista Galego, dentro da Lei de Orzamentos, dentro do texto articulado,
porque si teñen unha vinculación directa co que son os orzamentos da Xunta de Galiza, porque condicionan ingresos e, por lo tanto, condicionan tamén os gastos. Eso podría ser razonable, pero podría ir perfectamente dentro do texto articulado da lei, pero que non ten sentido ningún son esas leis de medidas administrativas que modifica dun xeito sustancial máis de 20 leis en Galiza. Isto é unha trampa e nós, desde logo, non imos a colaborar en facer trampa nestas cousas. Hai que empezar a decir a verdade. Onte eu lles emplazaba a que me dixeran cantos funcionarios entraron, como vostedes manifestaban, na Xunta de Galiza durante a época do bipartito. Vostede falaba de 12.000, o señor Pedro Puig falaba de 14.000. Me gustaría que me dixera onde están publicadas esas prazas, onde entraron esas plazas, e incluso lle permito que meta aquelas que tivemos que convocar, por exemplo as do Sergas, porque vostedes as deixaron convocadas. E me diga vostede, veña a esta tribuna, e fale con claridade sobre si é certo ou non que durante a época de bipartito, e sobre todo porque esa foi unha cuestión esencial no debate de orzamentos, vostedes decían, é que temos que atender a 14.000 funcionarios que meteron vostedes, veña aquí e díganos onde e como. Porque o que non se pode vir a este Parlamento, subirse aquí, decir calquer cuestión, decir calquer mentira, sin que teña un contraste. Eu digo que vostedes minten cando dicen que meteron, ou que se meteron, durante o goberno do bipartito, 14.000 funcionarios. Digo que minten absolutamente, que están mentindo. E, máis, mesmo lle permitiría que meteran vostedes nesa relación dos que meteu o goberno anterior a todos os que vostedes xa tiñan convocados as plazas e mesmo aqueles que tivemos que incluir por sentencia xudicial ganada polos propios traballadores por ter realizados contratos en fraude legal por parte do anterior goberno. Fíxese ben o que lle digo. Incluso os que vostedes son responsables desa integración, os admito, e non saen eses números. E isto é unha proba do que onte falábamos tamén cando decía eu que a verdade sempre é de utilidade. Eu estou convencido, efectivamente, desa frase. O que non é de utilidade é vir aquí, dar datos falsos, datos que son claramente contrastables ca realidade e que vostedes siguen mantendo como unha especie de letanía a ver se chegan ao final. Se efectivamente é así e no goberno bipartito entraron 14.000 funcionarios, eu, como pública a miña intervención, públicamente pedirei disculpas. E se non é así, terán que vir vostedes aquí a pedilas e en decir que non se pode enganar os galegos e as galegas. Non se pode enganar os galegos e as galegas. Esta lei é tamén como eses funcionarios que entran. Unha mentira. Utilízase única e exclusivamente para modificar aspectos esenciais de moitísimas leis de Galiza pola porta de atrás. E iso é unha burla ao Parlamento e é unha burla aos galegos e ás galegas. E nós, desde logo, o que pedimos é a devolución desta lei porque nin é necesaria, nin é xusta, nin permite mellorar aspectos fundamentais, en todo caso, de Galiza, como son a función pública, a Lei de Prevención de Incendios e algunhas outras cuestións, como a Lei do Solo, onde efectivamente se desregula, que non teñen ningún fundamento que se fagan pola porta de atrás e non por diante. Sobre todo tendo en conta, ademais, as intervencións que facían vostedes incendiarias dicindo que era inadmisible a tramitación de algunhas leis ou de reformas parciais. Criticaban vostede o trámite ordinario dunha lei e hoxe pretenden facer aquel cambio pola porta de atrás e a toda prisa no debate de orzamentos. Eso non é maneira, desde logo, de facer política tal e como nós entendemos a política, como servicio aos cidadáns. Igual para outras cousas sirves, pero para esas non. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Blanco. Polo Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia ten a palabra a señora Caride Estévez. Moitas gracias, señora presidenta. Señorías, moi bos días. O proxecto de lei que hoxe estamos discutindo, a súa emenda de devolución, tenta dúas cousas, señora conselleira. Por un lado, eliminar transparencia e, por outro lado, crear unha cortina de fume.
Vostedes, presentando esta lei de acompañamento, poñen en riba da mesa que os orzamentos para Galicia para o vindeiro ano 2011 son tan malos que hasta vostedes tiveron que diseñar unha forma de escaparse do contido deses orzamentos. E por iso presentaron algunhas das cuestións que están incorporadas neste proxecto de lei. Mire, cando o presidente da Xunta de Galicia, o señor Núñez Feijóo, se presentou no debate de investidura, anunciou solemnemente en esta Cámara alo menos dúas cousas. En primeiro lugar, que iba a cumplir escrupulosamente as leis. E, en segundo lugar, que iba a facer unha verdadeira rexeneración democrática de Galicia. Pois menudo exemplo que precisamente neste ano aproben vostedes, presenten vostedes unha lei de acompañamento. Mire, xa sabemos que o cumplimento das leis para este goberno é cando menos dubidoso. A veces as cumplen cando as pillan coas mans na masa e retroceden, dan marcha atrás, como lles pasou na autovía da Costa da Morte. E outras veces, cando a lei non lle gusta ou os decretos non lles gustan, directamente os cambian, para non ter que cumplilos. Como exemplo claro diso, a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. O cambiaron para cambiar unha persoa porque non lles iba ben. E de regeneración democrática nada, a máis absoluta discrecionalidade, que iso é donde lle gusta estar instalado o Partido Popular. Mira, isto tampouco que nos sorprenda tanto, porque isto é volver ás prácticas habituais do Partido Popular. Por certo, é que o presidente Feijóo volva ao seu pasado. Ou acaso non era vicepresidente da Xunta de Galicia cando se presentaban sistemáticamente leis de acompañamento neste Parlamento? Pois claro que sí. Mire, os diputados, dende logo socialistas, o Grupo Parlamentario Socialista, discrepamos totalmente da utilización desta técnica. Unha técnica creada para introducir reformas relevantes pola porta de atrás, que non teñen ningunha relación real co orzamento, pero aproveitándose do debate orzamentario, están vostedes eliminando e reducindo as posibilidades de que a sociedade coñeza o contido destas reformas. Pero non somente as sociedades, é que están eliminando tamén a posibilidade de que esta Cámara coñeza as consecuencias de esas reformas. Porque, como ben sabe a conselleira, esta lei, que non é a lei de orzamentos, como moi ben especifica a propia Xunta, e logo direi, non ten ningún tipo de informe, non ten informe de asesoría xurídica, non sabemos canto nos vai a costar estas reformas aos galegos e as galegas, non ten informe de Consello Económico e Social, non ten ningún tipo de aval ni ningunha información. Mire, esta técnica, ademais, é, cando menos, poderíamos denominala, e así o denominan todos os expertos, como unha técnica perigrosa e pouco recomendable. Llevo a leer algunha das cuestións que en informes técnicos sobre a utilización da lei de acompañamento se din. A definen como un enxendro normativo dos nosos días, que leva hasta a súa máxima expresión a viciosa práctica de elaborar a finais de ano unha lei vagoneta de cuestións normativas de moi diferente naturaleza técnica e política que por distintas razóns non encontraron adecuada plasmación antes. Unha práctica en outro tempo centrada na lei de orzamentos xerais e agora, tras a sentencia do Tribunal Constitucional, na denominada lei de acompañamento. Unha situación grave na época anterior que hoxe ha explotado hasta incurrir en un auténtico e genuíno fraude á Constitución. Señora conselleira, así é como denominan as leis de acompañamento como a súa, que non teñen incidencia sobre o orzamento da Xunta de Galicia, porque xa me dirá usted que incidencia ten sobre o orzamento da Xunta de Galicia que vostede desprotesa os solos de Galicia, os solos rústicos de Galicia, os solos da costa, os solos dos ríos, que vostede os desprotesa, xa me dirá que incidencia ten no orzamento, é cando menos perigrosa. Ademais, non o di soamente os expertos sobre a materia, é o que o di o Consello Económico e Social e o Consello Xeral do Poder Judicial. Di, hai un riesgo claro de dispersión normativa, restan de coherencia y dificultan la comprensión global de las leyes, con el eventual riesgo asimismo de producir inseguridad jurídica en los intérpretes y aplicadores de la ley. Y el propio Consejo de Estado, que ve razóns de seguridade xurídica e de bona técnica legislativa, di que aconsellan que todas estas normas, e moi especialmente aquelas que teñen rango de lei, nazcan no seno propio da materia obxecto de regulación.
o señor conselleiro do Grupo Mati, por que non trae unha lei de solo esta Cámara? Por certo, está comprometido cos grupos parlamentarios, se aprobou por unanimidade. Se aprobou por unanimidade no mes de febreiro. Traer a redacción da lei de solo. Se non lle gusta que ten, aproveita a oportunidade. Fixeron un cambio xa este ano. A que están esperando? Como intentan colar unha modificación da lei de función pública pola parte de atrás? Pero non están tramitando vostedes unha lei de función pública. Como teñen que cambiar un sistema de profesionalización da función pública pola digitalización da función pública para elegir aos xefes de servicio que lle conveñen? Pero a vostedes, de verdad, non lles dá vergoña? Señora conselleira, fai un ano, aquí, nesta Cámara, aprobamos por unanimidade a creación da lei, traer esta Cámara, e, por certo, non a final da legislatura, sino no período de sesións, traer a esta Cámara a lei que creara a Axencia Tributaria de Galicia. É que vostede non se atreve a traer unha lei propia como todas as comunidades autónomas. Mire vostede o que fixo Andalucía, ou Cantabria, ou Cataluña. Traen unha lei de creación da Axencia Tributaria propia. E vostede ten que colar pola porta de atrás. É como se lle dera medo. Mire, vou a seguirlle con esta fase, porque vostedes o que están facendo é utilizar un mecanismo que non debería ser utilizado. Mire, porque ademais hai uns claros perxudicados, que son nin máis nin menos que os cidadáns. Este tipo de leyes podería ser calificada, sin temor a excedernos, como instrumentos de fomento da inseguridade xurídica, ya que dificultan non só aos cidadáns, sino tamén aos operadores xurídicos que han de interpretar e aplicar as normas o coñecemento do dereito vixente e aplicable. Convén non olvidar que o Código Civil dispón no seu artículo 6.6 que a ignorancia da lei non exime do seu cumprimento e as leis de acompañamento, incluso as leis de orzamentos, non favorecen nin facilitan en absoluto o conocimento da lei. En este sentido, convén recordar que el Consejo de Estado declarou en varias ocasións que os destinatarios das normas non son só os especialistas na materia regulada, nin tampouco exclusivamente os funcionarios, os xuíces, os profesionais do dereito. Son, sobre todo, os cidadáns en xeral, e en este caso especialmente os empresarios e os contribuíntes, e coas leis de acompañamento teñen limitada a súa capacidade de coñecemento das normas xurídicas. Señora conselleira, con todo este panorama, seguiu vostede teimando en traer esta lei de acompañamento a esta Cámara. Pero mire, por coherencia, por transparencia e por seguridade xurídica, o seu pasado, o pasado do presidente Feijóo, eso a que estaba acostumado a colar pola porta de atrás cando non tiña capacidade de xestión e de forma imprevesada as leis de acompañamento, deberían vostedes desterrala por regeneración democrática, transparencia e coherencia. Mire, ademais de que volve o PP ás súas vellas mañas, é que ademais este proxecto é unha chapuza. Pero mire, é tan chapuza que incluso para vostedes é chapuza. Porque xa tiveron que enmendar. 16 enmendas me parece que presenta o Partido Popular. Porque se deron conta que en algunha das cousas a seu nivel de improvisación era tal que os levou a equivocarse. Pero mire, ademais é que nos lle pedimos, señora conselleira, onde está o informe de asesoría xurídica desta lei? Xa que vostede di que non é a lei de orzamentos, quere traer unha lei de acompañamento? Pois ben, se tramita simultaneamente, pero é unha lei que ten que reunir todos os requisitos que ten calquera lei que se trae a este Parlamento, porque non é a lei de orzamentos. Por certo, o informe que pedimos a esta Cámara, de que a Consellería nos informara de que había sido a tramitación, polo menos que nos pasaran o informe de asesoría xurídica, o que nos di precisamente ese. Parece ser que vostede meteu todo isto na lei de orzamentos. E que a asesoría xurídica lle dixo, non, señora conselleira, pasouse, de frenada. Todo isto non o pode meter na lei de orzamentos. Ah, iso sí, di o informe. Entón presentan unha lei de acompañamento. Pero non valora a lei de acompañamento. Non di nada da lei de acompañamento. Por certo, é da fecha 18 de novembro, ese informe que temos. Polo tanto, non hai informe de asesoría xurídica, señora conselleira. Non sabemos cal é a incidencia destas leis. E, por certo, crea vostede unha inseguridade xurídica clara. É legal esta lei? Ten vostede a seguridade de que esta lei é legal? Dende logo, nós non a temos. Creemos que é absolutamente ilegal.
porque non cumple ningún só dos requisitos que son imprescindibles. Nin informe de asesoría xurídica como todas as leis, nin informe do Consello Económico e Social. Pero ademais é unha proba importante da súa improvisación e incapacidade de xestión. Modifican vostedes nada máis e nada menos que 24 leis, de forma incomprensible, unha mezcla sin sentido, mezclan churros con merinas, isto é unha mezcla, un totum revolutum, para meter todo o que non foron capaces, como ese queixón desastre, onde non foron capaces de resolver outras cousas, e agora traen aquí todo xunto. Mire, é unha tomadura de pelo esta Cámara, señora conselleira. A vostede lle parece normal que fai nada, e que non fai tanto, fai solamente 2 meses. Aprobar a vostede, traxer a vostede a esta Cámara unha lei de modificación do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados. Por certo, con informe de asesoría xurídica, con informe da Dirección Xeral de Tributos, cunha cuantificación do efecto económico que vostedes preveían, cunha cuantificación do custe que lle iba a supoñer as arcas da Xunta de Galicia, e agora nos traia outra modificación do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados pola porta de atrás, sin ningunha información. Señora conselleira, estas medidas fiscais que presenta vostede aquí, canto custan? Nós non temos nin idea. Canto custan, señora conselleira? Bueno, sabemos que esta deducción aos investimentos no mercado alternativo bursátil, cando menos non custan nada, porque non hai ningunha empresa onde podamos investir que podamos ter esa deducción. Pero non é solamente canto custan. Que efecto pretenden vostedes conseguir? Que incidencia vai ter sobre a economía galega? É outra pregunta relevante, señora conselleira. Estas rebaixas fiscais estánse nos orzamentos da Xunta de Galicia? Porque na literatura do orzamento non están en ningures. Están en algunha parte, señora conselleira? Porque nós non o sabemos. Pretende vostede meter pola porta de atrás cousas moi peligrosas. Por iso, como lles dá medo dar a cara por elas, a meten de rondón nos orzamentos. Claro que lles dá medo dar a cara e decir que suprimen a protección de todos os cauces dos ríos galegos, que suprimen a protección dos 200 primeiros metros da costa, que suprimen a protección dos espacios naturais, do paisaxe, das infraestructuras ou daquelas zonas que teñan especial interés patrimonial, artístico ou histórico. Lles dá medo recoñecer eso. Como lles dá medo recoñecer que abren a porta a maior dispersión, a especulación co chan rústico de Galicia. Sí, señora conselleira, e seguramente alguén saldrá beneficiado con esta actuación. E algunha actuación pretenderán vostedes solventar con esta actuación. Miren, que incidencia ten os cambios que vostedes fai dos tramos na regulación do xogo, das tasas do xogo? Que incidencia ten? Nin idea, non hai ningunha valoración. Eliminan vostedes o Banco de Terras, reducen o papel da Xusfor. Vostedes realmente con este totum revolutum que pretenden? Porque nós, dende logo, entendemos que non é o sitio. Pero, señora conselleira, se non é o sitio para nada, menos o é para a Axencia Tributaria de Galicia. Cando eu decía que isto é unha cortina de fume, é unha cuestión ben clara. Vostedes están coa súa teoría de que hai que vender aos cidadáns galegos que facemos moitas rebaixas fiscais. Eso sí, como vamos a ter unha crítica, porque sempre pagan menos os que máis teñen co Partido Popular, pois vamos a ver se quedamos ben e decimos que loitamos contra o fraude fiscal. Bueno, realmente esa loita contra o fraude fiscal non se concreta en nada, pero en menos de nada co que vostede truxo aquí na Axencia Tributaria de Galicia. Señora conselleira, pero de verdad cree que é creíble que ten vostede intención de facer algo máis que cambiar un rótulo da súa consellería e pasar de chamarlle Dirección Xeral a chamarlle Axencia Tributaria? Mire, unha pregunta sinxela que está en todas as leis de axencias tributarias de todas as comunidades autónomas que a teñen. Cal é a estrutura orgánica desta axencia? Que terá? Un presidente, un director, un consello redactor, un consello... Que terá, señora conselleira? Pero se non sabemos nada, non fai vostede nada máis que crear un nome. Non fai vostede nada máis. Por certo, crea vostede un nome en toda a literatura que existe de ese articulado. Non hai ningún soa vez citado o fraude fiscal. Oye, que casualidade, nin en un sitio citan vostedes a loita contra o fraude fiscal como un objetivo da Axencia Tributaria. Mire, señora conselleira, e remato. Por seguridade xurídica, porque esta é unha lei ilegal, por falta de transparencia,
por ser unha chapuza que evidencia a improvisación e a falta de xestión da Xunta de Galicia, e porque, ademais, os galegos e as galegas se merecen poder coñecer o contido das leis que aproba o Goberno da Xunta de Galicia e que teñan rigor e transparencia, lle solicitamos, como ben sabe, a devolución deste anteproxecto de lei. Moitas gracias, señora Caride. Polo Grupo Parlamentario Popular ten a palabra o señor Puig Fraga. Moitas gracias, moi bons días, señorías. Entro pola porta de diante desta Cámara para defender ou apoiar o proxecto de lei de medidas que presentou o Goberno, que o presentou polo procedimento ordinario, como unha lei ordinaria a que vostedes poideron presentar enmendas, que vai a ir á comisión, que vai a ir á ponencia, onde imos discutir as súas enmendas, e que vai a voltar a este pleno, e que só ten unha única peculiaridade, e que é precisamente, como é unha lei de acompañamento dos orzamentos, tramítase de forma paralela, en parello aos propios orzamentos. E a proba de que vostedes tiveran tempo de estudiala é todo o que dixo, aínda que ás veces polos comentarios que fai dá a impresión de que moitas cousas non as entendeu, pero, bueno, eso é outro problema que teremos ocasión de hablar. Mire, a lei de orzamentos, o debate se hai lei de acompañamento non, é efectivamente un debate de técnica xurídica. A mí xa, en primeiro lugar, o que máis me sorprende é que vostedes fagan dun problema de discusión de técnica xurídica unha cuestión que tiraría a lei en vez de meterse nos seus contidos, porque, efectivamente, aquí hai dous niveis. Vamos a ver, señor Suárez Canal, eu entendo que unha lei que aproba o Parlamento, que ven polo trámite ordinario, é unha lei democrática, e o que estamos a falar, e a señora Caride deu lectura a varios documentos, o que din é que é un problema de técnica legislativa, de que se inclúen bastantes normas ou modificacións de normas. Señora Presidenta, agradecería... Continúe usted, señor Puig, por favor. Ben, nós sabemos que desde hai anos, desde que temos un Estado democrático moderno, o que temos é unha lei de orzamentos que inclúe moitas medidas de política económica. E como vostede narrou, aquí o que pasou é que esas medidas de política económica incluíanse na lei de orzamentos e que o Tribunal Constitucional dixo que non era suficientemente garantista polo tema de que a lei de orzamentos ten unha vixencia anual e que había medidas que requerían unha vixencia atemporal e que, polo tanto, debían de ir nunha lei ordinaria e non na lei de orzamentos. E por iso, no ano 94, o Goberno Socialista introduxo a lei de acompañamento que están utilizando moitas comunidades autónomas. Pero ben, vayamos á alternativa. A alternativa é o que fai o Goberno Socialista. O señor Zapatero foi quen dixo que non era bon, que non era conveniente por unha cuestión de técnica normativa a lei de acompañamento. Vostede, supoño, que analizaría os orzamentos do Estado, as disposicións adicionais e as disposicións finais. Por exemplo, disposición adicional 40ª. Reordenación de la actividad de loterías y apuestas del Estado. Con vigencia indefinida se establece lo siguiente. Se crea la Sociedad Estatal Loterías y Apuestas del Estado. Isto é propio dunha lei de orzamentos. Disposición finais, máis de 20, onde se modifican. Modificación del texto refundido de la Ley de Clases Pasivas. Modificación de la Ley de Marina Mercante. Modificación del texto refundido de la Ley General de Seguridad Social. Modificación de la Ley de Arrendamientos Urbanos, etcétera, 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 hasta modificación da lei pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade. Isto lle parece ben que se meta na lei de orzamentos e non nunha lei de acompañamento? Pois resulta que o Goberno que introduxo medidas de política económica no ámbito fiscal, no ámbito da función pública e no ámbito do desenvolvemento do chan industrial, levou eso á asesoría xurídica e, como vostede sabe, porque ten un informe de asesoría xurídica, pois se non o ten é porque non o quiso mirar. Do mesmo xeito que presentaron un escrito no que decía que non había informe de xénero, que non había un informe de xénero, cando estaba 11 días antes de que vostedes reclamaran ese informe no escrito que presentaron na Cámara. Señora Caride, o venres ven un informe de asesoría xurídica, o que vostede aludiu, no que dixo que a asesoría xurídica recomendaba que esas medidas que van na lei de orzamentos se levasen nunha lei de acompañamento. Pero é que iso é o que xustifica que haxe unha lei de acompañamento. Señora Caride, por favor, señor Puig, siga usted. Señora Caride, vostede sabe perfectamente que a lei de orzamentos non precisa de informe de asesoría xurídica. Correcto. Isto é o complemento da lei de orzamentos. E, polo tanto, a asesoría xurídica primeiro coñeceu o contido da lei.
E dixo que algunhas das medidas que iban na lei de orzamentos por maior seguridade xurídica deberían de ir na lei de acompañamento. Dito isto, o que é certo é que hai un debate entre xuristas sobre a técnica xurídica que fundamentalmente o que opinan, como vostede dixo, é que se é moi complexa, se introducen moitas reformas, etc., que é conveniente que non haxa lei de acompañamento por técnica legislativa. Claro, vostedes, aparte de reformar máis de 20 leis ou de crear organismos na lei de orzamentos, non na lei de acompañamento, que é exactamente o mesmo que facemos aquí coa lei de acompañamento, pois de técnica legislativa eu coincido con vostede que estamos nun período no que a técnica legislativa deixa moito que desexar. Por exemplo, eu non sei se coincide comigo, pero eu creo que é bastante mellorable o feito de que se reforme unha lei de caixas, a Lorca, que vostedes modificaron os 6 meses no trámite no Senado da lei do Fondo para a Promoción do Desenvolvemento e introducir unha disposición adicional que modifica os órganos rectores das caixas. Bueno, pois non ten sentido. Efectivamente, problemas de técnica xurídica é posible que sexan mellorables. Agora, o que non se pode decir é que unha lei que aproba este Parlamento, que se tramita polo trámite ordinario e que contén medidas de política presupuestaria fundamentais nestes momentos en Galicia, digan que non é unha lei democrática. Eu creo que, no fondo, o que están facendo é montar lío, porque o que non lles gusta é o contido da lei de orzamentos. E non lles gusta o contido da lei de acompañamento, os orzamentos, porque é a lei que demostra que esta Xunta ten unha política económica. Como o seu argumento é que a Xunta non ten política económica, pois resulta que o mellor é dicir que hai un lío, hai unha porta de atrás, etc., montar lío. Por certo, é o consello que se lle deu aos alcaldes do Partido Socialista, eu non sabía que tamén se lle dera aos diputados do grupo, pero montase lío aos efectos de que non se discutan as medidas de fondo. E teremos ocasión de discutir esas medidas de fondo, e teremos ocasión de que vostedes se pronuncien sobre si está ben que existe unha deducción para as familias que acollen a un rapaz, por exemplo, que é unha das medidas fiscais que vai nesta lei de acompañamento. Ou se está ben que se amplíe a todos os homes maiores de 35 anos a deducción polo autoemprego, nun momento en que hai moito desemprego. Ou, por exemplo, se vostedes, nomeadamente o Partido Socialista, coincide en que está ben a deducción para a adquisición de accións de empresas galegas que coticen no mercado alternativo bursátil. E quero decir que nesto do lío, onte aquí dixose, entre outras cousas completamente inexactas, que isto era para que puderan desgravar quen invertía nun SICAP. Bueno, pois isto é completamente falso, porque o texto da deducción refírese claramente ao mercado alternativo bursátil, segmentos, empresas en expansión. No mercado alternativo bursátil hai moitos segmentos, entre eles o de empresas en expansión. Hai, nestes momentos, xa o bipartito puxo no IGAPE precisamente unha liña de axudas para que as empresas que quisesen capitalizarse por vía deste mercado fixesen un planexamento da incorporación a isto. Máis de 20 empresas galegas, 20 concretamente, solicitaron axudas para facer un planeamento para entrar a cotizar no mercado alternativo bursátil. Algunas xa o ten anunciado, como por exemplo Altia, que é unha consultora en TICS. Hai 20 empresas que solicitaron axudas para isto e probablemente un mercado que leva funcionando un ano e que en toda España ten 8 empresas cotizando, probablemente con esta subvención fiscal, con esta axuda fiscal, pois poderemos ter máis empresas capitalizadas con capital galego que estén no mercado alternativo bursátil. A min isto pareceme que é unha medida importante de política fiscal que hai que facer, montar lío, decir que aquí o que se está é subvencionando as SICAPs, cousa que é completamente e rotundamente falsa. Como, por certo, señor Blanco, é un debate a marxe, teremos ocasión, e non fai falla que pida disculpas en público, de comprobar cales son o número de contratos públicos que había en Galicia no 2004, no 2006 e no 2010, no 2009, cando vostedes deixaron o goberno. Respecto ao contido das medidas fiscais, insisto que é o fondo do asunto, tamén se introducen unha serie de deduccións nos impostos de sucesións, de impostos de transmisións patrimoniais, que tenden a reforzar a racionalidade das explotacións forestais. E, polo tanto, tamén é unha medida económica vencellada aos orzamentos que ten moito sentido político e económico no momento no que estamos para manter e incentivar que as explotacións agrícolas e forestais teñan unha dimensión racional desde o punto de vista económico. Hai tamén
efectivamente, unhas medidas de xestión e aplicación dos tributos, algunhas importantes, como, por exemplo, o tema da comprobación dos valores. Eu, señora Caride, di que non hai nada do fraude na lei de acompañamento. Eu sempre entendín que a comprobación de valores era a primeira medida de loita contra o fraude. Pero, bueno, se vostede non considera que iso é loitar contra o fraude, pois non digo nada, pero eu creo que comprobar valores, chegar a acordos con outras comunidades autónomas, facer máis barato a peritaxe da comprobación dos valores, que é o que vai na lei de acompañamento, para evitar custos de cumplimento nas obrigas fiscais, a mí pareceme que é unha medida contra o fraude. E xa, especialmente, o da axencia tributaria. Señora Caride, vostede sabe que foi un goberno socialista na lei de orzamentos a que creou a Axencia Estatal Tributaria. Vostede sabe que hai unha sentencia do Tribunal Constitucional que di que o mecanismo axeitado é precisamente na lei de orzamentos, porque precisamente se hai algo que está vencellado aos orzamentos é o instrumento, a axencia coa que se poden recadar os impostos. Eu, a verdade é que hai veces que, bueno, en fin, insisto, salvo que vostede veña aquí a facer o tema do lío, de montar lío, a Axencia Estatal Tributaria que crearon vostedes foi por este mecanismo, unha autorización na lei de orzamentos. E vostede ven aquí, eu creo que no tema da Axencia Tributaria vostedes teñen moi mala conciencia. Porque primeiro había que reformar o estatuto para meter a Axencia Tributaria Galega, cando nos decíamos que coa capacidade de autoorganización bastaba. Vostedes incluíron no pacto de goberno a creación da Axencia Tributaria Galega. Non a crearon. E agora resulta que ven un goberno do Partido Popular que non quería desenvolver o autogoberno, que non quería mellorar as nosas institucións, e autoriza o goberno a crear a Axencia Estatal Tributaria, perdón, a Axencia Galega Tributaria. Bueno, pois mire, facémolo polo mecanismo que vostedes crearon estatal, facémolo cos orzamentos e, ademais, con unha sentencia do Tribunal Constitucional que di que este é o mecanismo axeitado. Ben, finalmente, función pública. Evidentemente, hai normas que son mera adaptación ao Estatuto Básico. Hai unha norma da libre designación que eu creo que é conveniente porque vai vencellada a eficacia no funcionamento, porque vai vencellada ao cumprimento de horarios máis flexibles por parte daqueles que asumen responsabilidades de dirección na administración autonómica. Eu creo que é conveniente porque precisamente esta administración, como vostede sabe, non ten moitos niveis intermedios de dirección, o cal fai que moitas veces un xefe de servicio faga funcións que noutra administración serían equivalentes ao dunha subdirección, onde pode ter sentido que sexa, como vostede sabe, aí xa non ten tanto sentido, ou mesmo dunha dirección. E, finalmente, eu simplemente quero lembrarlles que vostedes aprobaron unha norma, pero non ya autoaplicaron. Vostedes nomearon a todo o mundo por libre designación, aprobaron unha lei dicindo que había que nomear por concurso, pero cando nos chegamos todo o mundo que estaba ali estaba nomeado por libre designación. Eu creo que iso non introduce racionalidade no funcionamento da administración. E, finalmente, introdúcense cousas importantes, como en temas de contratación, unha reserva na contratación a centros especiais para a creación de emprego. Como sabemos, isto ten unha forte componente social. Nós imos incluso a través dunha emenda a incrementar a porcentaxe de contratación a que poden acceder as sociedades, as asociacións de carácter social. En consecuencia, señorías, este tema redúcese, se quere, ao tema da Plisán, ao famoso tema da Plisán. Resulta que vostedes nos deixan 8 parques empresariais co chan comprado en terreno rústico. E resulta que un dos problemas, no que, por certo, vostedes tamén incidían moito de Galicia para traer investimentos, é a carencia de terreo para as empresas. Resulta que nós o que estamos é resolvendo unha cuestión no momento en que vai haber un dos investimentos industriais máis importantes para o país, pola súa conexión co clúster de automóbil, pola súa incidencia no emprego no momento que estamos a vivir. E resulta que nós o que estamos é simplemente a facilitar que esta empresa teña terreos a súa disposición, sin que problemas legais internos propios de España, como unha sentencia sobre os dereitos mineiros ou calquera outra incidencia, dificulta esa operación e vostedes iso non o ven ben. Eu lle recordaría que o 80% do chan galego é de protección e que, se queremos ter parques empresariais excepcionalmente, se pode desprotexer para estas accións que eu creo que en relación coste-beneficio, en relación co que o país gaña, non hai a menor dúbida de que son rentables. E se vostedes non están de acordo con facilitar esa operación, díganno e falaremos máis claro todos.
En conclusión, estamos cunha lei que ven acompañando os orzamentos, que vamos a ter ocasión de ver no trámite de enmendas. Nos apoiamos o fondo, e apoiamos non só o fondo, sino tamén a forma, precisamente porque a asesoría xurídica nos di que é máis garantista que traelo na lei de orzamentos, que é o que fan vostedes no Estado. En todo caso, apoiámola porque é a constatación de que hai unha política económica por parte do Goberno do Partido Popular, unha política económica que se introduce nos orzamentos, e na lei que o acompaña, para contribuir a que Galicia saia da crise. O ano que ven, como aprobamos no orzamento de onte, está previsto un crecemento de 1% do noso PIB, para seguir crecendo, creando emprego e, sobre todo, como decía, para acceder a tasas de crecemento da nosa economía que permitan crear emprego da máxima calidade. E todo iso facémolo sin condicionar as contas públicas, sin que Galicia sexa un problema dos que outros países están tendo, contribuindo a que España poda sair da crise sin maiores males. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Puig. Rolda de réplica dos grupos enmendantes. Polo Bloque Nacionalista Galego ten a palabra o señor Blanco Álvarez. Señora presidenta, señorías, en democracia as formas son tamén fondo e, polo tanto, a forma que se utilice condiciona tamén o obxectivo que se persigue. E é algo evidente, e é que aquí tiñase abandonado xa no último ano da legislatura Fraga e no anterior do goberno bipartito esta figura para poñer en marcha modificacións sustantivas das leis. A intervención do señor Pedro Puig, ademais, ven a afirmar e a confirmar isto. Tocou casi 22 leis, 22 textos legislativos desta Cámara. A quen lle parece razoable en termos democráticos unha lei que modifica 22 textos legislativos? A ninguén. E, ademais, é que é mentira. Vostede fala de que esta lei, a modificación do solo protegido, é para a Plisán. Vai ter efecto retroactivo? Hai unha sentenza. Vai ter. A ver como a van a utilizar. Mire, diga a verdade. Vostede queren utilizar esta lei para a implantación de superficies comerciais dun hospital que queren poñer nunha vila onde tampouco queren ese hospital ali, e para abrir o campo precisamente de facilitación de implantación de privadas en moitos. Esta é a realidade. E se non teñen outros mecanismos, teñen outros mecanismos. Polo tanto, non veñan aquí a contar mentiras. Fagan que a verdade seña útil. Mire, ven vostede a decir aquí algunhas cuestións da lei que de verdade é que a un xa lle doen. Ven a decir que hai unha modificación para as familias que teñen acollidas cativos, que estou seguro que boa parte desta Cámara comprenderá a importancia que isto ten. E establecen vostedes unha desgravación que vai supoñerlles alrededor de 300 euros ás familias. Oiga, pero é que vostedes, nos orzamentos desta Xunta de Galiza do ano 2011, rebaixan de 400.000 a 146.000 euros, rebaixan 250.000 euros ás familias que acollen cativos. Oiga, non intenten xogar ca linguaxe. Non intenten xogar ca linguaxe. Vostedes reducen máis do 50% as axudas ás familias que teñen acollida de cativos. Non veña aquí a defender esta lei precisamente nun campo dunha modificación fiscal que vai ter, desde logo, moi pouco efecto. Pero a verdade é que o problema xa non é o fondo, que é malo desta lei, como nos poñíamos na emenda á totalidade, que é malo, porque modifica aspectos sustanciais da función pública. Non me aclarou siquera o cambio de posición do Partido Popular cando unha lei de modificación parcial era duramente criticada porque o que se necesitaba é unha lei que entrara en profundidade. O señor Miranda xa está aquí. Teño aquí o texto, señor Miranda, si quere yo leo. O que vostede decía, isto é inadmisible, en termos democráticos non se pode admitir unha modificación parcial que a necesidade que hai dunha nova lei de función pública. Hoxe veñen aquí e pola porta falsa, nin pola de atrás, señor Pedro Puig, pola porta falsa meten unha modificación deste tamaño. Pero fíxese vostedes as contradicións que teñen a maiores, é que, ademais, está en trámite neste Parlamento unha lei de funcionamento da administración pública, dos organismos e do sector público, donde para crear algún organismo, algunha axencia, hai todo un proceso, unha serie de condicionantes
que vostedes se saltan nesta lei de acompañamentos absolutamente, que asaltan, absolutamente, contradícense vostedes mesmos co que están a lexislar. Fíxese vostede a gran incoherencia, desde logo, deste texto legislativo. É un texto legislativo que nos avergonza a todos. É un texto legislativo que nos avergoña a todos. O é porque recuperar unha figura que en termos democráticos é unha volta atrás. E en democracia, a costumbre, non en democracia e en dereito tamén fai lei, e pertenece ao acervo democrático. Durante estas últimas legislaturas, a última do señor Fraga e a do bipartito, non se puxo en marcha unha lei de acompañamentos para levar pola porta falsa aspectos que son sustanciais e estruturais para o país. Vostedes o están a facer. E isto, en termos democráticos, é un retroceso clarísimo. É unha volta atrás que, desde logo, nós non imos avalar. E non a imos avalar porque estamos firmemente convencidos de que as modificacións das leis afectan a este Parlamento, afectan a xente de fora deste Parlamento, aos que están vinculados a ela e aos que non, afectan ao conxunto do pobo galego. E negarlles transparencia, negarlles publicidade, negarlles mesmo, aínda que seña legal, informes xurídicos ou informes técnicos imprescindibles na posta en marcha dunha lei, é claramente antidemocrático. E quen actúa antidemocráticamente defínese tamén. Vostedes sabrán como se queren definir. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Blanco Álvarez. Polo Grupo dos Socialistas ten a palabra a señora Caride Esteve. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, mire, para despexar calquer tipo de incógnita, lle vou a ler o que di o informe da Asesoría Xurídica Xeral, un informe entregado a este grupo parlamentario o 18 de novembro, o venres pasado, a petición deste grupo que queríamos saber si esta lei, sí, neste Parlamento, que queríamos saber si esta lei precisamente incorporaba os informes aceitados como calquer outra lei. E o que di ese informe é o seguinte: analizada a citada doutrina pola Asesoría Xeral e tendo en conta que se ven nos concretos casos analizados polo Tribunal Constitucional, se pode apreciar que existen pendulacións e unha constante restricción con que se analiza a posibilidade de incluir nas leis de presupostos cuestións alleas ao seu contido esencial, sendo ampliamente maioritarias as sentenzas estimatorias e que anulan os preceptos cuestionados. Incluíuse sobre a inconveniencia de que as modificacións das normas legais autonómicas non formaran parte do anteproxecto de lei de orzamentos. Porque, como ben nos indica o informe, parece ser que a Consellería lle pasou todo isto metido no proxecto de lei. E a continuación di: tales observacións feitas pola Asesoría Xurídica Xeral relativas á limitación do contido da lei de orzamentos ao abeiro da doutrina reiterada do Tribunal Constitucional motivaron que parte do seu contido pasara a formar parte dun anteproxecto, o se proxecto, de lei de acompañamento ao proxecto de lei de orzamentos para o ano 2011. Por lo tanto, este informe de asesoría xurídica deixa clara dúas cousas. Primeiro, que este non é o proxecto de orzamentos, que se tramita como unha lei normal. E segundo, deixa clara que o único informe de asesoría xurídica é este. Non temos ningún informe de asesoría xurídica sobre a lei de acompañamento, señora conselleira. Ningún. Non temos ningunha información. É un proxecto de lei normal que se tramita de forma anormal. Acaso a modificación do imposto sobre transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados non chegou a esta Cámara con todos os informes? Informe de asesoría xurídica, informe do CES, informe da Dirección Xeral de Tributos. Vamos a ver, vostedes de que teñen medo? Porque eu xa empezo a pensar que vostedes o único que pretenden é poñer a venda antes da ferida. Que é o que pasa? Que a incidencia das medidas fiscais que están reflexadas neste anteproxecto é tan pequena que nin vostedes mesmos queren que apareza un informe que as cuantifique. Señora conselleira, onte vostede estaba aquí e decía que a proposta do Grupo Parlamentario Socialista de incorporar un tramo adicional á renda dos galegos e as galegas na tramitación do tramo autonómico, donde esperábamos unha recaudación de 25 millóns de euros, era moi pequena. Señora conselleira, que incidencia ten na recaudación da Xunta de Galicia, por disminución, polo que vemos polas medidas fiscais,
estas medidas da Lei de Acompañamento? Porque non hai ningunha sola evaluación no seu anteproxecto. Non sabemos. Algunha, indudablemente, teñen cero de incidencia, como xa lle dixen, a dos mercado alternativa bursátil. Pero as outras non sabemos que incidencia teñen. Cal é a máxima incidencia, señora conselleira, sobre a economía galega e sobre os bolsillos dos galegos? 1 millón de euros? Será como moito 1 millón de euros a incidencia destas medidas fiscais? Vostede terá que decirnos cal é esa incidencia, porque, dende logo, non hai un só documento que o aporte. Digo de novo, porque o representante do Partido Popular parece que el non ten ningunha dúbida, obviamente, pensamento claro e único en respaldo do Goberno, pero non sí que as temos. Todas estas medidas están incorporadas no proxecto de orzamento, señora conselleira. No proxecto de orzamento da Xunta están incorporadas estas medidas, porque non aparecen no texto, nin na memoria, nin en ningún lado. Claro que non aparecen explicadas. Por lo tanto, non temos nin idea do que vostedes pretenden facer e a incidencia económica que soportan. Mira, unha cousa está clara. Ahora descubrimos que esta medida, este proxecto, se hace para resolver o caso da Plisan. Se fai para resolver a Plisan. Sabe vostede quen é responsable da tramitación da Plisan? O señor Feijóo. Pero non sabe vostede que o proxecto sectorial o aprobou, Non o sabía. Ai, era del, home. Que pena, se equivocou, o fixo mal. Non o sabía. Pois sí, a verdade é que a Plisan é un proxecto xa que ven de lonxe e que vostedes si miraban que tiña un problema, por certo que a sentencia fai de moito tempo xa, si miraban que tiña un problema, que estiveron esperando todos estes meses? Agora empezamos a descubrir que non é que estén calados co da planta de baterías, e que creo que están compartindo tumbona con ese señor de Madrid que tamén lle gusta moito descansar, a verdade. E que agora, no último momento, de prisa e correndo, tentan vostedes resolver, parece que din un problema, pero se equivocaron, porque da primeira versión da tramitación deste anteproxecto, o que presentan vostedes como emendas hai un cambio. Que pasou? Se equivocaron. A improvisación foi tal que, en primeiro lugar, querían... Remate, señora Caride. Remato ahora mesmo, presidente. Non ter ningunha protección cos solos de Galicia e, de repente, se deron cuenta de que nin así resolvían o problema da Plisan. Eu creo que hai que ser un pouco máis serio. Vostedes mesmos afirmaron en numerosas ocasións que en momento de crisis non era un momento de desenvolver chan empresarial, dígase Porrí, dígase Tomiño, a Guarda, etc. E agora se dan conta que teñen un problema. Resolver problemas está ben, pero hai que resolverlos con rigor, señora conselleira. Isto é unha volta atrás ás súas vellas mañas e perder as formas democráticas. Dende logo isto non é cumprir as leis e dende logo isto non é regeneración democrática. Isto é unha clara ilegalidade no proxecto de lei que vostedes presentan. Moitas grazas, señora Caride. Seguinte texto legislativo, debate de toma en consideración da proposición de lei do Grupo do Bloque Nacionalista Galego do Consello Galego das Mulleres. Ten a palabra para presentar a proposición de lei a señora Pontón Mondelo. Moi bons días, señoras e señores deputados. Hai máis de século e medio, Rosalía de Castro denunciaba que ás mulleres aínda non se lles permitía escribir o que senten e o que saben. Unha frase que condensa con clareza e tamén con fondura a situación de discriminación das mulleres e que sitúa a nosa escritora como pioneira na articulación do pensamento feminista na Galiza. Hoxe o BNG recolle este alegato que facía Rosalía de Castro hai máis de un século e medio porque sintetiza con clareza cal é o motivo último e o máis relevante da presentación deste proxecto de lei para a creación do Consello Galego das Mulleres, que non é outro que crear espazos para que as galegas digan o que saben e o que sinten, o que pensan e o que queren. Trátase, señorías, de rachar coa invisibilidade institucional das reclamacións de moitas asociacións de mulleres que traballan para romper coa lóxica da discriminación que aínda hoxe está presente na nosa sociedade. Porque sabemos que, a pesar de que haxa avances legais, a igualdade nun papel non transforma a situación de desigualdade que se dá no día a día e na vida de moitas mulleres. Discriminacións que estaban e que siguen presentes na nosa sociedade e que vemos como a actual crise económica agudiza
e, sobre todo, polas medidas que se están poñendo en marcha que van a supoñer e que están supoñendo xa de facto un freo ao exercicio desos dereitos democráticos como é o dereito á igualdade. Vemos como aí se poñen en marcha reformas laborais que desprotexen aínda máis a situación dos traballadores e particularmente das traballadoras, que abaratan o despedimento e que para nada teñen como elemento central poñerlle couto ás graves discriminacións que se dan no terreo laboral e concretamente a situación das mulleres. Nunca se pensa nas reformas laborais en como atallar a discriminación salarial, en como romper con esa segregación horizontal e vertical que se dá ou como realmente crear emprego para romper con esa brecha que nos di como as mulleres traballan, teñen un menor acceso ao traballo e como fan ademais con uns niveis de moita maior precariedade. Vemos tamén como de maneira directa se están recortando amparándose nesta crise económica os recursos destinados a promover accións a prol da igualdade. E sabemos, señorías, que non hai política eficaz en ningún terreo que non se vexa acompañada de recursos. Sin embargo, aquí vemos como se aplican recortes en todos os ámbitos que teñen que ver coa igualdade non pola crise, sino para aplicar un programa ideolóxico destinado a eliminar as políticas de igualdade. O proxecto de orzamentos que se está tramitando neste momento no Parlamento de Galiza é unha boa mostra desta situación. Hai 3 programas que inciden dunha maneira directa e clara na igualdade e vemos como recortes desde que chegou o Partido Popular á Xunta de Galiza son significativos. Programa de conciliación da vida laboral e persoal leva desde o ano 2009 un descenso do 80% dos seus fondos. O programa de accións para a igualdade e a protección da muller leva tamén, desde que chegou o Partido Popular, con un descenso de case o 79% dos seus fondos. E tamén as políticas relacionadas coa atención ás mulleres que sofren violencia de xénero se ven recortadas neste orzamento en case un 15% en relación co do ano 2010. Tamén comprobamos como hai regresión en materia de política social, que sabemos que son un elemento fundamental para as políticas de igualdade, porque mentres o Estado non asuma, neste caso Xunta de Galiza, as súas responsabilidades en todo o que ten que ver co desenvolvemento de sistemas de benestar, van a seguir sendo as mulleres quen soporten esas cargas. Evidentemente, isto saille moito máis barato en termos económicos a Xunta de Galiza, pero en termos de equidade, de igualdade e de xustiza social é afondar nas desigualdades e en poñerlle máis barreiras ás mulleres para poder desenvolver outros aspectos da súa vida. E preocúpanos moito, señorías, comprobar como a austeridade tamén se aplica ás políticas de violencia de xénero. Nos creíamos que neste terreo había un amplo consenso e un acordo que establecía que este era un espazo no que había que dedicar máis recursos, nos que había que poñer a disposición das mulleres máis medios, tanto no plano relativo á prevención da violencia como no plano relativo á atención. E vemos, señorías, como hai recortes que teñen que ver cos orzamentos, pero tamén recortes e pasividade en todo o que ten que ver co desenvolvemento da Lei Galega para a prevención e atención integral da violencia contra as mulleres. Porque aquí non só é que estén recortando fondos, sino que estén relaxándose e, digamos, deixando no congelador o desenvolvemento de moitas medidas previstas nesta lei, sino que mesmo se atreven a desmantelar programas que se puxeron en marcha en desenvolvimento da propia Lei Galega de Violencia de Xénero, como pode ser o programa Rodela de voluntariado de acompañamento ás víctimas de violencia de xénero, ou vemos tamén como foron desmantelando as equipas de I+B, que unha parte moi importante do traballo que realizaban no territorio era no ámbito rural e tiñan tamén unha vinculación coa atención ás mulleres víctimas de violencia de xénero. Eliminan estes programas non porque non funcionaran, porque saben vostedes perfectamente que eran programas que estaban funcionando ben. Elimínalos simplemente por sectarismos, por estar postos en marcha por un goberno de unha cor diferente ao que hai na actualidade.
E non podemos obviar, evidentemente, no debate desta proposición de lei que a creación do Consello Galego das Mulleres era unha previsión que tamén existía na Lei Galega contra a violencia de xénero. E vemos como, a pesar de que nós xa levamos insistindo durante todo o ano 2009 e tamén neste ano 2010 de que esta medida había que aplicala, o Goberno a mantenta ignora este mandato. E non desenvolve esta previsión legal non porque descoñeza que existe un artigo na lei que establece que hai que crear este Consello, sino porque simplemente parece que a vostedes non lles interesa canalizar e poñer en marcha mecanismos de participación social a hora de avaliar o desenvolvemento da lei ou a hora de avaliar as políticas de igualdade. Porque hai, evidentemente, unha declaración de principios e unha mensaxe moi clara no momento en que se integrou este Consello na Lei Galega contra a Violencia. Sabemos que a orixe, que a causa da violencia de xénero é a desigualdade. Por lo tanto, propiciar e favorecer accións no ámbito social que canalicen a participación das mulleres, que visibilicen aquelas entidades que están traballando a prol da igualdade e que lle den canles institucionalizadas de relación co Goberno é tamén unha medida de loita contra a violencia de xénero. Sin embargo, vemos como case vamos a chegar ao ecuador desta legislatura e o Goberno non puxo meteu no congelador este proxecto e non desenvolveu as previsións nin o decreto que xa tiñan en riba da mesa e que tuvera, ademais, xa no ano 2008 un proceso de participación e de debate coas propias asociacións sociais e tamén un proceso de participación que se materializara neste propio Parlamento con reunións entre a Secretaria Xeral de Igualdade e as portavoces de Igualdade dos diferentes grupos que temos representación. Ben, nos vemos como o Goberno neste momento está adoptando a posición contraria da que se espera de un Goberno que sexa responsable non só coa igualdade, sino coa loita contra a violencia de xénero, e vemos como hai unha regresión neste terreo e como neste momento a Xunta de Galiza, máis que un instrumento a prol da igualdade, se ten convertido nunha terminal de posicións que atacan precisamente os dereitos das mulleres. Temos xa discutido amplamente nesta Cámara sobre a regresión que supón cuestionar o dereito das mulleres a decidir sobre a súa maternidade, sobre a regresión que supón a paralización de plans como pode ser o Plan Integral de Atención á Saúde das Mulleres ou mesmo a paralización das medidas que estaban contidas no quinto Plan de Igualdade. Todo eso vostedes someten no congelador e as únicas políticas que vemos realmente que este levando adiante a Xunta de Galiza son de desmantelamento de servizos da igualdade, como pode ser tamén a supresión do Servizo Galego de Igualdade e de aplicación de unhas políticas que van claramente a cuestionar a igualdade como elemento central. Nós temos o convencemento de que se non impulsaron a constitución deste Consello Galego das Mulleres ao longo de estes case 2 anos que levan na Xunta de Galiza é porque queren evitar por todos os medios que se poña de manifesto as opinións que hai contrarias á política que vostedes están aplicando. Non queren escoitar as voces discordantes das mulleres que non están de acordo co que vostedes están facendo neste momento desde a Xunta de Galiza. Teño o íntimo convencemento de que, de existir o Consello Galego das Mulleres, non se atreverían nunca a suprimir o Servizo Galego de Igualdade. Non se atreverían a suprimir as oficinas de I+B. Non se atreverían a paralizar a posta en marcha de recursos como podía ser o servizo de canguros ou a paralizar todo o proceso de extensión de servizos públicos de atención a nenos e nenas e a persoas dependentes, porque existirían voces claras e moi autorizadas que cuestionarían o que vostedes están facendo. Agardamos tamén que neste debate non nos volvan coa excusa da austeridade, porque creemos que é unha cantinela que xa está esgotada. É como un comodín que alguén utiliza nunha partida. Válelles absolutamente para xustificar todo. É un argumento falaz decir que a austeridade ou que os problemas económicos neste momento impiden poñer en marcha o Consello Galego das Mulleres. Tal e como está configurado nesta lei, a posta en marcha do Consello Galego das Mulleres ten un coste mínimo.
É simplemente unha cuestión de vontade política, de apoio e impulso a que exista un órgano institucional de participación das asociacións de mulleres neste país. O custe é claramente asumible e, se non, dennos os datos que podan contrastalo. Creemos, ademais, que hai outro tipo de razóns de fondo de compromiso democrático para avanzar na posta en marcha de instrumentos que canalicen a participación das mulleres. Levamos máis de 40 ou 50 anos con resolucións da ONU que fan fincapé sobre a necesidade de que exista unha participación real e efectiva das mulleres na toma de decisións. Nos creemos que hai unha fórmula que foi a que se priorizou durante todos estes anos, que ten aspectos positivos, pero tamén pode ter aspectos negativos e, desde logo, non é a cuestión de fondo, que se optou porque a vía de participación das mulleres nos procesos de toma de decisións se canalizou fundamentalmente a través da política de cotas. Ben, a nós parecenos ben que as mulleres estemos representadas e creemos que hai que afondar nesa liña. Pero tamén hai que crear outros espazos que lle den voz a unha pluralidade de mulleres que existe e que non se canaliza a través da súa participación nas institucións. É dicir, dar e fomentar estrategias que realmente fomenten unha participación e unha influencia real do conxunto das mulleres á hora de poder emitir opinión sobre as políticas que se toman. Pensamos que isto é un elemento importante que, desde logo, reforza todo o que veñen sendo as declaracións da ONU, tanto a de Beijing como a declaración contra todas as formas de discriminación das mulleres e que, polo tanto, Galiza tamén estaría dando un paso adiante nese terreo. Trátase de crear un órgano consultivo, pero non un órgano que dependa da estrutura do goberno, sino un órgano que teña realmente autonomía de funcionamento e que poda cumplir con esos fins, non, de ofrecer canles de participación ás mulleres, de actuar de interlocutor coas administracións, fomentar o asociacionismo, promover a autonomía e empoderamento das mulleres e a súa participación en todos os ámbitos da vida política, cultural, económica e social. Creemos, ademais, que a configuración que se articula nesta proposición de lei permite que o conxunto de asociacións que hai neste país poda participar, tanto as asociacións de mulleres como as federacións, como os propios sindicatos e organizacións políticas, e que podan participar todas as asociacións de mulleres con independencia do seu tamaño, do seu lugar de procedencia, ou se son unha organización local ou unha organización de ámbito nacional. Polo tanto, para nós, o Consello Galego das Mulleres é unha aposta pola participación, por afondar na democracia participativa e por darlle o mismo estatus ás mulleres e o mismo recoñecimento que outros ámbitos que non teñen a trascendencia que ten a discriminación das mulleres si se foron creando co desenvolvemento autonómico consellos de participación. Creemos que non é casual que existan outros e que este non. Hai evidentemente unha consideración menor do que significa a desigualdade e unha falta de atención a crear espacios que realmente visibilicen a posición das mulleres. Nós creemos, ademais, que isto é afondar non só na democracia participativa, sino tamén en continuar con esa labor que iniciaron as sufragistas, de darlle presenza real ás mulleres nas institucións e na toma de decisións. Isto é, señoría, poñer en mans das mulleres un arma que ven sendo fundamental no feminismo. Dice que o feminismo é a única revolución que houbo ao longo dos séculos que nunca utilizou a violencia e que as súas únicas víctimas están do lado das mulleres. E isto é así porque as armas que utilizou o feminismo sempre foron as armas da razón, as armas da palabras, as armas de ir convencendo. Ben, esta proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego quere darlle máis armas ás mulleres deste país para continuar con esa revolución pendente que só pretende que desapareza a opresión e a discriminación da metade da humanidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Pontón. Polo Grupo dos Socialistas ten a palabra a señora Fraga Santos. Gracias, señor presidente.
Bos días, señores deputados, señoras deputadas. Hoxe traemos aquí, como ben explicou a señora Pontón, o debate da toma en consideración dunha proposición de lei para a regulación do Consello Galego das Mulleres para desenvolver a disposición adicional quinta dunha lei galega de prevención e tratamento integral que se debateu e se aprobou xa neste Parlamento. Parécenos moi acaído que debatamos isto esta semana, tendo en cuenta que o vindeiro xoves 25 de novembro se celebra o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Esta semana, este día, temos presente, máis que nunca, a dor de milleiros de mulleres vítimas da violencia machista. Temos que recordar e ter presente tanto os casos máis extremos, cando xa non hai marcha atrás, cando se produce o irremediable, cando as matan, como aqueles casos onde hai os primeiros indicios, as pequenas manifestacións da violencia machista. Aínda que especialmente temos que ter presente a dor das mulleres, tamén temos que ter presente a das súas familias. Tamén debemos ter en conta as outras vítimas da violencia, os nenos e as nenas. Calcúlase que aproximadamente 800.000 nenos e nenas sofren no seu entorno con gran intensidade a violencia de xénero. Sabemos que estes nenos e nenas que medran nestes fogares padecen secuelas que poden durarles para toda a vida, como son a disminución do rendemento escolar, o insomnio, pesadelos, fobias, ansiedade, agresividade. Son só algúns dos síntomas que presentan os menores que teñen convivido coa violencia de xénero. Ademais do aprendizaxe de roles violentos e erróneos, poden conducilos a repetir esas mesmas conductas, tanto no papel de vítima como de agresor. A Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, unha das ferramentas fundamentais na loita contra esta lacra que promulgou o goberno de José Luís Rodríguez Zapatero en decembro de 2004, non só protexe as mulleres, senón tamén estas vítimas infantís da violencia de xénero. Por iso, o pasado mes de abril, o Goberno Central promoveu destinar un orzamento específico para a prevención e protección destas vítimas infantís da violencia de xénero por un importe de 1,5 millón de euros. Tamén elaborou un protocolo de actuación para as comunidades autónomas. Estou poñendo enriba da mesa ferramentas para a loita contra a violencia de xénero, posto que estamos a debatir unha que parece non interesar poñer en marcha. Como decía, no feito, no día de onte, aínda no BOE, saiu publicado o convenio asinado o 20 de outubro de 2010 entre o Goberno galego e o Goberno de España para a realización de actuacións encamiñadas a garantir ás vítimas de violencia de xénero, o dereito á asistencia social integral e actuacións de atención especializada a menores expostos á violencia de xénero por un importe de 279.208 euros. Falo de números porque despois volverei a falar de números, porque o compromiso coas políticas de igualdade, o compromiso coa loita contra a violencia de xénero ten que traducirse, a parte de enxestos, en números, desde o noso punto de vista. Por certo, o Goberno de España, que tamén, a través do Instituto da Muller, ven de conmemorar o 125 aniversario da morte de Rosalía de Castro, frase que comenzou a señora Pontón aínda recentemente, que veu de facerlle unha homenaxe a Rosalía de Castro, a homenaxe que lle negou o Goberno galego. Como decía, o 25 de novembro de 1960, tres das irmás Mirabal, activistas da loita contra a ditadura dominicana, eran asesinadas a golpes por orden do xeneral Trujillo. 39 anos despois, a ONU convertía este efeméride no Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, reivindicación que se mantén vixente en todo o mundo. No que vai de ano, en España morreron 63 mulleres, en Galicia, 2. En 2010, en Galicia, ditáronse máis de 1.000 ordes de protección. Pero non nos quedemos cos números. Recordemos que detrás de cada un destes números hai un drama humano e familiar. E teñamos tamén presente que son moitas as mulleres que non denuncian e que viven un calvario todos os días da súa vida. O día 25 facemos un recoñecemento e a condea especial destes crimes e da violencia de xénero, pero o traballo na implementación das políticas de igualdade debe nos ocupar e preocupar durante todo o ano, especialmente no caso da loita contra a violencia de xénero. Todos os esforzos e medios que empregan as administracións públicas na erradicación desta lacra son poucos. Por iso é positivo que por fin se regule e se forme dunha vez o Consello Galego das Mulleres. Non podemos consentir a violencia de xénero. Debemos poñer todos e todas o noso máis enérxico empeño en romper esta dinámica criminal e protexer
ás vítimas, a todas as vítimas. As mulleres e homes galegos non só debemos mostrar o noso recoñecemento ao coraxe e a valentía de tantas mulleres un día ao ano, o recoñecemento de mulleres que día a día conseguen superar o medo e as barreiras levantadas ao longo de séculos de dominación machista para rebelarse contra o seu maltratador e levála ante a xustiza, para romper esas cadeas que as asfixian e en moitos casos as matan. Non só debemos mostrar o noso apoio a estas mulleres, o noso rexeitamento decidido á violencia machista e a nosa colaboración activa como cidadáns un día ao ano. Debe ser algo que fagamos todos os días. En consecuencia, non vale con que persoas e partidos se mostren moi solidarizados ca causa e con que condenen a violencia machista unha vez ao ano. A violencia machista reprodúcese todos os días ao noso carón. Todos debemos ser axentes da loita contra a violencia. Non vale con que nin os e as cidadáns, e moito menos as administracións públicas e os representantes dos cidadáns, lle dediquemos discursos e xestos, como dicía, unha vez ao ano. Non vale con que unha vez ao ano nos saquemos unha bonita foto. Os representantes dos cidadáns, as persoas que estamos en política e tamén os medios de comunicación temos unha labor fundamental na erradicación desta lacra. Por iso, non se poden consentir nin amparar comportamentos, actitudes, nin comentarios machistas, porque a base da violencia de xénero é o machismo. Cada vez que alguén manifeste públicamente un comentario que resulte vexatorio, discriminatorio ou que atente contra a dignidade da muller, estamos na obriga de condenalo. Todo isto digo porque a ningún dos que estamos aquí presentes se nos escapa que recentemente parecen cada vez máis legitimadas actitudes e comentarios de persoaxes públicos, incluso medios de comunicación públicos, amparando este tipo de actitude. Todos e todas debemos condenalos, non debemos permitir que se amparen, nin que se consinten, nin que se toleran, pero moito menos por parte dun cargo electo, dun partido político, nin nun medio de comunicación público, como decía. Comentarios que amparan e agochan e expoñen actitudes absolutamente machistas. E consentindo este tipo de actitudes machistas, estáse consentindo que se cultive o xermen da violencia de xénero que é o machismo. Se as persoas que temos responsabilidades públicas non condenamos dun xeito incontestable, claro, este tipo de conductas, pregúntome cal é a mensaxe que lle estamos lanzando á cidadanía. Quen consinta este tipo de comportamento estarán parando a violencia machista e serán cómplices e responsables. Noutro orden de cuestións, como dicía, e volvendo ao tema máis concreto que nos ocupa, hai que poñer medios e recursos enriba da mesa para a loita contra a violencia de xénero, e niso estamos hoxe. Temos xa ferramentas legais, como a propia Constitución Española, o Estatuto de Autonomía, a Lei Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, a Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral de Violencia de Xénero, que é a que se está propoñendo hoxe aquí desenvolver e completar. O que hai que poñer son os medios para que o recollido nas leis non se quede en iso, en papel, en declaracións de intencións. Porque hoxe, outros días, vimos de comentar aquí que moitas veces o que se nos trae por parte do Goberno galego e por parte do grupo que o sustenta no Goberno, por parte do Grupo Popular, son bonitas declaracións de intencións, aínda que moitas veces nin eso. E, como sempre, é de costume, os números cantan e deixan en evidencia a súa falta de compromiso coa igualdade, entre outras cuestións, porque xa quedaron en evidencia máis veces. No 2009, adicábanse ás políticas de igualdade 60,5 millóns de euros. No 2011, 13 millóns de euros. Falamos dunha reducción do 79%, non só denunciada por nós, senón aínda estes días polos propios sindicatos. Presentamos emendas só no que se refire ás partidas vinculadas directamente á Secretaría de Igualdade e adelanto, aínda que o vamos a debatir nos próximos días, por un importe de máis de 3 millóns de euros, o cal suporía un incremento de 24,8%. Porque se falamos de diversos conceptos e non só da Secretaría Xeral de Igualdade, presentamos incrementos nas distintas consellerías que teñen algunha cuestión ou algún concepto relacionado coa igualdade por un importe aproximado de 5 millóns de euros. Se nos detemos, o cal nos parece imprescindible, nas cantidades adicadas polo Goberno da Xunta de Galicia ao apoio das mulleres que sofren violencia de xénero, estaríamos falando dunha reducción orzamentaria de máis do 14%. Que, como decía a señora Pontón, a min pasou o mesmo, a nós pasounos o mesmo, pensábamos que había cuestións que estábamos esencialmente de acordo e que había cuestións que non se atreverían a tocar, que sería unha cuestión que sí terían interiorizada, aínda que vemos que tampouco.
Estamos insistindo continuamente na necesidade de incrementar os recursos na loita contra a violencia de xénero, pero despois chocamos frontalmente ca realidade, ca triste realidade. Atopámonos con que vostedes reducen notablemente os recursos económicos dedicados a erradicar esta lacra social, a amparar e apoiar as vítimas da violencia de xénero. Por iso, dende o Grupo Parlamentario Socialista, neste tema en concreto, a este programa en concreto, presentamos emendas por un importe de 675.000 euros, co cal se incrementaría o orzamento deste programa nun 23,4%. Nós comprometémonos que a igualdade de palabra e de obra, señorías, tamén cos números, que é o que importa ao fin e ao cabo, porque sin cartos non se poden levar a cabo as políticas para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, nin para a promoción da igualdade en xeral. Como dicía, contamos con ferramentas legais, e non só para a loita contra a violencia de xénero, senón tamén para a erradicación das desigualdades por razón de xénero en xeral. Pero deixan vostedes estas ferramentas, teño dito máis veces nun caixón, pero creo que xa definitivamente as tiraron ao lixo. As teñen tan esquecidas que nin no caixón están. Comezando pola Lei do Traballo en Igualdade das Mulleres en Galicia, absolutamente escondida e pendente de desenvolvemento, e rematando con esta, coa que nos ocupa no día de hoxe, ca Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero, pendente de desenvolver en diversos aspectos, pendente de desenvolver paralizada dende a entrada no Goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular. Comezando, como dicía, por empregar as ferramentas coas que contamos é o que deben facer. Está pendente de poñer en marcha do recollido desta lei non só o Consello Galego das Mulleres, senón tamén o Observatorio Galego da Violencia de Xénero, órgano encargado de estudo da avaliación e do seguimento das políticas contra a violencia de xénero. En que coinciden o Observatorio e o Consello Galego das Mulleres? Os dous significaría un control, un seguimento e digamos, unha forma de vixiar a actuación do Goberno en materia de políticas de igualdade, o cal parece non apetecerles demasiado. O Consello Galego das Mulleres, xa explicou a señora Pontón sobradamente, que foi quen trouxe aquí a proposición de lei en que consiste, e tampouco lles interesa, porque non lles interesa a valiosa opinión do tecido asociativo galego, non lles interesa poñer en valor o traballo de mulleres que levan tanto e tanto tempo traballando en prol da defensa da igualdade en Galicia. Ou non lles ven ben, como tamén dicía a señora Pontón, ter a persoas moi autorizadas vixiando as políticas que implementan dende a Xunta de Galicia. Sobra dicir por todo exposto que dende o Grupo Parlamentario Socialista, como non pode ser de outro xeito, vamos a votar a favor da tramitación desta lei, pois no seu día non só votamos a favor da Lei Galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, senón que foi unha lei impulsada polo Goberno presidido por Emilio Pérez Touriño, porque entendemos que son poucas todas as ferramentas para acabar con esta lacra. Debemos traballar tanto para evitar que se produzca mediante actuacións no ámbito educativo, mediante a sensibilización da cidadanía en xeral para que condene e colabore na loita contra a violencia machista. Tamén debemos traballar para que se detecten o antes posibles estes casos, formando aos profesionais, para que se detecten estes casos antes de que sexan irreversibles. Como todos sabemos, e xa temos dito, non hai fórmulas máxicas, non hai unha fórmula absolutamente definitiva de loitar contra a erradicación da violencia de xénero e, por iso, insisto, todas as ferramentas son poucas. En consecuencia, tamén creemos fundamental que exista este órgano consultivo, canle de comunicación entre a Administración autonómica e o tecido asociativo das mulleres en Galicia. Debemos darlle unha loita sin cuartel ao machismo, que é, como dicía antes, a base na que sustenta a violencia de xénero. Vostedes votaron a favor desta lei en consecuencia do seu contido, co cal, a non ser que cambiaran de opinión dende daquela, entendemos que vostedes tamén deberían estar de acordo, a non ser que non queiran, como dicía antes tamén a señora Pontón, alguén que as vixíe, se non cambiaron de opinión, deberían votar a favor da tramitación desta lei, porque se non están de acordo con algunha das cuestións aquí recollidas, pois para iso está o debate, non vale ese argumento, como fixeron, aínda non hai moitos días, co tema da proposición de lei do voluntariado. É lexítimo que vostedes queiran facer aportacións, tamén nós podemos querer facelas, pero non se amparen niso, sexan coherentes e voten a favor da tramitación desta lei. Como dicía, para rematar, insisto, vostedes hoxe, se non votan a favor, van a retratarse novamente, retratáronse con moitos dos recortes, con moitas das súas manifestacións, con moitas das súas actitudes, coa súa persecución continua do que significou a consagración dos dereitos de igualdade en Galicia
E, se hoxe volven a votar en contra, o que estarán facendo será demostrando outra vez a súa folla de ruta. Isto é unha cuestión de prioridades e de vontade política. E, novamente, pensamos que neste caso se recorren ao argumento da austeridade e se rallaría no ridículo. Pareceríanos unha tomadura de pelo. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, señora Fraga Santos. Ten a palabra polo Grupo Popular a señora Prado del Río. Moitas gracias, presidente. Bos días, señorías, escolares de Foz que nos acompañan hoxe aquí, benvidos ao Parlamento. Tócame a min hoxe falar de igualdade real das mulleres en todos os ámbitos da vida pública, social, económica ou cultural. E o fago sorprendida e avergoñada, porque o xefe da oposición, nas últimas semanas, fixo da discriminación e da intolerancia un dos seus eixos de actuación. O señor Vázquez aludiu en varias ocasións e con desprezo á relixión católica para insultar e rirse da conselleira de Sanidade. É intolerable, suliño, intolerable. É intolerable unha mofa desta naturaleza que non respeta a liberdade relixiosa e que ataca frontalmente o artigo 14 da nosa Constitución. O dereito á liberdade relixiosa non só permite o exercicio da relixión propia, senón que tamén exixe o respeto desa relixión por parte dos demais. As mofas e as burlas das ideas relixiosas dunha persoa son un atentado a ese dereito fundamental e os que defendemos a liberdade verdadeiramente e os dereitos fundamentais reprobamos estas mostras de intransigencia e desprezo. Burlas á confesión católica por parte de quen non dubidou en prostrarse ante Benedicto XVI na súa última visita a Galicia. Burlas á confesión relixiosa que comparten a inmensa maioría dos galegos e galegas, nunha frase que, para maior escarnio, comezou con aire despectivo a condición feminina da conselleira. Burlas de quen tampouco respecta o principio de igualdade á lei cando paga impostos só por retellar e, na realidade, reforma a totalidade do seu luxoso pazo no que reside. Burlas de quen non dubidou en criminalizar a un conselleiro e, cando a xustiza acreditou a súa inocencia, nin tan sequera pediu disculpas. Burlas de quen fai oposición nos tribunais e, cando os tribunais non lle dan a razón, non ten a gallardía nin a valentía de pedir disculpas e recoñecer que se equivocou. Burlas de como quen xa é habitual está ausente neste debate porque estamos falando de igualdade, de dereitos fundamentais. Burlas de como quen xa é habitual está ausente neste debate porque estará negociando a defensa da sanidade pública cos mesmos que teñen importantes intereses nas clínicas privadas e que encabezaban a manifestación do pasado domingo. Dito isto, que tamén é moi importante e tamén é un dereito fundamental moi importante, e o respeto aos dereitos fundamentales son todos, non só os que vostedes selectivamente escollen. A Lei 11/2007 de 27 de xullo, na súa disposición adicional quinta, crea o Consello Galego das Mulleres. E foi en agosto de 2007 cando entrou en vigor esta lei. Esta lei que foi aprobada co consenso. Continúe, señora Prado. Gracias, señor presidente. Esta lei que foi aprobada co consenso de todos os grupos e que entrou en vigor en agosto de 2007, como dicía, estuvo sin desenvolver hasta abril de 2009. Tiveron 21 meses, señora Pontón, 21 meses de goberno bipartito para desenvolver esta lei. E que fixeron? Nada. E hoxe veñen a decir aquí que hai un atranco por parte do Partido Popular, que o Partido Popular non desenvolveu a lei. E que fixeron vostedes durante 21 meses, me pregunto.
Pois hoxe debatimos en este pleno unha proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego que en sí mesma é xa un disparate, porque pide a creación dun Consello que xa está creado, porque está creado na disposición adicional quinta da Lei 11/2007. Sí, señora Pontón, ríase, pero a disposición di literalmente: créase o Consello Galego das Mulleres como órgano colexiado institucional de Galicia. Pero por si vostede non lle sirve a literalidade da norma, hai un informe de impacto de xénero no que llo explica unha vez máis e lle di que é reiterativo e que o Consello xa está creado. Pero que, ademais, a mesma norma, no parágrafo segundo, di textualmente: a súa naturaleza, os seus fins, a súa composición e a súa adscripción estableceránse regulamentariamente. Por tanto, a propia norma prevé que a regulación deste órgano farase mediante un regulamento e non a través doutra lei. Pero é que, ademais, a propia proposición de lei é contradictoria en sí mesma. Na exposición de motivos di que o Consello xa está creado pola disposición adicional quinta da lei e automáticamente no artigo 1 di: obxecto da lei, crear o Consello Galego para as mulleres. Parece mentira, señorías, que algún especialista en dereito administrativo avale coa súa asignatura esta chapuza legislativa. Chapuza legislativa. Sí, algo do que falaron vostedes antes. Sí, a mesma terminoloxía. Ben, é por todos coñecido que en este momento a Xunta de Galicia está en pleno proceso de reorganización administrativa do Departamento de Igualdade, xa que, como vostedes saben, se suprimiu o Servicio Galego de Igualdade pola duplicidade existente que deixou o Goberno bipartito con 2 departamentos para as mesmas funcións. Por tanto, non parece razoable elaborar un decreto de desenvolvemento do Consello Galego das Mulleres antes de que se publique un decreto de estrutura e a relación de postos de traballo adxunta a esa mesma estrutura de igualdade. A vostedes xa sei que non lles importa, porque no texto da proposición de lei non contan coa participación do funcionariado da Xunta de Galicia. Pero, persoal que traballe na Xunta de Galicia. Pois ben, como o Partido Popular sí vai contar con que formen parte dese Consello, ademais das asociacións e das persoas que teñen que estar, pois tamén persoal da Xunta de Galicia, como ten que ser, pois, nos parece razoable que, mentras non este o decreto da estrutura administrativa correspondente, non parece razoable adiantarnos cun decreto de elaboración dun Consello das Mulleres. Sin embargo, vostedes, que non o contemplan, sin embargo, sí contemplan a utilización do decreto 144/2001 para abonar os custes de desplazamento conforme o que se lle tería que pagar aos funcionarios da Xunta de Galicia. Digo que pon o seu proxecto legislativo, señora Pontón, leo, se non o recorda. Miren, parte deste retraso na reorganización é culpa súa, é culpa dos grupos da oposición. Sí, porque vostedes puxeron moitísimos atrancos no debate parlamentario para a reorganización deste sistema porque consideraban un aldraxe as políticas de igualdade que se suprimira o SEGAI. Ese debate que hoxe mesmo están aquí a recoñecer unha vez máis que o Servicio Galego de Igualdade non se tería que ter suprimido, non lle escoito eu respecto ao Ministerio de Igualdade. Non fan as mesmas críticas. Estou esperando a avalancha de mocións de todos os concellos de Galicia pedíndolle ao señor Rodríguez Zapatero que reconsidere esa decisión e que siga mantendo o Ministerio de Igualdade. Por que non o fan? Non, o que sí hai que criticar é o Partido Popular porque fai unha reorganización administrativa en aras da austeridade. Xa sei que lles doi a palabra, pero sí, en aras da austeridade. Miren, como decía, o anterior Goberno limitouse a aprobar esa lei, pero non a desenvolvela. E agora veñen pedindo contas. E veñen pedindo contas os mesmos que tiñan a responsabilidade de desenvolvela, os dos Bloque Nacionalista Galego, porque dependía da Secretaría Xeral de Igualdade o desenvolvemento desta lei e o desenvolvemento regulamentario do Consello Galego das Mulleres. E por que non o fixeron? Pois porque non lles interesaba. Non lles interesaba. Tampouco lles interesa hoxe. Hoxe traen esta proposición de lei como poderían traer outra cousa, porque aquí do que se trata
Aquí do que se trata é de ter algunha disculpa para falar de todo menos do tema que nos ocupa, para soltar o argumentario de que o Partido Popular é o inimigo das políticas de igualdade, de que o PP non lles pode deturpar a patente de defensores da igualdade, de que o PP non cree na igualdade ni nas políticas sociais, das que, ao parecer, teñen vostedes o copyright, e que se non somos marxistas ou socialistas non podemos facer política social. Non temos interiorizada a importancia das políticas de igualdade. Se chegou a dicir hoxe nesta tribuna que o Partido Popular non ten interiorizada a importancia das políticas de igualdade. En definitiva, aquí do que se trata é de atacar a Xunta de Galicia en materia de igualdade. Vostedes practican aquelo de non deixes que a verdade te estrague unha boa noticia a través de outro dito, non deixes que a realidade te estrague o teu dogmatismo. Prefiren tergiversar e darlle a volta á realidade que sumarse a un proxecto que é de todas e todos, que é o proxecto de conseguir a igualdade real, de conseguir a erradicación da violencia de xénero, de conseguir a igualdade laboral. E así podería poñer moitos máis exemplos, señora Pontón. Vostedes utilizan as políticas de igualdade como arma arroxadiza política, pero a verdade é que a realidade é moi teimuda. E a vostedes o que lles doe é que a Xunta de Galicia este facendo as cousas ben, a pesar de ter menos recursos. Non negamos que haxa menos recursos, claro que os hai. Outros non o negan, como a señora Fraga, ven aquí presumindo de que hai que poñer cartos e de que eles fan con feitos. Señora Fraga, o orzamento do Ministerio de Igualdade para o ano 2011 é de 100 millóns de euros. E se se divide entre as 17 comunidades autónomas e 2 cidades autónomas, dá 5.263.157 euros. A Secretaría Xeral de Igualdade ten 13.745.000 euros de orzamento para 2011. Sabe canto lle dou deses 5.263.000 euros? Cantos cartos viñeron para Galicia do Ministerio? 400.000 euros. Esa é a realidade do Partido Socialista. Eses son os cartos que poñen vostedes en riba da mesa, señora Fraga. Mire, a pesares dos recortes, o Partido Popular incrementou as axudas periódicas de vítimas de violencia de xénero. Sí, o salario de liberdade, nun 45%. Non só pagamos os que nos correspondían, sino os que vostedes deixaron sin pagar, señora Pontón. Se reforzou o apoio económico aos centros de información ás mulleres. Se incrementou en 333.330 euros a partida orzamentaria para este ano. E vostede, no mes de xullo, lle recordo que nesta mesma tribuna criticou que íbamos a pechar os centros de información ás mulleres. Envioulle un correo electrónico masivo a todas as traballadoras dos centros de información á muller poñéndoas en solfa. Vostede ten a responsabilidade de enviarlles un correo electrónico a esas mulleres e pedirlles disculpas pola alarma social que vostede xenerou, que decía que estábamos poñendo en peligro os postos de traballo de todas esas persoas que traballaban nos centros de información ás mulleres. Señora Pontón, é moi fácil vir aquí con discursos catastrofistas, pero é moi difícil pedir disculpas cando un se equivoca. Pida disculpas, porque outro día veu aquí a Secretaria Xeral de Igualdade e non só dixo que non se había pechado ningún centro de información á muller, senón que se abriron 2, señora Pontón. Abríronse 2 máis este ano. Mire, en políticas de igualdade se teñen aberto 3 novas convocatorias que non había antes, coas universidades para favorecer a investigación co obxectivo de apoiar a creación de coñecemento de saber, unha tarefa prioritaria das universidades, especialmente en momento de crise como a actual. Unha orden de 120.000 euros para apoiar as mulleres estantes en risco de exclusión. Si, eso a vostedes así que non lles gusta nada, pero mire, esa convocatoria ten como finalidade potenciar a autonomía das mulleres destinatarias das accións, proporcionándolle apoio, asesoramento e acompañamento e favorecer a súa incorporación ao mundo laboral, posibilitándolles a asistencia a actividades de formación, sobre todo aquelas mulleres que teñen fillos menores de 3 anos e que se encontran en situación de risco de exclusión social. Esa a vostedes non lles importa. Así como o desenvolvemento da lei en cuestión de prostitución e trata. O que pasa é que vostedes fan un desenvolvemento selectivo. O que queren o fan e o que non. Vostedes en 4 anos non fixeron absolutamente nada na materia de prostitución e de trata. E iso tamén é violencia de xénero, señora Pontón, tamén é violencia de xénero. A vostedes non lles gusta que lles fale das cousas que se están facendo en materia de igualdade. A vostedes lles interesa trasladar un discurso catastrofista, desastrósico e falso. Vostedes veñen aquí a falar do seu libro para que mañán o publiquen nos medios de comunicación e que a verdade non lles estrague esa noticia. Mire,
Vostedes exixen nesta Cámara o que tampouco son capaces de facer nos concellos que gobernan. Poderíalle poñer exemplos, Santiago, Ferrol, Vigo, podería poñer moitos, non teño tempo. Señorías, non teñan dúbida de que a Xunta de Galicia publicará o decreto que desenvolva o Consello Galego das Mulleres no que se lles dará, como non podía ser de outra maneira, entrada a todas as asociacións para ser escoitadas. Pero, mentras tanto, a diferencia do que vostedes fixeron cando gobernaban, o Partido Popular, con Consello das Mulleres e sin Consello das Mulleres, escoita as asociacións e toma as decisións que lles afectan, tendo en conta e consensuando con elas todas e cada un das decisións que se toman. O Goberno do Partido Popular non gasta os cartos en grandes romarías femininas en Silleda para que os altos cargos bailen coas mulleres das asociacións. Pero o Goberno do Partido Popular fala coas asociacións, escoita as asociacións, ten abertos canles de participacións coas asociacións. Teñen en conta as súas demandas, por favor. as súas preocupacións, as súas suxerencias, pero pode estar tranquila, señora Pontón, que as mulleres das asociacións non están molestas porque non se lles convide a comer ou a bailar. Moitas gracias, señora Prado. Rolda de réplica polo Grupo Parlamentario autor da proposición de lei. Ten a palabra polo Bloque Nacionalista Galego a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Ben, eu, señora Paula Prado, eu sí que sinto vergoña da súa intervención porque fixo unha mostra moi clara do que lle preocupa ao PP a posición das mulleres. Ningunha súa palabra en relación coa situación que viven as mulleres deste país, nin coa situación de discriminación, nin unha súa mención aos graves problemas que teñen moitas mulleres e ningunha reflexión de como os recortes que está aplicando o Goberno que vostede apoia lle van a afectar as mulleres deste país. Ven aquí a falarnos do señor Vázquez, que supoño que se ten interese en facer algún tipo de declaración sobre eso, o pode facer noutro ámbito. En todo caso, a min o que me sorprende é que unha muller que se di feminista, defensora da igualdade, non se sinta ofendida polas palabras do Papa que subvencionamos con fondos públicos, para que veña a decirnos que as mulleres temos que seguir no fogar e as declaracións que se botan en falta. Porque supoño que tamén en algún momento lle habrá que pedir á Igrexa Católica respeto para as mulleres e para as leis que nos din que temos dereito a igualdade. Non porque non lo diga unha lei, sino porque as mulleres rompemos con ese papel no que nos quere someter a Igrexa Católica. E tamén me sorprende que ningunha representante do Partido Popular lle parecera denigrante que o único rol que xogaron as mulleres en toda esa visita papal que, insisto, pagamos entre todos, fora limpar a mesa cando se sacraliza, cando se fixa a sacralización da Sagrada Familia. Penso, señores e señores do Partido Popular, que eso debería de preocuparlles a vostedes moitísimo máis. Insisto, porque creo que ese tipo de cousas non se deben subvencionar con fondos públicos e que, en todo caso, as proclamas que faga a Igrexa Católica a deben de pagar aquelas persoas que acreditan que esa é a liña moral e ideolóxica pola que hai que seguir. Efectivamente, respeto é o que pedimos. Respeto é o que pedimos. E despois imos ver que os seus argumentos sempre son moi fráxiles cando falamos deste tema. Porque virnos aquí a decir que é un disparate traer unha proposición de lei porque xa aparece recollida en outra lei, esta lei desenvolve moitísimo as previsións que había na lei. E sabe vostede, ademais, que cando se fai unha lei que é posterior á aprobación de outra anterior, se derogan as normas que podan entrar en contradición e que, senón, non tería ningún tipo de sentido a técnica legislativa, co cal ese argumento cae. Tamén, sinceramente, se vostede nos pide rigor a nós, o mínimo que pode ter é telo cando sube a esta tribuna, porque sabe que é unha mentira como unha catedral vir aquí a decir que non se fixo nada desde o ano 2007 ao ano 2009 en desenvolvemento da Lei Galega contra a Violencia de Xénero. É unha mentira como unha catedral. E só hai que ver o que había. Eu non entendo por que lles molesta tanto a opinión dos demais.
Bueno, sí que o entendo, por iso non queren o Consello Galego das Mulleres, porque lles molesta moito a opinión das mulleres e non queren que a realidade agrome, porque lle vai moito mellor coa manipulación que fan das cousas. Só ten que ver vostede o que había no ano 2005 e o que se deixou. E como se priorizou con todas as deficiencias que evidentemente hai neste terreo, sobre todo cando falamos de violencia de xénero, como se priorizou todo o que tiña que ver coa atención, coa mellora dos dispositivos, coa formación, porque iso foi o que se priorizou nun primeiro momento no desenvolvemento da Lei contra a Violencia. Priorizouse todo o que tiña que ver coa atención ás víctimas. E logo outros aspectos da lei, como poden ser órganos de participación e demais, sabe vostede perfectamente o observatorio que todos os decretos se estaban tramitando. Só ten que ir vostede á Secretaría, á páxina, ahora non pode ir porque eliminaron a páxina da Secretaría Xeral de Igualdade, e ver como estaban colgados os decretos para que houbera unha consulta de participación pública. Estaban ali. E, en máis, a Secretaría Xeral de Igualdade, cando veo este Parlamento a comparecer, actual, tuvo que desmentir ao conselleiro de Presidencia que afirmara aquí que esos decretos non existían. Entón, non veña vostede repetindo mentiras que nin a Secretaría Xeral de Igualdade actual é capaz de manter en unha comparecencia neste Parlamento. E mire, eu, sinceramente, creo que vostedes o que non apostan é pola participación das mulleres. Hoxe aquí podía darse un acordo, reeditar o que foi ter acordos en relación co impulso á participación das mulleres. Sabe vostedes que se habían cousas que non lle gusten desa lei, as podían modificar no trámite. O que non hai é vontade, porque intúo polas palabras que vostede dixo nesta tribuna que vostedes non van a apostar por un Consello de Participación das Mulleres con autonomía. Queren facer un apéndice do Goberno e facer unha ficción de participación. Desde logo, ese non é o modelo que defende o Bloque Nacionalista Galego. Lamento que neste tema, máis unha vez, vexamos como o único que vostedes lle poñen ás mulleres son barreiras e limitacións. Nada máis e moitas gracias, señora Pontón. Continuamos coa votación dos textos legislativos. Rogo ás súas señorías, por favor, que ocupen os seus escanos, que vamos a proceder á votación, comenzando, en primeiro lugar, coa votación do proxecto de lei de medidas fiscais administrativas. Votamos as enmendas á totalidade de devolución. En primeiro lugar, a enmenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presentes na Cámara 70, 71, 72. Votos afirmativos 34. Señora Taboas tamén, ben, 73. Claro, que cando hai que votar hai que estar atentos á votación. A ver, vamos a ver, por favor, tranquilidad. Tranquilidad. Votos según o 70, 72, 73 a señora Taboas e quen máis? Ben, 75 o señor Laje e a señora Burgo. Votos afirmativos 37 e votos en contra 38. Por tanto, queda rexeitada. Votamos a continuación. Por favor, rogo ás súas señorías que presten atención para que non haya problemas na votación. Votamos a continuación a enmenda á totalidade de devolución do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. Votamos. ¿Qué dijo? ¿Cómo? Presentes na Cámara 75, votos afirmativos 37. Por favor, silencio. Por favor, silencio. Si me deixan, por favor, decir o resultado da votación. Presentes na Cámara 75, votos afirmativos 37, votos en contra 38. Queda rexeitada estas enmendas. Votamos a continuación a toma en consideración da proposición de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego do Consello Galego das Mulleres.
Votamos. Presentes na Cámara 75, votos afirmativos 37, votos en contra 38. Queda rexeitada a toma en consideración desta proposición de lei. Continuamos coa orde do día, co punto 2 de comparecencias en pleno, coa comparecencia do conselleiro do Medio Rural por petición propia para informar sobre a posición do Goberno galego fronte á próxima reforma da política agraria común. Por favor, silencio. Ten a palabra para a súa intervención o conselleiro de Medio Rural. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bons días, señoras e señores deputados. Comparezo hoxe para explicar a situación dos traballos, das discusións respecto da futura reforma da política que marca a agricultura europea e a posición que Galicia mantén en relación con esta reforma. En primeiro lugar, me gustaría decir que, como é ben sabido, a política agraria común é probablemente a política máis integrada dentro do conxunto da construción europea, é a política máis común de todas as que emanan das institucións europeas, unha política que naceu despois das posguerras, despois das guerras mundiais, cando en Europa vivía situacións graves de abastecemento alimentario para a poboación, unha política, polo tanto, nacida no conxunto da reconstrución de Europa para tratar de asegurar o abastecemento alimentario de calidade en Europa. Foi unha política, polo tanto, que naquel momento se baseou principalmente dentro dos seus principios de mellora da productividade, de mantemento de rentas aos produtores e de asegurar un abastecemento viable de alimentos á poboación nuns sistemas de garantía de prezos aos agricultores que permitiron, polo tanto, incentivar de xeito importante a produción e podría afirmarse que naqueles primeiros anos, sen dúbida, a política agraria común foi un éxito. Despois viñeron unha época de excedentes na produción de alimentos en Europa, uns custes crecentes para a xestión destes excedentes e unhas críticas tamén crecentes por parte de outros países, por parte de outros socios comerciais no conxunto da economía, que criticaban a influencia que estes excedentes, este exceso de produción en Europa tiña sobre as producións de outras latitudes. E isto, asociado ao gasto que lo supoñía, motivou a primeira gran reforma da PAC no ano 1992, que se baseou principalmente nunha reducción dos prezos que se garantizaban aos agricultores e unha serie de axudas adicionais que se otorgaban en función da superficie cultivada ou por cabeza de gando en cada caso. Esta primeira gran reforma sucederon outras reformas, nomeadamente as máis importantes a Axenda 2000, xa máis recientemente a reforma do 2003, que trouxo algunha novedade importante e como unha novedade fundamental a desvinculación das axudas respecto da produción, motivadas principalmente na busca de un mellor posicionamento de cara ás negociacións da ronda de Doha que comezaran en novembro de 2001. Por lo tanto, esta desvinculación das axudas respecto da produción é unha novedade moi importante, é unha novedade que significou que a grande parte das axudas da PAC
puderan ser enclavadas dentro da caixa verde da OMC e, polo tanto, que permitiu, nese momento, ter unha posición negociadora moito máis cómoda á Comisión Europea. Xa a última reforma, o chequeo médico 2008, extendeu a desvinculación das axudas respecto da produción e reforzou a modulación destas axudas, é dicir, a reducción das axudas aos perceptores que percibían máis para, a través desa modulación, alimentar principalmente o segundo pilar, é dicir, a política de desenvolvemento rural tamén dentro da política agraria común. Eu quixera, como primeira reflexión, comentar que esta próxima reforma que se anuncia xa para despois do ano 2013, é dicir, para o 2014 en diante, é unha reforma que ven sobre outras reformas. De entrada, a primeira reflexión é que realmente nos últimos anos, no ámbito da política agraria común, pois se pode decir que non rematamos de digerir unha das reformas e xa estamos falando da seguinte, no que, na miña opinión, pois supón unha certa desestabilización en xeral dos sectores que se ven certamente desorientados con continuos cambios na súa programación. Ben, a reforma que se terá que facer a partir de 2014 comezou a negociarse ao longo deste ano 2010. Xa a principios deste ano, con ocasión dunha xuntanza entre o presidente da Xunta de Galicia e as tres organizacións agrarias representativas, se chegou ao acordo de tratar de traballar nun documento de posición común, documento de posición que se foi elaborado dentro do Consello Agrario, que foi acordado con estas tres organizacións representativas e que marca este documento o inicio, o punto de partida dunha posición que, lóxicamente, terá que ir evoluindo conforme avanzan as negociacións. A semana pasada, casualmente, a Comisión Europea publicou un primeiro documento tamén, un primeiro documento sobre o seu posicionamento fronte a esta reforma a través de unha comunicación dirixida ao Consello e ao Parlamento Europeo. Esta comunicación que recolle tamén as aportacións recibidas desde as distintas instancias, tanto Estados, membros, rexións, organizacións agrarias, colectivos de todo tipo, coincide tamén coa celebración onte mesmo no Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño dun comité consultivo onde tamén tivemos ocasión de debater este primeiro posicionamento da Comisión, das comunidades autónomas e do Ministerio respecto da reforma da política agraria común. En primeiro lugar, me gustaría sinalar que os obxectivos que se trazou a primeira política agraria común xa nos seus comenzos permanecen vivos no actual Tratado de Lisboa, como son asegurar rendas e nivel de vida digno aos agricultores, estabilizar os mercados agrarios, asegurar o abastecemento de alimentos á poboación e incrementar e mellorar a produtividade da agricultura. Son principios que siguen vixentes, que siguen, por lo tanto, presentes e que están tamén dentro do documento de posición de Galicia. Son, ademais, principios que, en contra do que ás veces se afirma por parte de algunhas instancias no conxunto, en algunhas partes de Europa, son máis necesarios que nunca. Na miña opinión, a volatilidade amosada polos mercados nos últimos anos, concretamente coa crise do ano 2007-2008, nos indica que os obxectivos de estabilizar os mercados e asegurar os abastecementos siguen vixentes no ámbito da comunidade. A estes obxectivos que poderíamos denominar clásicos da PAC, habería que engadir algúns outros aos cales tamén concedemos gran importancia. Por unha parte, é unha política que ten que contribuir á mellora do medio ambiente, ao mantemento do medio ambiente no ámbito rural, do paisaxe, da biodiversidade, e que ten tamén que contribuir de xeito decisivo a frear o despoboamento
no rural. Ten que contribuir, polo tanto, a fixar poboación e a manter o medio no ámbito rural. Esta reforma, tal e como se plantea neste momento, penso que merece un comentario respecto tamén dos condicionantes en torno á mesma. Esta reforma se fai nun momento que eu penso que ten unha influencia, unha serie de factores van a ter unha influencia decisiva no resultado da mesma e na súa configuración. En primeiro lugar, porque se fai nun entorno de crise económica en toda Europa profunda, unha crise económica que vai a marcar moito a negociación en todos os seus aspectos, sobre todo no aspecto presupuestario, pero que, ademais, coincide coa negociación das perspectivas financeiras para o período 2014-2020. Polo tanto, os debates van a ter que ser levados a cabo en paralelo. O feito de que a política agraria común absorbe máis de 40% do presuposto comunitario, aínda que non é un presuposto tan elevado en termos, se tomamos outras referencias, como pode ser, por exemplo, en referencia ao conxunto do Produto Interior Bruto Europeo, pero, como decía, o feito de que a política que máis presuposto abarca no ámbito comunitario, sen dúbida, vai a facer obxecto de presións no contexto desta negociación das perspectivas financeiras. Outra circunstancia que é importante é que ao longo deste período se vai a producir a plena integración dos novos Estados membros, dos 10 Estados membros do leste, que se integran plenamente ao longo a finales de 2013, e tamén de Bulgaria e Romanía, que rematan a súa integración un pouco máis tarde, en 2016. Isto significa, por exemplo, cifras tan chamativas como que o número de agricultores en Europa no 2004, coa incorporación dos 10 países do leste, se incrementou nun 56%, e que coa incorporación de Bulgaria e Romanía este número de agricultores se incrementou outro 33% en Europa. Por lo tanto, coa ampliación aos países do leste, o número de agricultores europeos casi chegou a doblarse e, polo tanto, isto é unha realidade tamén que vai ter unha influencia decisiva. Por outra parte, esta reforma se vai a realizar no marco de un novo marco institucional coa entrada en vigor do Tratado de Lisboa e co feito de que esta é a primeira reforma da PAC que se vai a ter que facer baixo o procedimento de codecisión entre o Consello e o Parlamento Europeo, o cal tamén vai a marcar de xeito decisivo as negociacións. E, por último, citarei un condicionante que, na miña opinión, vai a ser tamén moi decisivo, como é que as negociacións no ámbito da Organización Mundial de Comercio siguen avanzando. É certo que avanzan de xeito moi lento, pero están aí. É certo que se teñen producido compromisos que non están consolidados por parte das distintas partes negociadoras, pero que a Europa ten feito xa concesións moi importantes que, insisto, se ben non están consolidadas, posto que hasta que non se remata a negociación non hai nada acordado, si é certo que políticamente condicionarán de xeito moi importante as distintas modificacións que se fagan nesta política. Ben, en termos xerais, a posición que ten Galicia, que ten a Xunta de Galicia, as organizacións agrarias en respecto da modificación desta política agraria común, se pode sintetizar en que estamos convencidos de que necesitamos unha política agraria común forte, que siga sendo unha política que marque os designios da agricultura europea. Por lo tanto, nos opoñemos a calquera atisbo de renacionalización da política agraria común, e ten que ser unha política suficientemente dotada presupuestariamente para responder ás súas necesidades. Por outra parte, necesitamos tamén que dentro desta política agraria común exista unha política de desenvolvemento rural suficientemente dotada. O segundo pilar ten gran importancia para Galicia e, polo tanto, pensamos que ten que figurar, insisto, como unha parte
fundamental dentro desta política agraria común fronte a algunhas voces que abogan por a fusión das dous pilares ou mesmo por a desaparición do segundo pilar e a súa integración noutras políticas comunitarias. Por citar somente un dato, decir que o segundo pilar, é dicir, o desenvolvemento rural no conxunto de Europa e no conxunto tamén de España absorbe aproximadamente un 20% dos fondos, mentres que en Galicia o segundo pilar, o desenvolvemento rural, absorbe entre o 40% e o 45% dos fondos. Por lo tanto, ten unha importancia porcentual moito maior na nosa comunidade que no conxunto de Europa e no conxunto de España, o cal xustifica a súa defensa. Por outra parte, pensamos que esta dotación da política de desenvolvemento rural o ideal sería que fose contando cun presuposto de seu. Eu quero dicir que eu comparto aquelas posicións que opinan que non se debe dotar o segundo pilar a partir do primeiro pilar, pero, en calquera caso, o desenvolvemento rural ten que ter unha dotación suficiente independentemente de cal sexa a súa financiación. Por lo que se refire aos instrumentos no futuro da política agraria común, ademais de contar, insisto, con un instrumento de desenvolvemento rural suficiente que mellore a competitividade das nosas explotacións e da nosa agroindustria, somos da posición de que a xestión dos mercados debe, non somente os instrumentos de xestión de mercados, non somente deben manterse, senón que deben fortalecerse no futuro. Concretamente, os mecanismos de intervención de mercados, tanto públicos como privados, deben permanecer e deben seguir formando parte do núcleo central da regulación dos mercados, pero, ademais, hai outros aspectos importantes, sobre todo no contexto económico no que nos movemos, coa concentración que se está dando no ámbito da distribución, sobre todo, tamén da industria, pero sobre todo da distribución, donde necesitamos mellorar o funcionamento da cadea alimentaria, necesitamos mellorar a transparencia do sistema de formación de prezos e necesitamos, por lo tanto, reforzar o papel dos produtores a través das organizacións de produtores ou das interprofesións para contrarrestar a posición dominante da distribución na cadea alimentaria. Tamén no ámbito da xestión dos mercados nos parece que sería interesante explorar algún sistema de apoio contracíclico en caso de graves crisis de precios nos sectores. Nestes momentos, no ámbito comunitario, se discute sobre algúns sistemas de apoio contracíclico e principalmente sobre os sistemas de seguros agrarios, sistema que no noso país está moi desenvolvido, non tanto na súa vertente de seguros non tanto tendentes a asegurar a produción, senón a asegurar as rendas dos produtores, pero pensamos que, en calquera caso, é un mecanismo interesante a explorar a existencia dun sistema contracíclico tanto no ámbito dos seguros como en calquera outra forma que se poda plantexar. Hai que ter en conta que nestes momentos o feito de que o gasto da política agraria común se teña modificado de xeito importante, posto que de ser un gasto que se producía principalmente por mor dos sistemas de xestión dos mercados, por mor dos sistemas de intervención dos mercados, mudou hacia un sistema onde o principal gasto é nas axudas, nos pagos directos aos produtores. Neste momento, insisto, necesitaremos fortalecer outros sistemas, outros elementos de regulación, ademais dos clásicos. E paso tamén, neste momento, xa a comentar a posición en relación coas axudas, cos pagos directos aos produtores, que, sen dúbida, van a ser o eixe central da discusión da reforma. Nestes momentos, estes pagamentos directos acaparan o 70% do gasto da política agraria común. Nun ano como o 2008, o presuposto que destinou a Unión Europea a estes pagamentos ascendeu a 37.500 millóns de euros, o cal xustifica que a maioría de parte das olladas estexan postas nestes pagamentos. O documento que temos elaborado xunto coas organizacións agrarias defende a continuidade
dunha axuda directa ás rendas. Defende que esta axuda ten que estar vinculada ao exercicio dunha actividade agraria, polo tanto, ten que otorgarse pensando en agricultores activos e non tanto en agricultores que detentan dereitos históricos pero que xa non son agricultores, aínda que somos conscientes de que esta nova vinculación entre a axuda e actividade pode plantexar algún problema de encaixe no ámbito das novas con concepción da Caixa Verde na OMC. Esta axuda debería estar composta por un importe de base, un importe que se podría calcular en función das características estruturais e produtivas nas distintas rexións europeas, polo tanto, non ten por que ser esta axuda de base igual para todas as rexións europeas, e non tería, en principio, por que estar calculada exclusivamente en función das unidades de superficie. Hai outras referencias que se poderían utilizar para calcular esta axuda de base. Concebimos que estes pagos directos deberían ter, ademais desta axuda de base, unhas axudas complementarias en función, xa sexa das dificultades obxectivas do sector ou da zona onde se exerce a actividade ou tamén en función de servicios que estas explotacións prestan á sociedade. Concretamente, concebimos que deberían ter un complemento en función das características biofísicas das zonas agrarias ou da situación destas explotacións en zonas onde teñan especiais dificultades ou especiais obrigas, como pode ser a súa situación en zonas protegidas desde o punto de vista medioambiental. Contemplamos tamén que deberían ter un complemento, como decía antes, que retribúa os servizos que estas explotacións prestan á sociedade, máis aló dos servizos obrigatorios, por lo tanto, servizos sobre todo no ámbito ambiental, e que tamén deberían ter un complemento destinado a sectores e explotacións vulnerables, por lo tanto, independentemente da zona onde se asenten. Por último, no que se refire ao desenvolvemento rural, abogamos pola continuidade destes programas de desenvolvemento rural a través de axudas principalmente aos investimentos para a mellora da competitividade, para a transferencia tecnolóxica, para a mellora da calidade, o incremento do valor engadido e para completar e mellorar o acceso das explotacións ás novas tecnoloxías como elementos principais. Pensamos, polo tanto, que debería producirse unha reorientación destas axudas da PAC cara ao mantemento da actividade agraria, cara ao mantemento da actividade en zonas marxinais ou zonas con dificultades adicionais e que deberíamos, quizás gradualmente, ir mudando o sistema actual baseado en dereitos históricos cara a un dereito que se basee moito máis nos servizos que realmente prestan as explotacións á sociedade e, polo tanto, nunha distribución, entendemos, máis equitativa destas axudas e que responda máis incluso aos principios que a propia reforma do ano 2008 deixou sentada. Hai que ter en conta que as reformas de 2003 e 2008 perseguían a orientación das producións da agricultura aos mercados e que nestes momentos o feito de que as axudas que reciben os agricultores, as axudas directas, se baseen principalmente en dereitos históricos, que a súa vez se basean principalmente en unha serie de referencias a rendementos ou a rendas percibidas no pasado, pois teñen o efecto, na miña opinión, perverso de que as zonas máis produtivas da comunidade reciben máis axudas que as zonas menos produtivas. E iso, na miña opinión, é unha contradición coa orientación da política agraria común aos mercados. Esta política debería protexer máis, na nosa opinión, aqueles agricultores e aquelas condicións productivas máis vulnerables e menos aquelas que poden desenvolver a súa actividade no entorno do mercado. Por lo demais, decir que somos conscientes de que isto non fixo máis que empezar, somos conscientes de que nestes momentos os debates
vanse centrar fundamentalmente na comunicación que fixo a semana pasada a Comisión e que, lóxicamente, o resultado que esta reforma teña para cada unha das actividades e das rexións productivas de Europa vai depender moito dos detalles das propostas que faga a Comisión Europea ao longo do ano 2011. A Comisión anunciou que para a mitad do 2011 empezaría a facer as súas propostas legislativas, onde se concretarán as propostas, se cuantificarán estas propostas e só nese momento poderemos empezar a avaliar de xeito máis exacto cal é realmente a repercusión que esta reforma vai ter concretamente nos nosos sectores productivos. Pero, de entrada, pensamos que é importante debatir neste momento sobre os principios, que é importante debatir sobre cales deben ser as orientacións que pensamos que debe ter esta política agraria común e pensamos que é moi importante que esta política agraria común gañe legitimidade no conxunto de Europa. Sinceramente, nestes momentos, unha política onde o 70% do gasto se vai en axudas que se pagan en función duns dereitos históricos sin ningunha vinculación coa actividade agraria e sin ningunha vinculación coas beneficios que esta actividade ten para a sociedade, son as axudas e un gasto certamente deslegitimado que claramente abonan o campo a aqueles críticos que pretenden na práctica abolir esta política que seguimos pensando que é moi necesaria para o conxunto da agricultura europea. Na réplica terei ocasión de abundar máis nos aspectos que máis interesen. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, conselleiro. Rolda dos grupos parlamentarios. Polo Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Paz Franco. Grazas, señora presidenta. Bos días, señor conselleiro, señoras deputadas, señores deputados. É curioso, señor conselleiro, como vostede, na súa intervención, cando nos fixo unha historia acerca das sucesivas reformas que se foron producindo na PAC, esqueceuse un dato, desde o noso punto de vista, bastante relevante, e é que a reforma intercalar do ano 2003, apoiada entusiastamente polo daquela goberno do señor Aznar, ademais de iniciar determinados procesos de desvinculación das axudas da produción e, por lo tanto, primar eses comportamentos rentistas do que vostede falaba agora mesmo, tamén estableceu a fin da contingentación, é dicir, a fin das cuotas lácteas para o ano 2008. Efectivamente, posteriormente, no 2008, modificouse esa data e estableceuse para o ano 2015. Pero é curioso que vostede esquecera ese dato, desde logo, bastante relevante. Tamén esqueceu vostede falar de que na Cimeira de Berlín, celebrada no ano 2000, tamén coa participación entusiasta do goberno Aznar, acordouse, entre outras cousas, e baixo ese principio de estabilidade financeira, acotar os recursos que se ían destinar á política agraria común até o ano 2013. En esas estamos ahora mesmo, precisamente, señor conselleiro, cun marco financiero acotado desde o ano 2010, apoiado polo Partido Popular, e cunha política agraria común deseñada no ano 2003 e cusas consecuencias estamos vendo a día de hoxe moi señaladamente no caso de Galiza no sector lácteo. En canto á reforma da PAC, señor conselleiro, esta comparecencia, sinto decirlo con esta crudeza, resulta absolutamente decepcionante para o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego. Ven vostede aquí e empeza a decirnos lugares comuns como que defenden unha PAC forte e determinadas outras consideracións en abstracto acerca de como cree vostede que debe ser a política agraria común
do futuro, despois desa reforma que se iniciou a súa negociación durante este ano, pero máis dunha semana despois de que se coñeza un documento concreto formulado pola Comisión a respecto de que premisas debe recoller esa PAC, vostede non se posiciona absolutamente en ningún dos puntos sobre os que a Comisión xa establece medidas a adoptar. E, desde logo, a nós parécenos que está moi ben decir que vostedes defenden unha redistribución das axudas directas, que defenden incluir novas medidas de mercado, aínda que non o dixo con esa claridade, e que defenden un segundo piar da PAC, un desenvolvemento rural forte, aínda que tamén me resulta moi preocupante o que vostede deslizou. Vostede dixo que ese desenvolvemento rural tiña que ter financiamento propio, pero despois tamén deixou deslizar que, si en caso de que non o teña, o importante é que sexa forte, inda que sexa a costa de quitarlle axudas ao primeiro recursos ao primeiro piar, é dicir, axuda directa á produción. Desde logo, nós, con esa posición, non estamos en absoluto de acordo, señor conselleiro. E tamén hai outra reflexión bastante preocupante que vostede fixo na súa intervención, e foi que vostede xustificou e mesmo pareceu compartir a falta de legitimidade de que a Unión Europea destine 37,5 millóns de euros anuais para financiar a actividade agraria e, sin embargo, non lle oín ningún tipo de deslegitimación a que agora a Unión Europea vai a gastar 4 veces máis en rescatar a banca en Irlanda. E, polo tanto, ese, desde logo, tamén desvenda claramente cales son as prioridades do Partido Popular a este respecto. Por iso, a nos gustaríanos saber, na segunda intervención, a ver se é posible, se vostede se pode posicionar un pouco máis acerca das medidas concretas e das propostas concretas que formula a Comisión. Por exemplo, se está de acordo ca nova configuración das axudas directas que propón a Comisión Europea, en base, efectivamente, a unha renta base, pero desvinculada, e en base a consolidar resultados medioambientais, pero tamén desvinculados, a promover o desarrollo sostíbel máis alá da condicionalidade, pero tamén desvinculada, e estas todas medidas obrigatorias, pero que despois deixa para vincular estrictamente a produción só un parámetro dos que vai configurar esa axuda directa, e que, por certo, é voluntaria, ni sequera é obrigatoria. As desvinculadas son obrigatorias, a vinculada á produción non é obrigatoria. Se está vostede de acordo en que as axudas ás pequenas explotacións tomen un carácter residual, tal e como pon o documento da Comisión, o sea, que serán residuais desde o punto de vista económico. Se está vostede de acordo en que despois de todo o que pasou no sector lácteo durante estes 2 últimos anos, na calificación que fai o documento de que as medidas de mercado funcionaron relativamente ben. Está vostede de acordo neso ou cree que hai que profundizar e mesmo establecer outras medidas? Tamén fala a respecto do mercado o documento de que, a respecto do sector lácteo, e para mellorar as relacións interprofesionais e a contractualización e todas esas cuestións, que está a expensas do documento que a Comisión elabore antes de final deste ano. Por certo, xa se conoce, aínda que non oficialmente, pero eu teño, supoño que vostede tamén, aínda que está en inglés ou en portugués, porque sabe que nesto da Unión Europea o español non vale tanto como vostedes pensan, eu xa teño ese documento no que xa hai un texto articulado que é a proposta da Comisión a respecto de como van ser esas relacións interprofesionais e esa contractualización. Que opinan vostedes a respecto? Porque esos son realmente as cousas que deben de valer para configurar unha posición desde Galiza. Porque vir aquí a repetir lugares comuns e filosóficos, sabe para que vale, señor conselleiro? Para justificar que vostedes non fagan nada e para despois, sexa cal sexa o resultado, vir aquí a sacar peito de grandes campeóns, porque efectivamente, cando un se queda no plano da filosofía e non concreta posicións nin cuestións a defender no plano concreto diante da Unión Europea, nunca vai perder nese debate. Por iso, nós queremos saber cal é a posición da Xunta concretamente a respecto dos documentos estes tan importantes como son
o da reforma da PAC e o relacionado co sector lácteo, concretamente ca modificación do regulamento do mercado lácteo. Cal é a posición? Que vai facer a Xunta para fixar a posición de Galiza e como a vai a defender? E, sobre todo, tamén quixéramos saber se desta vez, sí, o Partido Popular está disposto a defender a posición de Galiza. Mire, hai 3 anos intentouse crear unha posición de Galiza, que, por certo, aquí neste hemiciclo agora mesmo hai 2 testemunhas, eu son unha delas e outra máis de que eso se intentou facer, pero 2 máis de que eso se intentou facer. Ten vostede, ademais, outra testemunha no goberno de director xeral e, sobre todo, ten vostede a testemunha principal, que é o seu presidente, que foi quen abortou a posibilidade de que Galiza tivese unha posición de país a defender en todas partes. E sabe por qué? Porque o Partido Popular non estaba disposto a defender esa posición, porque así o demostrou nas sucesivas conferencias sectoriais onde representantes do seu partido de outras comunidades autónomas torpedearon permanentemente a posición de Galiza a respecto de cousas que agora mesmo están sendo obxecto de debate da Unión Europea. Nós quixéramos saber se a Xunta de Galiza fixo algunha proposta concreta en relación con todas estas cuestións, tanto no Estado ou na Unión Europea. Que quixéramos saber se existe algún papel activo da Xunta defendendo algunha posición concreta, se ten vostede previsto impulsar algún acordo coas forzas políticas galegas ou mesmo con comunidades autónomas de Galiza, do Estado español, que teñan a mesma problemática ou intereses concomitantes con nós para poder determinar a posición do Estado nesta cuestión. Tamén dixo vostede que efectivamente sabe que existe xa unha posición concreta franco-alemana respecto desta cuestión. Non lle preocupa a vostede que Alemania e Francia fagan fronte común? Ten vostede algunha posición acerca dese documento da posición franco-alemana? Ten pensado ter algunha posición ou adoptar medidas para, de algunha forma, naquelas cuestións que nos afectan, contrarrestar esa posición? Tamén hai outra cuestión que non é menos relevante, da que vostede tamén falou, e que son as perspectivas financeiras. A respecto desta cuestión, nós temos 3 preocupacións. Non sei cales son as súas. Primeira, cal é o volume de fondos que se vai destinar á política agraria común, como se van distribuir eses fondos e se se vai continuar pola vía de desviar ou de traer fondos do primeiro piar da PAC, é dicir, da axuda aos produtores, para destinalo ao desenvolvemento rural. E isto, efectivamente, está moi relacionado ca PAC. E eu diríalle, señor conselleiro, vostede que algo parece que entende destas cuestións, que lle diga ao señor Núñez Feijóo que deixe de facer o ridículo por Europa. Mais que nada porque cando fai o ridículo, o señor Núñez Feijóo non o fai el, fai no presidente da Xunta de Galiza, e nós non queremos que Galiza quede en ridículo en Europa. Fai uns días foi ali Xeica a pedir que haxa unha flexibilidade, unha aterraxe suave nos fondos europeos que vamos perder. Parece mentira, e digolle que non faga o ridículo, porque unha semana antes o comisario Johann Hans, que é o comisario de fondos estruturais, xa anunciara no Parlamento Europeo que por parte da Comisión se propoñía un período de transición para que aquelas rexións como Galiza, que superan o 75% da renta europea, pero aínda non acadaron os demais estándares, teñan ese período de transición. E, polo tanto, en lugar de facer o ridículo, vayan ali a defender a posición de Galiza en relación cos fondos que hai que destinar á PAC, se é que teñen algunha posición. Mais nada, moitas grazas. Polo Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra a señora Verdes Gil. Moitas gracias, señora presidenta, señoras e señores deputados, señor conselleiro de Medio Rural. Señor Juárez, celebramos certamente os socialistas que veña vostede hoxe a comparecer diante deste Parlamento. Hai que dicir que é a terceira vez que comparece vostede neste Parlamento a petición propia para informarnos sobre o posicionamento de Galicia ao respecto da reforma da política agraria común, sobre o que a Comisión Europea, ben é certo, como vostede acaba de dicir, pois acaba de emitir unha primeira comunicación despois de meses de debate público e que servirá, sen lugar a dúda, de base para o debate
que van a ter os Estados membros e perfilar a mediados de 2011 unha proposta legislativa e despois, efectivamente, de que vostede tivese onte asistido ao Consello Consultivo de Política Agraria sobre Asuntos Comunitarios que celebraba o Ministerio. Se cadra, dende logo, resultaba máis acaído que viñera o señor Feijóo, xa que o deixou todo resolto para a asignación de fondos para Galicia despois do 2013, pois parece raro que non deixara arranxado tamén o futuro da PAC, aínda que saben vostedes ben, e vostede mellor que ninguén, que ese debate se fai a outro nivel. En todo caso, celebramos a comparecencia, se servira para que efectivamente Galicia puidera, como demandamos os socialistas, liderar a defensa do sector agrogandeiro, do sector lácteo galego, e que puidera definirse unha posición que atenda ás necesidades específicas de Galicia e que fose obxecto de consideración e fora determinante para a posición que vai a defender o Goberno español diante do debate que se vai a producir na Unión Europea acerca da revisión da política agraria común nese debate que xa se vai iniciar o próximo 29 deste mes coa reunión dos ministros de Agricultura no seo da Comisión Europea. Nese senso, creo que deberá de traballar vostede en lugar de facer o que fixo todo agora, porque ata agora se dedicou a facer oposición a Madrid, e deberá, sin embargo, traballar codo con codo. Malia, señor conselleiro, nos sorprende que, sendo esta a terceira ocasión, como digo, que comparece vostede diante deste Parlamento, porque o fixo en 3 ocasións. Nunha primeira ocasión, nada máis chegar ao Goberno, veu vostede aquí a facernos unha diagnose dunha situación que xa conocíamos e presentarnos as súas expectativas para cumprir un plan de abandono, que é o que está a levar a cabo. Na segunda ocasión, compareceu vostede para informarnos sobre a creación dun rexistro de explotacións de calidade diferenciada para o leite e, efectivamente, conqueriu situar a Galicia á cola de Europa, que o leite tivera chegado a mínimos históricos, a apenas 0,25 céntimos, e que os produtores galegos cobren 3-4 céntimos menos que os produtores asturianos. E nesta ocasión comparece vostede para informarnos do futuro da política agraria común que celebraríamos se efectivamente servira para o debate, e espero que no segundo turno de réplica poida haber ese debate. Sin embargo, lamentamos que vostede non teña vido aquí a falar do seu, a falar daquelas cuestións e daquelas actuacións nas que vostede ten competencia plena. Que nos veña a informar, por exemplo, do que opina o Goberno galego ao respecto do informe que acaba de emitir o Consello Económico de Política Social, que nos acaba de dar a razón aos socialistas, que vostede o que fixo ata de agora foi propaganda, que as axudas directas nin o adianto da PAC non serviron para que os produtores galegos perderan 193 millóns de euros, e nos veu a decir que vostedes erraron o tiro, porque as actuacións deberán ir encamiñadas noutro sentido. Podía vostede falarnos aquí do que pretenden coa lei do Banco de Terras para abrir a porta a todo, vostedes que critican o intervencionismo para que poidan cedérselle os predios a entidades públicas ou privadas, no que todo vale, dende usos medioambientais, hasta artísticos, hasta históricos, hasta de interese social, e sabemos que para o Partido Popular eso abre a porta a todo. En todo caso, e a pesares de todo isto, celebramos que hoxe poida estar aquí neste Parlamento a falar do futuro da PAC. Como digo, esperamos que no segundo turno de réplica poida servir isto para algo, porque ata agora o que veu vostede é a cumprir o expediente nun debate oco, sin ningunha proposta e sin ningún posicionamento firme por parte do Goberno galego. E recordarlle, señor conselleiro, que mentres vostedes e o Grupo Popular se adicaban a facer a propaganda, os socialistas xa presentábamos e defendíamos neste Parlamento propostas para defender unha política agraria forte, unha política agraria con suficientes fondos, unha política agraria cando menos, ca mesma dotación orzamentaria que para o período que remata agora no 2013, unha PAC que defendíamos os socialistas baseada en 2 pilares definidos, que permitira mellorar a competitividade do sector agrogandeiro e alimentario, que contribuíra a manter as rendas, as axudas aos agricultores, baseada precisamente no mantemento da actividade agraria e a fin de garantir alimentos suficientes, sans e seguros, de forma sostible e respetuosa co medio ambiente.
Defendíamos, señor Juárez, os socialistas, cando ao Goberno nin o Partido Popular se lle acordaba falar nin siquiera dos contratos, agora que vostede está moi preocupado polo tema dos contratos, pois defendíamos aquí neste Parlamento que se impulsaran normativas a fin de garantir precios dignos para o leite, o mantemento, nun momento de crise, dos mecanismos de intervención, a loita contra o dumping, o control das inspeccións e a necesidade de analizar a posibilidade de revisar a prolongación do sistema de cuotas de caso de existir e de continuar os desequilibrios que hoxe afectan ao sector lácteo. Defendíamos, señor conselleiro, axudas directas para os agricultores que viven e traballan no rural, con criterios de cohesión, que puideran compensar o labor de cuidado medioambiental que prestan os labregos e as labregas á sociedade, que atenderan aquelas explotacións que realizan a súa actividade ali onde é máis costoso, ali onde é máis dificultoso, ali onde é máis difícil producir nas zonas desfavorecidas, nas zonas de alta montaña, propostas que sempre o Partido Popular votou a regañadentes neste Parlamento. Porque, claro, vostedes ían, señor conselleiro, noutra dirección. Vostedes concentraban os esforzos en facer oposición a Madrid, en desgastar o goberno de Zapatero, sen preocuparse nin ocuparse do futuro desas pouco máis de 11.900 explotacións que aínda lle quedan en Galicia, que loitan por sobrevivir ante a incompetencia e o deslexo deste goberno. E mire, xa no pasado mes de decembro do ano 2009, estamos a falar, o presidente Zapatero convocaba a conferencia de presidentes, os presidentes das comunidades autónomas, e tentaba acadar un pacto polo emprego, pola economía, pero tamén poñía en riba da mesa a necesidade de un posicionamento común para que adoptara o goberno galego de cara, que adoptara o goberno de España de cara a quenda que lle tocaba a España presidir a Comisión Europea no primeiro semestre do ano. E mire, o señor Feijóo negáballe ese apoio. Naquel momento non entendía nin atendía aos intereses dos galegos e das galegas, nin dos gandeiros e das gandeiras galegas. Atendía únicamente os intereses do Partido Popular, os intereses do señor Rajoy, quixo poñerse un punto e negaba ese apoio ao goberno de Madrid únicamente co ánimo de desgastalo, que é o que definen a súa política aquí dende Galicia. Dende entón, señor Juárez, nada lle escoitamos dicir a vostede ao respecto da política agraria común, nada sobre o financiamento, sobre o modelo de axuda, sobre a xestión dos mercados no ámbito da Unión Europea, mais co boicot que fixo o Partido Popular de crítica ao liderazgo que dende o Ministerio e co liderazgo da ministra Espinosa se fixo durante a presidencia española. Tivemos, efectivamente, señor conselleiro, coñecemento dun documento que vostede presentou de 10 follas, únicamente 3 son as propostas do goberno galego respecto da política agraria común, un documento que tuvemos acceso o Grupo Parlamentario Socialista, pero que non tivo a ben presentalo para traballar sobre el, para acadar un posicionamento común cos grupos políticos e coas organizacións agrarias. É certo que lle lo presentou as organizacións agrarias, pero é certo tamén que dende entón moi poucas ou ningunha ocasión creu vostede que era convinte, pois efectivamente, traballar sobre eso para facer un posicionamento común. E, mire, no marco da presidencia europea, no primeiro semestre do ano, se incorporou o sector agroalimentario á Estrategia 2020 como un sector estratégico, como unha das prioridades de futuro. Se constituiu ese grupo de alto nivel que emitiu unhas conclusións e que dará como resultado unha proposta legislativa a finais ou a mediados do ano que ven e que atende as ideas e conclusións expulsadas pola presidencia española. Malia, o documento que acaba de presentar agora a Comisión Europea contén inconcrecións que deben concretarse no debate que vai ter lugar nos próximos meses. O compromiso do Ministerio, señor conselleiro, e da ministra Aguilar é defender os intereses do sector agroalimentario galego e abrir un debate coas comunidades autónomas, coas organizacións agrarias, coas organizacións non gubernamentales, coas cooperativas, cos sindicatos, cos grupos políticos, cos eurodiputados, para tratar de definir ese posicionamento común que responda ás necesidades Vaya rematando, por favor, señora dos Verdes. agricultores galegos. Eso é, señor conselleiro, que deberá facer vostede. Empezar a traballar, deixar de oposición, traballar codo con codo, participar os grupos políticos para que poidamos definir esa liña que defenda e atenda os intereses dos galegos e das galegas. Remato, señora presidenta. Mire,
A proposta do Grupo Socialista, xa lla dixen, unha PAC forte, con suficiente presuposto que non quedou definido nesa comunicación, porque os gandeiros e as gandeiras e aquel sector, o agrario, que sufre en maior medida a crise, non pode ser o perxudicado nun recorte orzamentario, garantir axudas directas dirixidas aos traballadores en activas e ligadas ao desenvolvemento da actividade, contemplar melloras e ese control da xestión dos mercados e un desenvolvemento rural que mellora a competitividade do sector agrogandeiro. Lamentablemente, eu... Moitas gracias, señora Verdes. Moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Popular ten a palabra a señora García Pazzi. Grazas, señora presidenta. Moi bos días, señorías, público asistente. No contexto de crise económica actual, as negociacións e o debate aberto para definir a futura reforma da PAC atopan atrancos engadidos, onde as perspectivas financeiras a curto prazo definirán as posturas dos diferentes estados, cando menos seguramente influirán directamente. Por esa razón, resulta de vital importancia o planeamento estratéxico da posición española e, polo tanto, da nosa comunidade para o vindeiro período transitorio que se discute, onde as decisións que se adopten condicionarán o desenvolvemento futuro do sector agrogandeiro galego e do noso rural. A postura na defensa das necesidades específicas de Galicia debe ser unánime, aunando posturas na procura das condicións máis satisfactorias para Galicia na previsible diminución de asignación de fondos comunitarios, xa que a reducción drástica destes implicaría danos inmediatos na economía e no emprego. A estrutura do rural galego modificouse notoriamente respondendo ás estratexias definidas durante estes anos, acadando ratios en liña coas medias europeas, pero coa carga de envellecemento da poboación e o escaso dimensionamento das explotacións. Realidades específicas da nosa comunidade que, ao igual que outras rexións, debemos ser quen de evidenciar para actuar en consecuencia, buscando proseguir co desenvolvemento rural e manter o seu peso. Ademais destes condicionantes, na nosa comunidade, sectores estratéxicos como o gandeiro, o lácteo e o cárnico ou forestal adquiren maior relevancia pola súa porcentaxe representativa a nivel de Estado e dentro da flexibilidade que Europa permite aos Estados membros, debemos atopar un liderazgo que se traduza en beneficios directos na renda dos produtores, agora cando máis se precisa. En definitiva, acadar a transparencia e a estabilidade nos mercados que se persegue e que será garantía da súa permanencia. No pasado evidenciáronse posturas febles, primeiro en Bruselas na defensa dos intereses de España, e mesmo na anterior legislatura foron moitas as voces que discreparon co acadado, en termos reais e en termos relativos con outros países. A xestión do Ministerio e do Goberno socialista de Zapatero non acadou para o noso país e para a nosa comunidade medidas diferenciadoras e específicas. Pasamos por criterios xeralistas, sen ter en conta as demandas que requerían de posturas máis firmes, que evidenciaran o peso do noso país, como fixeron outros países, como foi o caso de Italia. Estou a referir no reparto das cotas. No futuro, e co cambio de titular do Ministerio, cambio que evidenciou a necesidade de mudar as estrategias que se perseguían ou, cando menos, os resultados nulos que se acadaban, no futuro espérase recuperar os privilexios adquiridos con gobernos de Aznar, cando España conseguía diferenciarse nos repartos, nas tomas de decisións e defender as súas especialidades. Facía referencia a señora Paz que no 2003 con gobernos de Aznar se fixo o anuncio da fin da continxentación, pero dende o 2003 ata o día de hoxe puídose ter unha postura firme e decidida de España si se interesaba a defensa da prorrogación deste sistema de continxentación. Sabemos
que a evolución nestes anos foi moi notoria e as discrepancias, as circunstancias difieren moito do 2003 ao 2010 no ano que nos atopamos e máis aló no 2013 e 2014 que estamos a discutir. Tamén esperamos que os criterios a nivel estatal muden e lonxe de discrepancias políticas se atopen solucións para sectores con peso evidente e con dificultades que lastran a nosa economía. Falamos do sector lácteo, como dicía, falamos da aplicación da Lei do Desenvolvemento Rural, do desenvolvemento de futuro onde a dispersión poboacional de Galicia, a estrutura das nosas explotacións, a súa diseminación, a orografía, deben condicionar as demandas, deben posicionar uns requerimentos que teñen que responder a criterios diferenciadores da nosa rexión. Nos obxectivos que fundamentan e nos que coincidimos, como son frear o despoboamento do rural, apostar por manter a actividade productiva xeradora de emprego e benestar social, garantir o abastecemento e a seguridade alimentaria, respetando condicionantes de benestar animal e a colaboración no sostemento medioambiental do entorno rural cunha xestión sostible dos recursos naturais, atópanse as directrices futuras que, xunto con outras premisas que afectan aos mercados, concretamente a súa estabilidade e a súa protección, condicionan e sustancian un debate que se veu dando ao longo dos últimos meses e que se traducirá no vindeiro ano nun marco xurídico que asente as bases para un período curto pero intenso, precursor da reforma no horizonte do 2020. Algunhas consideracións que se fixeron, por exemplo, en referencia aos pagos directos. Decir que, na actualidade, estas medidas son necesarias para manter non só a renda e o poder adquisitivo de calquera actividade agrogandeira, senón tamén para asegurar a súa pervivencia e viabilidade. Vostedes afirmaban que non influen ou que o adianto de pagamentos únicos pois non tiveron consecuencias directas na nosa economía. Realmente, vostedes non están apegados á rúa, non están apegados ao sentir maioritario dos titulares de explotacións que precisan e demandan estes adiantos. De feito, no 2009, incluso Madrid cuestionaba estes adiantos e este ano foron quen de demandalos e Europa de permitilos. Tamén foi a xestión desta nova consellería a que propiciou que se fixeran pagamentos de axudas de convocatorias que os nacionalistas tiñan atrancadas. Non sei se era unha xestión deficiente, se atopaban atrancos ou non eran quen de dar resposta rápida e áxil como se precisaba. Estamos falando da PAC e dos pagamentos únicos, señora Paz. Estamos falando de uns fondos que debemos seguir demandando, que deben ser igual de fortes. Eu creo que aquí a postura dos grupos coincide, pero a defensa nos diferentes foros non é tal, porque a defensa contundente e firme da Xunta de Galicia nos referente ás axudas directas non se transmite dun xeito similar ao nivel do Estado. Esperemos que coa nova titular do Ministerio de Agricultura estas defensas e a Galicia teña unha voz directa e sepa acadar maiores resultados que a súa predecesora. Na actualidade, os fondos europeos permiten consolidar liñas estratéxicas que suporán a mellora de sectores específicos. Suporán a supervivencia e a xestión de explotacións e moverse, traballar na súa diversidade, na súa competitividade. Falan vostedes do Banco de Terras e falan vostedes fixeron referencia a por favor, realmente o seu discurso muda dependendo do que se está a falar. Estamos falando de primar a base territorial e o cuidado do medio natural, das explotacións gandeiras e da poboación do rural, que ligada, vencellada sempre a unha actividade agrogandeira, pois non só será o sustento de esa actividade económica que xerará emprego no rural, senón que tamén
será o motor que tire doutras como o turismo, as infraestructuras. Realmente, no debate de orzamentos de onte, facían referencia á mingua do orzamento da Consellería de Medio Rural e ligado exclusivamente ao desenvolvemento rural e á economía, cando no rural tamén hai xente maior, tamén se demandan servizos de dependencia, onde as directrices de Europa fan fincapé, onde hai que facer máis investimentos en infraestructuras viarias, onde se está demandando fondos de cofinanciamento. Eu creo que aínda estamos esperando por uns 19 millóns dun PEIN aí do 2010 que a postura aínda do goberno estatal non é clara. Falando tamén dos mercados, destacamos, como moi ben decía o conselleiro, de garantir mercados comunitarios aos produtores europeos e, polo tanto, aos produtores galegos e galegas en igualdades de condicións de produción que outros países terceiros fora da UE. Tamén con esta política son moitos os detalles que se poden e as posturas que eu creo que aquí o conselleiro foi quen de explicalo, só que as voceiras ou non atenderon ou non quixeron entender o que dende a Consellería e dende a Xunta de Galicia se demanda. E mesmo se permitiron o luxo de aconsellar ao presidente Feijóo que realice aló por Europa as tarefas. Realmente, señora Paz, a prepotencia que vostedes amosaban cando gobernaron siguen téndoa na oposición, pero eu creo que cada un e cada grupo político define a súa postura e a sociedade, neste caso titulares de explotacións, veciños e veciñas do rural galego, poden por e seguirán pondo a cada un na súa situación. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora García Pacín. Réplica do conselleiro do Medio Rural. Moitas gracias, señora presidenta. Señora Verde, señora Paz, das súas intervencións eu deduzo que non teñen vostedes críticas, diferencias salientables á posición que a Xunta de Galicia acardou coas organizacións agrarias. Eu non escoitei diferencias salientables, algunha cuestión que plantexou a señora Paz relacionada coa vinculación das axudas directas á produción e co que comentarei máis adiante. Resulta certamente sorprendente que poidan decir, despois da explicación que fixen sobre aspectos concretos de calado respecto da futura orientación que esperamos para a política agraria común, que solamente falei de filosofía e de orientacións xerais. Eu penso que ou ben non saben ben de que estamos a falar ou ben, efectivamente, como decía a portavoz do Grupo Popular, non estuveron moi atentas. En calquera caso, eu teño claro neste momento que non teñen vostedes unha posición propia, que non teñen propostas e que, polo tanto, realmente se dedican exclusivamente a decir vaguedades e se dedican exclusivamente a botar a culpa de todo aos gobernos do Partido Popular, aínda que sexan as cousas máis peregrinas. Eu penso que iso non é a forma de avanzar, desde logo eu penso que falar de que as xestións que fai o presidente da Xunta de Galicia en Europa para conseguir manter unha transitoriedade nos fondos europeos, falar nos termos en que falou a señora Paz, non solamente me parece pouco riguroso, pouco respetuoso, sino que me parece, ademais, un insulto aos cidadáns, señora Paz. Eu penso que hai que ter un poquinho máis de respeto institucional e hai que ter un poquinho máis de rigor cando se abordan cuestións que teñen moita trascendencia para as vidas dos agricultores en xeral dos cidadáns de Galicia. Mire, no que se refire ás propostas da Comisión Europea que fixo a semana pasada,
Vostede me decía que non falei deso, e que non falei de propostas que a Comisión Europea aínda non puxo sobre a mesa. Eu non acostumbro a falar de propostas que non existen formalmente, pero si que tamén falamos deso. Eu quixera comentar que esta comparecencia está pedida para falar da posición de Galicia. Eu estou seguro que se eu empezara hoxe a miña comparecencia falando do papel da Comisión, da comunicación da Comisión a semana pasada, pois me dirían que eu veño aquí a falar da posición de Galicia e non da Comisión Europea. Pero se quere comentámolo, porque eu penso que en líneas xerais a posición, a comunicación da Comisión Europea é unha comunicación que ten unhas coincidencias grandes co papel que a Xunta de Galicia acadou coas organizacións agrarias, decirlle que non llo comunicamos ás organizacións agrarias, senón que foi acadado no Consello Agrario coas organizacións agrarias. Eu, invitolle a que vexa simplemente as propostas da Comisión Europea en relación coa parte central da reforma, cos pagamentos directos, para ver como as liñas xerais son plenamente coincidentes, como somos plenamente coincidentes na necesidade de exigir o mantemento dunha actividade agraria para poder cobrar as axudas, que é un aspecto fundamental, ou como é coincidente no aspecto de manter os dous piares da PAC. Por lo demais, eu non necesito recordarlle que as posturas ao longo de Europa son moi variadas, moi diferentes, e, polo tanto, eu quixera salientar que esta coincidencia é importante, nos valorámola, pero, como dixen eu tamén anteriormente, haberá que esperar a ver as propostas concretas para avaliar realmente cal é a súa influencia e cal é o seu resultado para a realidade da nosa comunidade. O que si vou a comentar é unha cuestión que penso que ten unha relevancia importante, que é o feito de que as axudas directas aos agricultores que, insisto, se deberían otorgar aqueles que fan unha actividade agraria exclusivamente, teñan ou non teñan unha vinculación con producións concretas. Isto é un aspecto de certo, digamos, alcance técnico, pero que é importante e quixera comentalo. Mire, eu penso que a exposición que ten unha administración como a nosa, e un sector agrario como é o noso, representado polas súas organizacións agrarias, ten que ser unha posición realista que este no contexto do debate. Eu penso que posicións que se saben fora do debate realmente poden ser moi bonitas, pero, desde logo, non teñen alcance. En estes momentos hai que saber que realmente hai en marcha unhas negociacións no ámbito da Organización Mundial de Comercio, a chamada Ronda de Doha, que precisamente foron as que motivaron no seu momento a decisión das institucións europeas de desvincular as axudas da produción diante da necesidade de acordar dentro destas negociacións comerciais unha redución dos apoios que distorsionan o comercio. E dentro destas negociacións, que se ben non se chegaron, aínda non se remataron certamente, e que están nun estadio incerto, si é verdade que Europa fixo xa concesións importantes. E eu non vexo a Comisión Europea acordando unha reforma, e non vexo tampouco nin ao Parlamento nin ao Consello de Ministros acordando unha reforma que vaya radicalmente en contra das concesións que, acertada ou de forma desacertada, fixo xa a Comisión en estas negociacións. Mire, o excomisario Mandelson, no seu día, xa aceptou expresamente que o montante de axuda que distorsiona o comercio, é dicir, as axudas que están vinculadas ás producións, é dicir, da caixa ámbar da OMC, tiña que reducirse ao menos un 75%. Se aceptou que o montante global da axuda, que é a axuda que engloba a axuda da caixa ámbar, máis as axudas englobadas no que se conoce as axudas de minimis e a caixa azul, tiñan que reducirse un 70%. Xa admitiu que tiña que haber límites no montante global de axudas por produtos específicos, e non solamente no global. Admitiu
que a Caixa Azul se tiña que limitar ao 2,5% da produción final agraria, xa admitiu que as axudas á exportación tiñan que rematar definitivamente e xa admitiu que, por exemplo, no capítulo de acceso ao mercado, a porcentaxe mínima de reducción na produción arancelaria tiña que chegar ao 54% no global, incluindo os produtos sensibles, e que os produtos sensibles non podían ser máis de entre o 4 e o 6%, e que nestes produtos teria que haber certa reducción, aínda que unha reducción menor. Bueno, coñecendo isto, volver a falar de vincular os máis de 35.000 millóns de euros que a Unión Europea pagou aos agricultores en exercicios pasados a produción e, polo tanto, pasar a engrosar esta caixa ámbar é totalmente irreal. E, polo tanto, eu penso que temos que esforzarnos en buscar fórmulas que as pode haber para que as axudas que se otorgan aos agricultores se otorguen a agricultores en activo e que estas axudas non estando vinculadas a producións concretas poidan, sin embargo, enclavarse dentro de unha caixa verde con unha reformulación desta caixa verde dentro da negociación. Outra fórmula eu non a vexo, pero, desde logo, as palabras e o papel o aguanta todo, pero, desde logo, non conforma ni moito menos unha posición realista. Por outra parte, eu quixera facer referencia a algunha cuestión que sinalou aquí a señora Verdes en relación coa Unión Europea, coa política agraria comunitaria e a xestión do Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño. Eu penso que raramente me escoitarían a min unha crítica nin aquí nin fora daqui que non tuvera un fundamento concreto en relación co Ministerio, co cual me sorprende moito que se me acuse a min de facer oposición ao Ministerio, ou máis ben penso que exactamente ao contrario. Ao menos hasta fai un mes. Pero, mire, señora Verdes, o último que me podía esperar é que fixera vostede aquí alarde da xestión do Goberno de España durante a presidencia española. Eu rétolle a que me diga unha sola medida legislativa mínimamente relevante para a agricultura que se tomou durante a presidencia española. Por lo tanto, vamos a non falar desas cousas, muller, non me faga falar deses temas porque realmente eu penso que non nos leva a ninguna parte. O que sí que nos levaría a algunha parte é observar, aínda teño esperanzas delo, porque eu sou unha persoa optimista, como saben, pois unha posición un poquinho máis construtiva por parte dos grupos políticos respecto a cuestións como é a reforma da política agraria común que tanta relevancia ten para os nosos agricultores e gandeiros. Eu penso que aquí se falou de conformar unha posición común, unha posición de país. Esta posición, nestes momentos, existe en canto ao que se refire á Xunta de Galicia e ás organizacións agrarias representativas. Esta é unha posición que se vai a defender, se vai a seguir defendendo, xa se defende, de feito, no ámbito nacional e no ámbito comunitario. E eu bríndome, se así o desexan, a que esta sexa tamén unha posición compartida polos grupos políticos, que esta posición se poida ir, por suposto, modulando conforme este debate vai avanzando. Este é un debate que non fixo máis que comenzar, é un debate que nos vai a ocupar probablemente, ao menos todo o ano que ven, e, polo tanto, eu penso que sí sería importante que teñamos claro cales son as prioridades que benefician e que interesan a nosos agricultores, a nosos gandeiros, ao noso medio rural, polo tanto, e cales son a defensa que eles esperan que desde a Xunta de Galicia e desde os grupos políticos podamos facer polo ben dos seus intereses. Moitas gracias. Moitas gracias, conselleiro. Posibilidade de apertura de rolda especial de aclaracións polo Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra a señora Paz Franco. Gracias, señora presidenta. Mire, señor conselleiro, con toda a modestia, yo digo, por parte do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, o noso discurso, se de algo estuvo exento, foi de vaguedades. Se alguén tivo un discurso vago a respecto de cal é a posición da Xunta de Galiza foi vostede. E tamén permítame que yo diga que en máis tempo empregou en falar
das propostas que están enriba da mesa en torno á reforma da política agraria común foi o Bloque Nacionalista Galego. Eu, a verdade é que o resto do tempo estuve aquí asistindo a un debate que era, sobre todo, menos sobre a reforma da política agraria común. Por certo, señora García Pacín, puxo vostede a venda antes da ferida, é que é tan moi difícil a situación para poder sacar algo bueno. Foi o que nos veu a decir na súa intervención. Mire, señor conselleiro, a respecto do seu realismo, fai 4 ou 5 anos, seguramente moitas das cuestións que hoxe se están a debater no ámbito da Unión Europea e que teñen vinculación coa política agraria común eran consideradas rancias e extemporáneas por moitos de vostedes, por moitos na Unión Europea e, sobre todo, por vostedes, como é o tema das relacións contractuais, da fixación de precios, do papel das interprofesionais. E, sin embargo, tamén, con toda a modestia, eu digo, desde Galiza e desde o nacionalismo galego empezouse a falar insistentemente desas cuestións e hoxe están na axenda política da Unión Europea. O seu realismo leva a decir que a soberanía reside ni máis ni menos que na Organización Mundial do Comercio, porque vostede asume, e o dice aquí con toda a naturalidade do mundo, que como a Organización Mundial do Comercio ten decidido que a Unión Europea ten que detraer recursos da Caixa Ámbar, axuda aos produtores, e da Caixa Azul aos mercados para destinalo todo á Caixa Verde, vostede asume eso sin ningún complexo e, sin embargo, nós, os nacionalistas, que non somos tan realistas, pero somos moi rancios, creemos que a soberanía reside nos parlamentos, a galega neste e a da Unión Europea no Parlamento Europeo. E, polo tanto, ten que ser o Parlamento quen decide a onde se destinan os recursos. E nós defendemos que se destinen aos produtores e ao mercado. E esa é a nosa posición a ese respecto. Mire, dixo vostede que vostedes tiñan grandes coincidencias co documento, coa comunicación que presentou a Comisión. Non falou vostede de cousas tan importantes, porque no documento simplemente se fai unha mención. No 2015 remata o réxime de cuotas no sector lácteo. Vostede non fixo ningunha soa mención a que antes de que finalice este ano a Comisión ten que emitir un documento, porque así o pon o chequeo médico da PAC, acerca de como influiu o incremento gradual de cuotas para poñerlle fin precisamente no ano 2015 na desestabilización dos mercados, e tiña tamén que propor medidas para facer frente a esas posibles distorsións. Houbo ou non houbo distorsións? Que fixo a Xunta de Galiza para incidir en que o documento da Comisión recolla algunhas medidas para paliar a situación que provocou esa decisión no sector lácteo? Fixo algunha medida a ese respecto? Renuncian xa vostedes definitivamente a incidir na Unión Europea para retomar este debate en torno ao fin das cuotas do sector lácteo e a reterraxe suave? Do seu discurso debo entender que renuncian vostedes absolutamente a eso, porque di vostede que esencialmente están de acordo e que teñen grandes coincidencias co documento, cando a eso só lle dedica 3 palabras. No 2015 rematan as cuotas na Unión Europea. E agora quixera ver se pode concretar un pouco máis en que son as grandes coincidencias que ten o Goberno galego en relación co documento da Comisión. Porque hai 3 opcións. Con que opción están vostedes de acordo? Que a primeira, que dice esencialmente que non vai haber cambios nos pagos directos e que se consolidan as medidas de mercado que xa había, e que a respecto da política de desenvolvemento rural se siguen as orientacións do chequeo, é dicir, que a modulación vai para política de desenvolvemento rural, é dicir, o que se lle quita aos gandeiros para a política de desenvolvemento rural. Están vostedes máis de acordo coa opción 2, que propón un novo reparto do que falaba eu antes, das axudas directas, establecendo unha prima base, todas elas desvinculadas, e só unha obrigatoria, só unha vinculada que non é obrigatoria? Ou están vostedes esencialmente de acordo coa opción 3, que dice que o que propón é a eliminación gradual
gradual dos pagos directos Vaya na súa rematando, forma señora actual Paz, por favor. e que as medidas deben concentrarse todas e os orzamentos deben concentrarse todos na política de desenvolvemento rural. Concrete vostede, por favor, señor conselleiro, en que están de acordo. E, desde logo, dígolle que neste grupo parlamentario vai atopar bastante máis colaboración da que o anterior goberno atopou cando do chequeo médico da PAC se tratou no seu grupo parlamentario e nomeadamente no actual presidente da Xunta de Galiza. Eso sí, terá que vostede establecer as pontes, terá que vostede remitirnos un documento no que fixe a posición concreta da Xunta a respecto do documento que anda circulando, que é sobre o que temos que debatir, non sobre filosofía. E despois convóquenos vostede a cantas reunións queira, que o Bloque Nacionalista Galego, desde logo, sempre estará disposto a arrimar ao ombreiro e a fornecerlles de propostas para defender os intereses dos nosos labreos e dos nosos gandeiros. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Paz. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Verdes Gil. Moitas gracias, señora presidenta. Señora Pacín, segue vostede na súa liña. Eu non sei como se atreve vostede a vir a falar aquí do sistema de cuotas, que xa lle refrescarei a memoria sobre do posicionamento e das actuacións do gobernos do Partido Popular. Non sei como se atreve vostede a decir aquí que a falar do PEIN do 2010 cando teñen pendente o PEIN do 2009 que non foron quen de executar. Non sei como se atreve vostede a falar aquí da Lei de Desenvolvemento Rural Sostible cando vai facer perder a Galicia, porque vostedes non están facendo, señor conselleiro, o traballo que tiñan que facer, 16 millóns de euros precisamente para aplicar en políticas no medio rural, e non sei como se atreve vostede aquí a falar de benestar animal cando dan marcha atrás e retroceden nos trunfos acadados en trazabilidade privatizando o servicio de identificación animal. Dende logo, hai que ter valor e hai que ter moi pouca vergonza e moita cara dura. Señor conselleiro, mire, a vostede xa lle coñecemos todos os estados de ánimo. A mí me parece moi ben que sexa vostede optimista, parece ser que vostede onte se mostrou esperanzado ao respecto da comunicación da Comisión Europea, hoxe mesmo dixo vostede que tamén estaba esperanzado, xa o coñecemos irritado e o que queremos velo é comprometido. Comprometido cos gandeiros e gandeiras galegas e traballando a prol dos gandeiros e das gandeiras galegas. E certamente ese compromiso non se albisca, señor conselleiro. Mire, o Grupo Socialista, claro que estamos de acordo coa comunicación que recolle e sintoniza coas conclusións que se impulsaron dende a presidencia española, porque era o que tocaba e se puxo en marcha ese grupo de alto nivel e se sentaron as bases para esa comunicación e ese debate que se tivo ao longo de todos estes meses. Estamos de acordo? Pero claro, ese documento ten inconcrecións e o que merece é que se concrete unha posición do goberno galego e en referencia ás necesidades do sector agrogandeiro galego. E, dende logo, ese posicionamento ten que pesar sobre a posición que vai a defender o Goberno do Estado na Unión Europea. Porque só o sector lácteo representamos o 56% da produción e o 36% dos produtores. Polo tanto, señor conselleiro, nun contexto no que a política agraria común define como obxectivos a produción viable de alimentos sans e seguros, a xestión sostible dos recursos, o desenvolvemento territorial equilibrado, con 2 piares e unha redistribución dos pagos directos, que vai eliminar, con toda seguridade, as referencias históricas das axudas, pois se ven España recibe axudas por debaixo da media europea, esa redistribución que elimina as referencias históricas vai nos perxudicar. E nese senso, señor Juárez, debera vostede estar traballando para que pesara a necesidade de establecer criterios de redistribución dos fondos ligados precisamente ao desenvolvemento da actividade agraria, que tivese en conta as peculiaridades das explotacións galegas, que tivera en conta o emprego creado, que tivera en conta o contexto socioeconómico e o contexto medioambiental no que desenvolven a actividade agraria as explotacións agrarias, que contemple a posibilidade de limitar as axudas para precisamente atender as necesidades desas pequenas explotacións que temos en Galicia. Pero ese compromiso non o escoitamos. Dificilmente
pode ser, señor conselleiro, ese o seu compromiso. Porque, mire, cando o Partido Popular tivo responsabilidades de goberno no reparto da cuota, por exemplo, repartiron toneladas de cuota con criterios de proporcionalidade para todos os territorios iguais, decían vostedes. Pero, claro, non hai maior desigualdade que tratar por iguais os que non son iguais. E, dende logo, ese reparto prexudicou as explotacións galegas, sabe? Mire, dificilmente vai poder vostede defender un modelo que aposte e contemple pagos polos servicios medioambientais que realizan os gandeiros á sociedade. Porque vostede, nestes 20 meses de xestión, recordaron precisamente as axudas a aquelas explotacións que coidan o medio, que limpan o monte, aquelas explotacións que realizan unha actividade que non é posible outra actividade nesas zonas do territorio, que contribuyen á prevención de incendios, que xeran emprego e fixan poboación. Dificilmente, señor conselleiro e señorías do Partido Popular, dificilmente podrán vostedes apoiar un modelo que apoie aquelas explotacións que exercen a súa actividade ali onde é máis costoso. Porque centos de veces lle escoitamos neste Parlamento defender café para todos para o reparto das axudas polo artigo 68, que é equiparable a ese modelo adicional dos pagos. Dificilmente, señor conselleiro. Mire, o conselleiro de Extremadura onte defendía ese modelo e ten a Extremadura o 31% da superficie das explotacións en zona desfavorecida. Nos en Galicia temos o 78% das explotacións. Pero, claro, dificilmente podrá vostede defender ese modelo. Dificilmente podrá defender un modelo que permita a xestión dos mercados para en momentos de crise como a actual se poidan producir desequilibrios. Porque vostedes apoiaron precisamente as industrias que non cumplen e que non cumpren os contratos. Dificilmente podrá apoiar un segundo piar que sirva para mellorar as rendas, que sirva para modernizar as explotacións, porque vostedes dilapidaron o Servicio de Desenvolvemento Rural recortándolle un 57% e recortando ademais os fondos europeos nun 20%. Nun momento de crise o que deberá facer era aproveitar precisamente eses fondos. Mire, se ten de verdadeiramente ese compromiso, pode vostede contar co Grupo Socialista, senón moito me temo que poñemos en dúbida a súa defensa e a defensa que vai a facer do sector agrogandeiro galego no ámbito da Unión Europea. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señora Verdes. Polo Grupo Popular, ten a palabra a señora García Pacín. Grazas, señor presidente. Os nacionalistas, ao igual que se dixo onte, siguen sendo incongruentes coa realidade e andan a contracorrente. Vostedes, por opoñerse que non quede, oporse a todo o que ven de Europa, a todo o que ven imposto. Realmente esa non pode ser unha postura intelixente. Primeiro haberá que valorar, haberá que estudar o que se propón. Se a Xunta de Galicia propón un documento, unha postura negociada e coñecida polas organizacións, vostedes non son quen de sumarse, porque resulta que na pasada legislatura houve un amago de acordo e frustrouse. Pero é que, señora Paz, vostede sabe que as relacións para que se chegue a un acordo teñen que ser dos dous bandos e non se pode impor. Non se pode achegar un documento asinado que non se precisen, se se precisaran modificacións, poder incluílas. Entende? Cando un acordo non se dá é por non culpa dun só. Existen máis axentes nesa negociación. Ben, a señora Verdes volve a facer referencia á xestión tan espléndida e tan maravillosa que o Ministerio leva ou ten para con Galicia. Realmente, señora Verdes, eso non o creen, eu creo que nin os socialistas galegos, porque algunhas veces teñen que sacar pudor de onde o teñen ou intentar non avergoñarse de como nos tratan en Madrid. Realmente, vostede dixo aquí a cifra porcentual do sector lácteo, o que representamos a nivel estatal para este sector. Galicia foi ninguneada por unha señora ministra que mesmo repartiu fondos adicionais, como vostede dice, café para todos, pois fondos adicionais que ían a sectores que tiñan dificultades específicas, repartiunos sin ter en conta que o sector lácteo e o peso no Estado e o que representa para Galicia era estratéxico. E a posteriori, desos 300 millóns non foi quen de achegar
a todas as explotacións que estaban pasando dificultades económicas. Non, fixo un reparto que despois vostede culpou ou pediu á Administración galega que fora quen de poñerlle a maño. Realmente falamos de ninguneo co sector lácteo. É un debate repetido en moitas ocasións e do que non nos imos a cansar. Pero é hoxe o día que seguimos esperando por contratos homologados, por un decreto estatal que regule os contratos homologados, onde as negociacións colectivas que na reforma da PAC están presentes no debate, onde os produtores, onde os axentes máis febles da cadea da produción primaria, en concreto do sector lácteo, precisan de defensas contundentes. Realmente, a ex-ministra estivo desaparecida, pero moito nos tememos que as expectativas creadas tanto na presidencia de quenda de España na UE, como as expectativas creadas agora de cara á regulación o que se pode acadar na interprofesional láctea, pois o Ministerio non é quen de tirar, non é quen de ser o motor para chegar a que o sector lácteo teña ou mude realmente e se poida beneficiar os produtores, porque responsabilizar a Xunta de Galicia dos prezos da nosa comunidade cando en diferentes debates se viu que as especificidades da nosa comunidade, que os mercados globalizados, pois son quen de achegar a unhas conxunturas que son as que determinan estes prezos. Realmente a demagoxia política utilízase, eu creo que con exceso, dende esta tribuna. Señor conselleiro, rematamos segundo principiamos, e citando: o Goberno conta co apoio do Grupo Parlamentario ao que pertenzo para, como moi ben vostede dice, acadar un pacto político e social por riba das diferenzas políticas e conseguir reverter unha situación que non é a ideal, que non é a desexada, porque a vocación de permanencia do rural garante o alicerce da economía do territorio galego. Tamén sustenta a preservación do medio natural con unha explotación sostible dos recursos naturais, xerando emprego, buscando o reequilibrio onde servizos como a implantación das novas tecnoloxías ten que chegar ao rural, onde o investimento en infraestructuras ten que ser unha realidade e onde todos os fondos, e falouse aquí dunha reforma que vai ter un debate longo, onde todos temos que estar apoiando con unhas posturas en defensa dos nosos sectores, pero é que temos, ademais, que buscar implicar a sociedade, os axentes, non só os asentados no rural, senón a toda a sociedade, porque toda a sociedade se beneficia dos veciños e das veciñas da actividade económica do rural. Moitas grazas. Moitas grazas, señora García Pacín. Pecha o debate desta comparecencia o conselleiro, o señor Juárez Casado. Moitas gracias, señor presidente. Señoras e señores deputados, eu quixera comezar este último turno facendo unha referencia a unha cuestión como é o réxime de cuotas que foi referido por parte da señora portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nos preguntaba cal é a nosa posición. Eu estuve explicando pormenorizadamente aquí a posición que a Xunta de Galicia acadou coas organizacións agrarias respecto da reforma da política agraria común. En esa posición, que, insisto, é a da Xunta de Galicia e das organizacións agrarias, efectivamente, non se fai tampouco referencia ao réxime de cuotas. Realmente, eu penso que se pode debater canto se queira sobre o réxime de cuotas. Eu son máis partidario de debatir sobre as cuestións máis prácticas de futuro, porque, efectivamente, como vostede mesma recoñeceu, a Comisión Europea dá por pechado o debate, aínda falta da comunicación que nos ten que facer sobre este tema. Realmente, pois, a mí me sorprende que non somente, me chama a atención que o seu grupo pois mantén posicións respecto a isto pois que van cambiando conforme cambian os tempos e resultan sorprendentes, sobre todo cando un volve a vista atrás da historia.
Pero tamén sí que me chama a atención o seu empecinamiento en tratar de culpar ao Partido Popular, aos gobernos do Partido Popular, de todos os males. Mire, eso realmente resulta chamativo. Vostede sabe perfectamente que o réxime de cuotas, cando se instaurou no seu momento, moi pouco antes da entrada de España na Comunidade Europea, foi concebido como un réxime temporal, que se concebiu ata unha data concreta. Antes desa data concreta, se fixeron sucesivos aprazamentos dese réxime e se acordaba que o réxime que iba a rematar en un ano, pois remataba 5, 6, 7 anos máis tarde. E eses aprazamentos sucesivos se foron facendo ao longo da historia deste réxime de cuotas e chegou un momento en que non se fixo ese aprazamento e se aceptou que esa data que figuraba no regulamento anterior pois non se prolongaba máis aló. E iso sucedeu no ano 2007, cando o Partido Socialista gobernaba en Madrid e, polo tanto, se sentaban no Consello de Ministros e vostedes os apoiaban entusiasticamente no Congreso dos Deputados e formaban un goberno xuntos en Galicia. Polo tanto, se alguén é responsable da desaparición do réxime de cuotas, son vostedes. Pero eu insisto en que ese tema, efectivamente, non está no documento que as organizacións agrarias e a Xunta de Galicia acordaron, porque as organizacións agrarias e a Xunta de Galicia estiman que ese é un debate que no ámbito europeo está pechado e que non é productivo falar de cousas sobre as cales os demais non falan, porque senón nos quedamos solos falando de algo sobre o cal ninguén nos escoita. No que se refire ás opcións, vostede me dice cal é a súa posición respecto ás 3 opcións que dá a Comisión Europea na súa comunicación. Eu penso que está moi claro, da miña exposición, penso que está moi claro que moito antes de que a Comisión Europea fixera esta comunicación, Galicia xa tiña unha posición e esa posición encaixa claramente nunha das 3 opcións que é a segunda, evidentemente, porque ademais están pensadas para que solamente sexan, digamos, para que a maior parte dos que o len entendan que a máis razonable é a segunda, e vostede sabe perfectamente. Pero, eu insisto, viñen aquí a falar da posición da Xunta de Galicia e das organizacións agrarias e penso que expliquei cuestións que, insisto, son importantes porque, cando se fala dunha reforma do calado da política agraria común, os principios son moi importantes. E se desde os principios vamos ao detalle, entonces avanzaremos de xeito coherente e tendremos legitimidade nas nosas negociacións e se facemos ao revés, se empezamos polo final, polo resultado que queremos e non nos baseamos nuns principios e nuns pasos a dar, eu penso que o resultado me refiro ao resultado en termos económicos exclusivamente, entón vamos a ter moi difícil fundamentar unha posición coherente. Eu dixen aquí e insisto en que a nosa posición é lograr que a política agraria común sexa unha política forte, ben dotada presupuestariamente, con 2 pilares, con unha parte de sostén de rentas e de sostén dos mercados e outra parte de desenvolvemento rural. Expliquei claramente que os instrumentos de xestión dos mercados non solamente teñen que permanecer, senón que teñen que ser reforzados e expliquei algo que, insisto unha vez máis, é moi relevante e é que as axudas actualmente totalmente desvinculadas da produción, nestes momentos teñen que exigir esas axudas directas que os seus destinatarios sexan agricultores activos. Esa é a nosa posición. E é unha posición, ademais, que hai que ser conscientes de que no entorno deste debate, onde están os 27 Estados membros, todas as rexións europeas, temos que tocar dentro da orquesta, porque se tocamos fora da orquesta, evidentemente nos van a arrinconar e ninguén nos vai escoitar. É moi necesario que a nosa posición sexa unha posición que sirva para o conxunto de Europa. Temos que facer unha política común, señora Paz. Non é neste momento, nin en ningún, neste contexto, non é constructivo tratar de facer unha posición donde non teñan encaixe de ninguna maneira as demais posicións da meirande parte da maioría dos povos de Europa. Por lo tanto, temos que configurar unha posición realista, unha posición que sirva
para o avance do conxunto da agricultura europea é que non pode ser unha posición que consista exclusivamente en mirar para nós mesmos, porque iso non nos leva a ninguna parte. Eu agradezolles aos tres grupos o seu ofrecemento para poder acordar posicións comuns nesta materia. É importante que teñamos claro cales son as partes que compartimos. É posible que haxa algunhas cuestións que non compartimos e que tendremos que vivir con elas, pero sin que elo perturbe, na miña opinión, unha posición que no fundamental penso que pode ser unha posición acordada. Nós temos un documento neste momento de posición que acordamos coas organizacións agrarias. Eu vou remitir aos grupos e espero, lóxicamente, as suxerencias para seguir avanzando nesta posición e para seguir conformando unha posición que, lóxicamente, pode sufrir modificacións ao longo do tempo e que, lóxicamente, ten que irse adaptando ao decurso do debate. Os gandeiros, os agricultores e as agricultoras galegas se xogan moito nesta reforma e eu penso que o que esperan de todos os grupos, o que esperan, por suposto, do Goberno, son posicións constructivas e posicións que permitan acadar os obxectivos que todos perseguimos. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, conselleiro. Apartado de mocións, comenzamos polo do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa da señora Bouza Santiago, sobre as actuacións para levar a cabo en relación coa construción en Galicia de novas infraestructuras sanitarias de atención primaria. A esta moción presentáronse emendas polo Grupo Popular e polo Grupo dos Socialistas de Galicia. Ten a palabra para formulala a señora Bouza Santiago. Grazas, señor presidente. Bos días, señorías. No ano 2009, Andy Rose, que é o director executivo do programa gubernamental de PFI do Reino Unido, remitiu un informe ás autoridades sanitarias británicas que decía: deben agardar un panorama crediticio desértico en 2010 e en 2011 para o programa PFI. As PFI foron o plan principal do Servizo Nacional de Saúde británico para a construción de novos hospitais, especialmente porque non se incluían no balance, pero nunca houbo plan B. Sóalles, señores do Partido Popular, nunca houbo plan B. Agora, seguía este señor Rose, ningún banco ten fondos nin é probable que os teña nos próximos anos. A falta de plan B impedirá levar adiante novos hospitais. A resposta obvia, o plan B, é volver ás formas tradicionais de préstamos gubernamentais, que en todo caso son sempre máis económicos. É obvio para os británicos un novo plan B. Para cando será obvio para a Xunta de Galicia? Os mercados de crédito teñen prácticamente desaparecido. Concluiránse poucos PFIs, moitos xa se teñen suspendido. Os créditos bancarios son insuficientes e ineficientes como fonte de financiamento a longo prazo e é inxenuo pensar que volveremos a corto plazo ás tasas de 2007. Non é unha avaliación feita polo BNG, senón pola súa consultora de cabeceira, PricewaterhouseCoopers, a consultora que debe decidir e avaliar as ofertas do novo Hospital de Vigo. Non os advertiron a vostedes, señores do Partido Popular, a súa consultora de cabeceira, de que o PFI era un modelo fracasado? En maio de 2010, o Real Decreto de Medidas Extraordinarias para a Redución do Déficit establece unha nova precaución aos contratos PFI considerando as indicacións non do BNG, da Unión Europea, e obriga a incorporar un informe do Ministerio de Economía e Facenda sobre o impacto daqueles contratos de colaboración público-privada superiores a 12 millóns de euros polo seu impacto grave a longo prazo sobre as contas públicas. O Hospital de Vigo licítase por valor de 1.168 millóns de euros, algo máis que os 12 millóns de euros aos que obliga o Real Decreto. É verdade que a licitación do Hospital de Vigo se publicou 10 días antes que o Real Decreto, pero a futura licitación conxunta prevista para os centros de saúde por bastante máis de 12 millóns de euros é posterior ao Real Decreto. É verdade que a precaución do Real Decreto afecta a contratos de administración do Estado,
Pero ten sentido, señores do Partido Popular, que non considere o Goberno galego esta mesma precaución, esta mesma garantía á hora de facer contratos PFI por parte da Administración galega? Señores do Partido Popular, de recibo que non informen na memoria dos orzamentos para 2011 do impacto futuro dunha licitación publicada, como fan, por certo, das estradas construídas polo PFI, como se comprometeron a facer en sede parlamentaria. É o señor Montoro e non o BNG o que pide que vostedes establezan esa vixianza nos límites da débeda e di que non só se deben establecer para contratos do Estado, tamén para contratos das comunidades autónomas e dos concellos. Non é o BNG, é o señor Montoro. Falaba onte o señor Puy no debate da coherencia interna do discurso e da coherencia coa realidade do discurso, e hoxe a portavoz do Partido Popular volveu a traer ese tema a colación no debate. Pois ben, son vostedes, señores do Partido Popular, conscientes da incongruencia interna, externa e, eu diría, medio pensionista, de manter a estas alturas esa defensa sin fisuras do sistema PFI. Logo de escoitar a conselleira de Facenda recoñecer que non hai un plan B para as infraestructuras sanitarias en Galiza, de escoitar que a construción de infraestructuras sanitarias vai depender das prioridades do mercado, non das necesidades de atención sanitaria en Galiza, das prioridades do mercado. Señores do Partido Popular, son vostedes conscientes da incongruencia de manter ese sistema de financiamento logo de ver a resposta contraria da cidadanía galega, señores do Partido Popular? Non lles fai reflexionar ver tantos milleiros de persoas nas rúas de Compostela pedíndolles que rectifiquen a súa política de privatización sanitaria? Señores do Partido Popular, que tipo de congruencia os leva a vostedes a comprometer unha licitación para 2010 que non son capaces de realizar, a eliminar calquera referencia, calquera rastro de compromiso de datas, de importes para 2011, pero a seguir con un discurso de que van construir cada vez engadindo novos 60, levan agora novos centros de saúde na legislatura, 200, 315, un por cada concello. O seu rigor sin parangón, a súa sinceridade sin precedentes en todas as legislaturas. Ou é que consideran o sistema PFI unha verdade revelada que non precisa contraste coa realidade? Pois ben, señores do Partido Popular, as verdades reveladas tamén teñen que estar sometidas ao marco legal. Ou pensan que abonda cunha carta asinada polo respectivo alcalde para legalizar unha recalificación encuberta que significaría utilizar uns terreos cedidos e a veces expropiados para construir un centro sanitario, para construir neles espazos comerciais? No BNG pensamos que é tempo de que a Xunta rectifique, que poña os pés no chan, que sexa realista, que sexa coherente internamente no seu discurso e coherente e congruente coa realidade de fora, coa realidade do territorio, coa realidade galega. E por iso, con esta moción, facemos unha proposta de rectificación sobre construción de infraestructuras sanitarias e, en concreto, sobre centros de saúde. Ofrecémoslle un plan B que non nos inventamos nós, un plan B que se inventaron os que inventaron o sistema PFI e descubriron que non vale. Un plan B que é volver ás formas tradicionais de préstamos gubernamentais, que son máis económicos, que garanten a xestión pública e que non hipotecan a planificación sanitaria ao futuro, que non mira para o pasado, que executa no presente e mira para o futuro. E por iso facemos unha serie de propostas concretas na nosa moción. Creemos que o Goberno galego debe definir un mapa realista e non inventarse novos centros de saúde cada vez que a conselleira ten que dar unha rolda de prensa para contestar algo que non lle gusta. Un mapa realista de necesidades de novas infraestructuras de atención primaria en Galiza, considerando toda a legislatura e en diálogo, non imposición, diálogo coas autoridades locais.
Definir compromisos e prioridades de construción para as anualidades restantes da legislatura que permitan á poboación coñecer as perspectivas reais de mellora da atención primaria e non que se desayunen cada día con un novo plan de construción de centros de saúde. Abandonar o sistema de financiamento das infraestruturas sanitarias de colaboración público-privada adoptado polo Goberno galego e retomar un sistema de financiamento público de infraestruturas sanitarias. Comprometerse a non incorporar en infraestruturas sanitarias espazos non sanitarios que poidan poñer en perigo a legalidade da cesión ou da expropiación dos terreos utilizados para a súa construción, que se comprometan a utilizar un modelo de xestión pública dos servicios non sanitarios, que manteña a dependencia destes servicios das necesidades sanitarias e que non os poñan na defensa do afán de lucro das empresas privadas e tamén a incorporar na Lei de Orzamentos de 2011 as dotacións necesarias precisas para abordar a construción con fondos públicos dos centros de saúde e a licitalos no primeiro trimestre de 2011. Basta xa de adiar a licitación. Agardamos, señores do Partido Popular, que a seriedade deste asunto os leve a revisar a súa posición. Unha posición dogmática. Chamámolos a ser congruentes coas necesidades do país, coa realidade coa que teñen que gobernar, a aceptar o plan B, este plan B que lles ofrece o Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Bouza. Polo Grupo dos Socialistas ten a palabra a señora Acuña do Campo. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bueno, a verdade é que este debate, despois da manifestación do domingo, xa non ten obxecto. Si esta Cámara, sí, podelle facer gracia, pero si esta Cámara está conformada en realidade polos representantes do pobo galego, terá que votar unánimemente a favor desta moción. Quedou moi claro que todos os galegos e as galegas queren preservar o seu sistema público de saúde. Quedou moi claro que se opoñen rotundamente á fórmula de financiamento escollida polo Goberno Popular. Fórmula que a privatiza e que a vai poñer no futuro en serio peligro. Señorías, o Goberno debe admitir que Galicia lle demostrou este domingo que está maioritariamente en contra da privatización da sanidade pública. Quedou moi claro, insisto, o descontento e a oposición rotunda da cidadanía ao sistema PFI aplicado aos dereitos, aplicado á saúde das persoas. E tanto o conxunto da Cámara como o Goberno da Xunta e esas señorías que se están a reír teñen a obriga de escoitar o que o pobo pide. O noso grupo parlamentar e o PSDG se opón rotundamente a esa fórmula igual que o fai o conxunto da nosa cidadanía. E nos opomos por múltiples razóns. En primeiro lugar, por tratarse dunha fórmula moito máis cara, xa que desta maneira nos custarán as infraestruturas de 3 a 6 veces máis. E non podemos esquecer, señorías, que estamos en época de crise e que, ademais, as cuotas tan elevadas que teníamos que pagar durante máis de 20 anos imposibilitaría o orzamento sanitario do noso país. E nos opomos por ser unha fórmula xa fracasada ali onde se ten implantado. A deputada do Bloque Nacionalista do Grupo Parlamentar do BNG o refería e o deixaba moi claro na súa intervención. O Reino Unido, pero tamén Madrid e Valencia, comprobaron que esa fórmula non funciona. Non ten sentido, señorías, non ten ningún sentido impoñer en Galicia algo que outros xa comprobaron que foi un gran erro. Nos opomos por ser un sistema
pouco transparente. Podemos contemplar como a señora Farjas na interpelación non contestou as nosas inquedanzas. Pretenden, tal vez, vostedes ocultar algunha cousa? Aínda non sabemos cantos centros de saúde, cales, cando os van facer, como os van pagar, a cambio de que, canto nos van costar, durante canto tempo imos ter que pagar e que consecuencias, e isto é case o máis importante, que consecuencias vai ter esa fórmula para o futuro da sanidade pública. Falan vostedes tamén de ceder neses centros todo o posible á xestión privada. Pois moi ben, que é todo o posible? O mantemento, a conservación e a reparación, algo que, por certo, é fundamental nestas infraestructuras sanitarias para conservar ese dinamismo que lle resulta tan necesario. Plantean a privatización dos servizos non sanitarios. Cales? Limpeza, seguridade, arquivos, novas tecnoloxías, pero non nos informan en ningún momento nin de a que prezo, nin a que empresa. Para nós resulta tamén moi preocupante ter que pagar a enerxía e o combustible á empresa construtora a prezo, temos que supor que ela marque e durante 20 anos. E o noso grupo, igual que o resto dos galegos e galegas, nos opomos a ese sistema privatizador polo deterioro que vai sufrir a nosa sanidade. Queremos e necesitamos centros de saúde destinados a prestar asistencia sanitaria no primeiro nivel de atención, na base, no pilar da nosa sanidade, e non centros onde se vendan comestibles ou se poda ir ao cine. Parece que perseguen vostedes unhas instalacións mixtas que funcionen con dúas herencias que terían, en boa lóxica, intereses contrapostos. E nos opomos, ademais, porque en todo este asunto da construción dos novos centros de saúde é realmente unha perversidade o trato que se lle está dando aos concellos. Os concellos ceden os terreos, non saben moi ben para que uso. A cambio, reciben unha carta chantaseándos. Ou firmas que estás de acordo ca fórmula de financiamento privada ou te quedas en centro de saúde. E o señor Feijóo, mentres, presumindo de municipalidade e de que lle vai a forrar cartos aos concellos. Como? Regalándolle os terreos a unha empresa amiga para a súa explotación a cambio de deixar algún despacho libre para que os Sergas mande alí algún persoal sanitario a pasar consulta. Pois, señorías, eu a iso non lle chamaría a forrarlle cartos aos concellos, senón, máis ben, quitarlle os terreos aos concellos. Se queren aforrarlle cartos, pois asilicen o pacto local e asuman dunha vez por todas o mantemento dos centros de saúde. A realidade é que vostedes pretenden que os concellos lle cedan o terreo á Xunta para a construción dun centro sanitario e logo que sexa o propio goberno o que lle ofrezca ese terreo a unha empresa, supomos que amiga, para que construa un centro multiusos, según esa idea da señora Farjas, que tanto lle gusta a ela, esa idea de explotar as infraestructuras sanitarias para que sexan rendibles. Sí, pero rendibles para quen? Rendible resulta para un goberno, señorías, para un goberno digno e responsable, poder garantir a saúde pública dos seus cidadáns. Pero, sobre todo, dende o Grupo Parlamentar do PSDG, nos opomos a este sistema por tratarse dunha fórmula irreversible, xa que vai hipotecar o orzamento da sanidade pública galega durante 20 anos, e dunha maneira tan importante que pode incluso chegar a facer inviable o noso modelo sanitario. O Goberno actual pretende comprometer os orzamentos sanitarios dos 20 ou 25 anos seguintes. E nós, señorías, nos preguntamos con que dereito. Sí, con que dereito. Vostedes, en realidade, o que buscan ca privatización é poder chegar a inaugurar algún centro de saúde, xa que de outro modo non os darían feito. Son tan incapaces que teñen que ceder, ou al menos eso é o que demostran con estas decisións, que teñen que ceder a construción a outros. Vostedes parece que o que buscan é que o señor Feijóo inaugure. Buscan entregar o diñeiro público a algunha empresa amiga. Buscan, en definitiva, o desembarco do señor Feijóo en Madrid
da man desas empresas amigas. E para que o seu presidente inaugure, presuma e medre, non dubidan en comprometer a sanidade pública, en comprometer seriamente o dereito á saúde dos galegos e das galegas e, ademais, durante máis de 20 anos. Apoiamos dende o Grupo Parlamentar do PSDG, por suposto, a moción que presenta o Grupo Parlamentar do BNG e engadimos unha emenda que esperamos teñan a ben recoller. Temos que ser capaces de construir novos centros con unha financiación adecuada e pública, claro que sí. Pero, ademais, temos que procurar que tanto os centros de nova construción como todos os demais funcionen ben. Por iso, non nos imos cansar nunca de reclamarlle ao Goberno que retome a implantación do Plan de Mellora. Plan de Mellora para a atención primaria que foi elaborado, señorías, que foi elaborado e acordado entre profesionales, forzas sindicais e administración despois de anos de traballo. Se sabe, está moi claro, o que se necesita para mellorar a primaria. Só falta que o Goberno popular o faga. Plan de mellora que seguro resultará rendible, como lle gusta a señora conselleira, e resultará eficiente, posto que foi feito polas persoas que máis saben disto, a propia atención primaria. Señorías, non se trata de garantir infraestructuras sanitarias a calquera prezo, como recolle o PP na súa emenda. Se trata de xestionar con responsabilidade, con respeto e con rigor os recursos públicos para garantir o dereito máis fundamental das persoas, a saúde. E iso é o que o pobo galego, aínda que non lles guste, é o que o pobo galego lle pedía o domingo cando se manifestou tan maioritariamente. A súa obriga... Vaya rematando, por favor. Remato, presidenta. A súa obriga é escoitalo. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Santalices Vieira. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos, señorías. Pois vaya tema que nos traen hoxe aquí para discutir, vostedes, desde a oposición. Un tema de infraestructuras sanitarias. Pois quizá fora este o tema donde máis tempo se perdeu na legislatura pasada. Sin embargo, sí que hai que dicir que foi un dos temas dos que máis publicidade se fixo. Pero os datos son ben certos. Ningún centro de saúde construído na pasada legislatura. Repito, ningún centro de saúde construído na pasada legislatura. Ningún hospital construído nin iniciado, pero sí publicitado, sí publicitado. Moito anuncio e pouca operatividade. Mesmo vostedes, e aquí o acaba de dicir a señora portavoz, escenificaron un plan de mellora da atención primaria, que non serviu para nada. Falaron de 60 millóns de euros. Onde están? Onde están os 60 millóns de euros? Empeñáronse vostedes en demostrar que na SPI quedaban consignadas partidas presupuestarias moi importantes para o novo Hospital de Vigo e o Hospital de Pontevedra. Onde están? Onde están eses millóns? Tamén 140 millóns de euros para o Hospital de Ourense. Onde están? Están como estamos. Nada desto puderon demostrar. O único que sí quedou demostrado é que nós temos unha deuda de 2.500 millóns de euros e que hai que pagalas. Vostedes hipotecaron a capacidade de invertir. Hipotecárona. E frente a esta situación, só hai dúas opcións, ou non facer nada, ou unhas fórmulas alternativas, como as que pon o Grupo Parlamentario e o Goberno por riba da mesa. Pago aplazado.
non imputan deuda. Xa co pago aplazado garantiza, ademais, a atención sanitaria pública. E recalco, estamos falando de fórmulas de financiación. Non estamos falando de modelos de asistencia. Porque o modelo de asistencia é e será claramente público. Por certo, fórmulas que tamén exploraron vostedes. Sí, o mesmo día que desfixeron o METEC, se foron a Valencia a explorar fórmulas de financiación similares. Polo tanto, hai que ser consecuentes. E, ademais, circula por aí un documento feito por as persoas que antes traballaban na Consellería. Falouse aquí da manifestación do outro día. Manifestación que eu teño que tachar de cinismo. Perdón. Eu non tacho de cínicos a maioría dos que iban na manifestación. Eu tacho de cinismo porque é sorprendente ver ao frente da manifestación o líder de un partido político, o líder do partido político máis importante da oposición, levando unha pancarta na manifestación cando os seus ingresos veñen da medicina privada. Ingresos non pequenos. No, señor Abarcón, usted non se marche, que desto vostede tamén sabe, Desto vostede tamén sabe, Quédese. Desto vostede tamén sabe. Sí. No, perdón. Estou dicindo, como presidenta? Estou dicindo unhas cosas que son... Por favor, non dialoguen, por favor. Bueno, señor, por favor, tranquilidad. Cree algunha mentira isto? É algunha mentira. Acabo de decir algunha mentira. Bueno. Os meus ingresos sempre foron públicos. E hasta o señor Rego tuvo un día un desliz ao confundir o meu apellido cunha persona que traballa na sanidade privada. Quedou aquilo absolutamente claro. Meus ingresos son absolutamente públicos. Tranquilidade. Tú tranquilo. Señora portavoz, neste caso, vostede tampouco se alporice. Por favor, señor Losada, por favor. Señora Acuña, por favor. Señora presidenta, as verdades doen. Por favor, espere un momento, señor Santalices, por favor. Ruego silencio. Ten a palabra neste momento o señor Santalices e centre a cuestión, señor Santalices. Estou centrando a cuestión, porque aquí se falou da manifestación. E sorpréndeme tamén que vostede, señora portavoz, me este ahora a min increpando aquí, cando vostede tamén compartiu unha clínica privada. E iba vostede na manifestación. Vostede vai á manifestación, pero a vostede parece que iso é de recibo. Por eso eu teño autoridade moral para tachar isto de que eso foi unha manifestación de cinismo. Señor Santalices. De cinismo. Miren. Sigo máis. Por favor. Miren, tamén sorprende. Por favor, un momento, señor Santalices. Consume moito tempo aquí, señor presidente. Por favor, señor Santalices. Prego a súas señorías que escoiten con tranquilidade, porque senón é que non se lle escoita ni a vostedes ni ao señor Santalices. E creo que ten a palabra o señor Santalices e a señora Acuña tuvo o seu tempo. Por favor, señora Acuña. Ben, eu o único que digo que aquí, se queren que a un lle escoiten con respeto, todos temos que escoitar con respeto. Señor Santalices, ten a palabra. Por favor. Ben, por favor, señor Santalices, ten a palabra. E centre a cuestión. Sigo con sorpresa. Nesa manifestación había unha pancarta que decía Povisa non. Debaixo da pancarta estaba o alcalde bipartito de Vigo. Povisa non. Pero non ten ningún reparo en salir
nos medios de comunicación de Vigo que Povisa é un hospital imprescindible no contexto da área sanitaria de Vigo. Queren vostedes máis cinismo? Máis cinismo, por favor. Sorprende tamén que nesa manifestación estuveran personas que foron os responsables de incrementar nun 44% a derivación a centros concertados privados. Máis cinismo. Quanto máis cinismo queren? Eu non falo dos manifestantes de base. Eu falo dos que iban encabezando a manifestación. Por iso, aí é onde está o cinismo. Sorprende tamén que estiveran responsables que defenden máis intereses das multinacionales farmacéuticas que dos intereses dos pacientes. Porque aquí é onde está en xogo a responsabilidade do sistema e a sostenibilidade do sistema. Nós estamos do lado dos pacientes. Vostedes sigan do lado das multinacionales, por certo, con Felipe González, líder á cabeza desa multinacional. As cousas son así. Isto ten a súa historia e isto ten a súa volta. O sistema pago aplazado permite o desenrolo de infraestructuras. E, como dixen antes, non imputan deuda. E, por culpa da súa xestión, todo isto de financiación deixárono hipotecado. Vostedes deixaron a peor herencia, unha deuda múltiple. Insisto, nada na caixa do SPI, nada para o Hospital de Vigo, nada para centros de saúde, nada para plans directores. Foron incluso contra a decisión dos profesionales de Pontevedra, negándolle o que eles querían, un novo hospital. Agora van a ter. Este novo goberno aposta por un novo hospital, pese a que un grupo de personas entendan que isto non debe de ser así. Eu o único que lle pido é que ao futuro alcalde de Ourense, se algún día lle poñen encima da mesa a posibilidade de facer un hospital novo, eu xa sei que non o vai a rechazar. Entendo, está aí o alcalde de Ourense. Está aí o alcalde de Ourense. Ademais, sinceramente, mire, nesta cuestión é que se matan entre vostedes. Xa dixo aquí alguén que era ministra de Sanidade, alabou a fórmula de pago aplazado para abordar a infraestructura. Pero aquí ainda hai máis. A conselleira do goberno andaluz, doña María Jesús Montero, tapoulle a boca a un parlamentario de Izquierda Unida nun debate no Parlamento cando o tema de fondo era o pago aplazado. E a conselleira díxolle literalmente: esta fórmula aporta riqueza al desarrollo de unha región e un país, además de que permite redistribuir a riqueza por os que menos teñen. Isto dice a conselleira... Vaya rematando, señor Santalices. A conselleira de Andalucía. Vostedes... que queres, o papel? El papel, sí, perfecto, non hai ningún problema. Vaya rematando, señor Santalices. Polo tanto, enfrentamientos. E aquí tamén os hubo. Señora Imerich, vostede na anterior legislatura, como bo profesor que é, fixe un examen. Recórdolle cando examinou a parte do goberno coa que compartía. E cando tocou en sanidade, o seu examen foi infraestructuras. Señora conselleira de Sanidade, remate, señor Santalices, por favor. Xestión de listas de espera, suspenso. Atención primaria, deficiente. Esa foi a nota que lle calificou ustedes. Non hai nada máis que dicir. Nada máis, señora presidenta. Sí. Vamos a ver, señora Imerich. Pero, por favor, si aún non he hablado, por favor. Estou a falar co señora Imerich. Señora Imerich, para que quere a palabra? Por alusións ten un minuto, por favor. Non ha hablado. Vamos a ver, eu en ningún momento examinei a ninguén, nin puxen esas notas que di o señor Santalices. Pois entón xa está. Simplemente se ten algunha proba documental de que puxen esas notas ou algún diario de sesións que o aporte.
Polo demais, este grupo a súa posición vai nos poñer agora a Eso, portavoz de por eso Sanidade. mesmo. Entón ten a palabra, se non lle importa, a señora Bouzá Santiago. Señora Abarcón, para que quere a palabra? Vamos a ver, señora Abarcón. Non pediu vostede a palabra ata o momento que a pido, señora Emerich. Eu non sei se foron alusións ou non, pero ben, non importa, ten vostede o mesmo tempo que a señora Emerich, menos 30 segundos. Moitas gracias, presidente. Era solo para aclarar que a manifestación do outro día non foi para debatir os ingresos ou onde traballaban os médicos, foi para impedir a venta da sanidade pública. É o mismo que defender a cultura e confundilo con vender cuadros. Moitas gracias, señora Abarcón. Señor Ruiz. ¿Para qué quere a palabra, señor Ruiz? Por favor, señores deputados, dende cando un portavoz pida a palabra non se lle pregunta para que quere a palabra. É o portavoz. Señores deputados, para que quere a palabra, señor Ruiz? Para decirlle a este pleno que a única alusión que se fixo foi ao señor Santalices chamándolle sinvergüenza. E solicito, polo tanto, que se retire esas palabras de un representante que se di do pueblo gallego. Moitas gracias. Ben, por favor, si lles parece, despois deste espectáculo que acabamos de dar, ten a palabra a señora Bouzá Santiago. Vamos a deixalo. Grazas, señora presidenta. Vexo que, efectivamente, o tema das infraestruturas sanitarias é un tema que importa a esta Cámara, cousa que, como portavoz de Sanidade do BNG, realmente me alegra. Sobre a emenda do Grupo Socialista, teño que decir que agradecemos a incorporación e chegaremos a un texto que encaixe dentro da nosa moción. E sobre a emenda do Partido Popular, bueno, señor Santalices, sabe vostede moito do pasado. Efectivamente, ven aquí vostede continuamente a falarnos do pasado. Parece que o futuro lle importa máis ben pouco. Debe ser que o ten vostede garantizado. Non así os milleiros de galegos que dependen de que exista unha atención sanitaria pública e gratuita para poder ter a súa saúde garantida. Non así a eles preocúpalles o futuro. Lamento que a vostede non. E, dende logo, señor Santalices, está vostede cego ante o presente. Completamente cego. Menos para unha cousa, que xa falaremos despois. Vostedes aquí o que propoñen no seu discurso de rigor sin precedentes e controlo executivo sin parangón, vostedes aquí o que propoñen resumidamente é instar ao goberno galego a que faga o que lle pete. Pois xa ve, señor Santalices, nós non estamos de acordo con esta proposta de emenda e non lle la vamos a aceptar. Decía vostede que o sistema PFI non computa en débeda. Si computara, renunciarían. Porque entonces é unha maniobra contable. Non lles importa endebedar as futuras xeneracións e facer insostible o sistema sanitario para utilizar unha maniobra contable propagandística. Vostede creo que non sabe ben o que dixo aquí. Non cambia o modelo de asistencia. Bueno, díganllo vostede aos doentes que son atendidos por Povisa, se non cambia o modelo de asistencia, se non hai peor atención sanitaria, listas de espera que duplican a media da sanidade pública galega, se non hai peores condicións laborais, se non hai unha chantaxe continua á administración para mellorar as condicións de contrato, porque os 1.008 millóns do Hospital de Vigo son sin considerar as futuras chantaxes estilo Povisa que van a utilizar para mellorar as condicións do contrato. Demoniza vostede, señor Santalices, unha manifestación porque van nela médicos da privada.
E logo que pasa? Que non se pode traballar na privada e estar a favor dunha sanidade pública. Dende cando é eso incompatible? Dende cando é eso incompatible? E que non se pode ser profesor en unha escola privada e defender o ensino público. O BNG, señor Santalices, non demoniza a sanidade privada. O BNG o que non quere é que a costa da sanidade pública se beneficie as empresas privadas, que son cousas ben diferentes, señor Santalices. Ven vostede demostrar aquí a súa condición de provocador nato que claramente nos demostra nas sesións da Comisión Quinta tan a menudo. Vexo que ademais analizou fotograma a fotograma a manifestación do domingo. Tamén é unha técnica do pasado, señor Santalices. Tamén é unha técnica do pasado que eu creía que estaba abandonada polas filas do seu partido. Entendo, señor Santalices, que a debilidade do candidato de Baltar lle obliga a vir aquí a ocupar este espazo no que deberíamos debatir cuestións que interesan a poboación galega a facer campaña electoral. Unha volta máis. Pero verá, o modelo que vostedes ofrecen en terminoloxía DAFO, que o mellor sabe de que falo, solo ten debilidades e amenazas para a sostenibilidade dun servizo sanitario público e gratuito, e solo ten oportunidades e fortalezas para a sostenibilidade do beneficio empresarial. E por iso, nós estamos en contra dese modelo. Estamos en contra pola nosa ideoloxía, pero que en este momento, en esta conxuntura económica, están os do seu lado en contra, señor Santalices, e o que vostede non entende. E que unha realidade que de por sí é dolosa para o erario público nun momento de bonanza económica é suicida en tempo de crise, señor Santalices. Iso é o que as súas bancadas parece que non entenden. Son os seus os que están renunciando a utilizar o modelo PFI. Coa nosa moción, o BNG proponlles un plan B, un plan de país, un plan para recuperar a sostenibilidade da sanidade pública, esa palabra que vostedes mal utilizan continuamente. Nos entendemos que estamos a tempo de chegar a un acordo e esperamos que sexa así polo ben da sanidade galega. Moitas gracias. Moitas gracias. Moción do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia por iniciativa de don Xoaquín Fernández Leiceaga sobre as actuacións para levar a cabo pola Xunta de Galicia en materia de vivenda pública. A esta moción se presentaron unha emenda do Grupo Popular por iniciativa de don Román Rodríguez González e unha emenda do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa da señora Sánchez Montenegro. Para formular a moción ten a palabra a señora... Perdón un momento, señor Santalices. Para formular a moción ten a palabra a señora Cají Derbés. Sí, señor Santalices. Unha cuestión de orden, señora presidenta. Cal é a cuestión de orden? Solamente quería saber si foi retirada a palabra sinvergüenza, que fun insultado desde o escaño. No, vamos a ver, supongo que o responsable de esa palabra a retirará, e se non tenga por seguro que a presidencia retirará esa palabra, porque eu entendo que afecta ao decoro da Cámara e que ninguén está aquí para insultar a ninguén e pode ser fruto dun momento de tensión. Señora Cajide. Grazas, señora presidenta. Señorías, en nome do Grupo Parlamentario Socialista, defendo hoxe unha moción a través da cal pretendemos que o Goberno galego lle poña cabeza, corazón e, por suposto, cartos á política da vivenda en Galicia. Comezo a miña intervención recordando que o PP na campaña electoral prometeu arranxar todos os problemas de Galicia nuns días, entre eles os de vivenda. Supoño que con esa idea o señor Feijóo centrou o seu discurso de investidura. Nese discurso, pois prometeu un plan de choque con 5 eixos, un deles referido á política de vivenda, comprometéndose a resolver os problemas de acceso á vivenda das familias e dos mozos, por certo, das mozas non decía nada. Ben, despois de máis de 20 meses, do único que podería presumir é do resultado da renda básica de emancipación, que, como saben, trátase dunha axuda directa do Estado que achega sobre 47 millóns de euros ao ano a esta comunidade. Tamén se comprometeu, falando da vivenda, a reactivar o sector do que depende
moitas persoas de Galicia. Os datos son teimudos e o constante aumento de traballadores e traballadoras que quedan no paro, por certo, a un ritmo o doble da media estatal, demostra que cada vez se distancia máis do seu obxectivo. E tamén se comprometeu a mellorar o stock de vivendas de Galicia, e non só en cantidade, senón tamén en calidade. A día de hoxe, do único que podería falar o señor Feijóo é de que Galicia sexa a zona de Europa con máis vivenda baleira, sobre todo no rural, pero completamente en mans do mercado inmobiliario, sin estímulo ningún por parte da Xunta de Galicia. Señorías, case na metade da legislatura, a única e verdadeira política de vivenda deste Goberno é trasladar a súa ineptitude ao Goberno central, é tratar de vivir da propaganda, como xa se ten dito aquí noutras ocasións. A realidade, tal e como temos demostrado con datos fehacientes no debate desta interpelación, e tamén, como deixou claro onte nesta Cámara o presidente do noso grupo, non é que fagan máis con menos, como din vostedes, senón que, encima, deixan sin investir grandes cantidades de diñeiro, como, por exemplo, ese 26% que deixaron sin executar no ano 2009 do Plan Estatal de Vivenda. Por moito que veñan aquí con adornos, con datos e valoracións que non sabemos de onde as saca o señor conselleiro, en ningún momento poden ocultar a realidade a súa ineficacia. Tanto é que, cando o señor Hernández se dirixa ao Goberno do Estado, debería ser para pedir unha reserva a ineficacia. Dese xeito, garantimos que, mentras siga este Goberno, a nosa comunidade se leva o paquete completo. Os compromisos quedan no tinteiro. O 16 de marzo de 2010, entre outras cousas, o actual presidente da Xunta de Galicia comprometíase nesta Cámara a flexibilizar e axilizar as axudas á rehabilitación. Non tivemos que esperar moito para ver como cumpriu o seu compromiso. O 1 de xullo podíamos ver como publicaban unha resolución mediante a cual reduciron as axudas á rehabilitación nun 67%. A verdade é que axilizar sí que axilizaron, despachando as persoas que contaban cunha axuda cun simple non hai cartos. Na mesma comparecencia, o presidente da Xunta comprometeuse a rebaixas selectivas de impostos dirixidas a facilitar o acceso á vivenda. Recordarán, señorías, as rebaixas indiscriminadas que aprobou recentemente o PP en solitario nesta Cámara. Verán, señorías, desde casi 2 anos do goberno do PP, sentimos un tremendo cansancio de escoitar compromisos e promesas que nunca se cumpren. E nin se van a cumprir porque non poñen os medios para que así sexa. Van a contra de outras comunidades autónomas que sí se ocupan de facer un plan autonómico en función das necesidades e dotalo de presupostos para a súa implementación. Comunidades que contan con gobernos responsables, que asumen as competencias que teñen adquiridas, pero non só están pendentes dos aplausos, como fai o señor Hernández, que pide máis protagonismo ao mesmo tempo que deriva calquera responsabilidade cara ao goberno do Estado. O primeiro que debe facer o señor conselleiro é deixar de traer a esta Cámara políticas illadas, políticas de despiste, políticas sen cabeza, nin corazón e sin cartos, que deixan sen posibilidade de acceder a unha vivenda digna a quen a necesita. Ese é o motivo da moción que hoxe presentamos, unha moción a través da cal instamos a Xunta de Galicia a impulsar un plan autonómico especial de vivenda, reforzando as axudas dirixidas ás persoas maiores e dependentes e ás súas familias, tamén á mocidade e ás persoas en situación de desemprego ou en risco de exclusión social. Un plan que recolla medidas de apoio ao aluguer, á rehabilitación e á adaptación das e á adquisición da vivenda, e que esas axudas se vinculen ás rendas familiares en cada caso. Un plan do que poidamos facer seguimento e avaliación. Por iso pedimos que se presente un informe anual neste Parlamento. Nesa moción tamén incluímos unha guía de vivenda que facilite información á cidadanía sobre as axudas do Plan de Vivenda estatal e tamén as encadradas neste plan autonómico que pedimos.
Trátase de dotar de contido real as políticas de vivenda da Xunta de Galicia, de garantir o seu desenvolvemento no conxunto do territorio, especialmente naquelas zonas onde máis demanda hai, e tendo en conta os colectivos que máis o necesitan. Como xa dixemos, o rural de Galicia ten o índice máis alto das vivendas baleiras de toda Europa. Pero, a pesar diso, os galegos e as galegas contan con menos posibilidades de acceso á vivenda digna e tamén menos posibilidades de mellora dos seus domicilios por mor de ter un goberno ineficaz e insolidario. Ineficaz porque os resultados obtidos nestes 20 meses así o demostran. Insolidarios porque os fondos da Xunta de Galicia descenden en 2011 con respecto a 2010 en máis dun 40%, pero é que por encima a maior reducción a sofre a infravivenda, a rehabilitación da vivenda no rural e nin está, nin se lle espera o impulso á erradicación do chabolismo. A pesar de que todas as enquisas sociolóxicas sitúan a vivenda como unha das principales preocupacións da cidadanía, a pesar do comprometido no discurso de investidura e tamén nesta Cámara, diante de todas as señorías, a pesar de todo iso, o programa de vivenda a través do IGUS descende en máis de 65 millóns en comparación con 2010 e en 113 millóns en comparación co 2009. Por iso, dende o Grupo Socialista, presentamos esta moción e tamén emendas aos orzamentos da Xunta de Galicia para que os galegos e as galegas poidan ter as mesmas posibilidades que o resto das persoas que viven noutras comunidades autónomas. Propoñemos un plan autonómico de vivenda como instrumento de impulso de acceso a unha vivenda digna, apostando polo aluguer, apostando pola rehabilitación e que siga, máis ben dito, que siga apostando, porque xa se fixo na legislatura pasada, para que a rehabilitación se converta en realmente nesta comunidade do impulso e dea un impulso á economía deste país. Nos apostamos polo aluguer e tamén pola rehabilitación, por mobilizar ese stock de vivendas que temos no rural que pode ser de gran impulso para que os mozos e as mozas e tamén todas as familias deste país conten cunha vivenda digna. Esperamos contar co apoio dos demais grupos para sacar adiante esta moción. Temos a seguridade que con este plan o señor Feijóo dotaría de contido real o seu discurso de investidura e faría posible cumplir, cando menos, con algúns dos reiterados compromisos realizados nesta Cámara en materia de vivenda. Esperando contar co apoio destes grupos, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Intervención dos grupos parlamentarios. Polo Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Sánchez Montenegro. Grazas, señora presidenta. Bos días a todos e todas. Ben, para os nacionalistas é indiscutible que o acceso á vivenda é un dereito de todos os galegos e galegas que as administracións públicas deben facer efectivo, adoptando para elo o papel activo que lle corresponde como garantes dese dereito. Defendemos, en consecuencia, unha política social de vivenda que favoreza o acceso á mesma, mellorando con elo a calidade de vida dos cidadáns e coaxuvando, así mesmo, a cohesión social e a loita contra a exclusión por mor da vivenda. É necesario, en definitiva, planificar políticas de vivenda dentro do sector público, porque só con un programa de medidas concretas e rigurosas seguirase avanzando no obxectivo de favorecer o acceso á vivenda de calidade a todos os galegas e os galegos que guiou a actuación da anterior Consellería de Vivenda ao solo. O tempo que se favorecerá a actividade económica e, polo tanto, a creación de emprego nun sector, a construción, tan importante para a nosa economía e tan gravemente afectado pola actual crise económica.
Nesa planificación imprescindível tanto dende un punto de vista da demanda social de vivenda como da capacidade de xerar actividade económica e emprego, o Plan Estatal de Vivenda 2009-2012 é unha importante ferramenta, xa que inclúe 3 líneas de actuacións a todas luces fundamentais: a promoción de vivenda protexida, a rehabilitación de vivenda e o fomento do aluguer. Un plan que, tal e como xa denunciamos no debate da interpelación que deu lugar a esta moción, está a ser xestionado dun xeito pésimo e irresponsável polo actual Goberno galego. O que provocou esa mala xestión que no seu primeiro ano de execución Galicia pasase de ser a comunidade autónoma con maior grau de cumprimento do anterior plan a ocupar o penúltimo lugar de todo o Estado español. Lembremos os datos oficiais que sinalan que o grau de cumprimento do plan actual nese primeiro ano de execución foi na Galiza do 73,68%, moi lonxe da media estatal do 107,82%. Pero é que se nos detemos en analizar eses resultados máis polo miúdo, vemos como a promoción de vivenda protexida de nova construción en venda só acadou na Galiza un grado de execución do 38,71%. Mentres que a promoción de vivenda protexida de nova construción en aluguer rexistrou un paupérrimo grau de execución do 28,16%. Máis pésimos aínda son os dados relativos ás actuacións previstas en materia de erradicación do chabolismo. Non se chegou a executar ningunha das 45 actuacións previstas nesta materia. E quedaron tamén sin executar as 90 actuacións previstas nas áreas de renovación urbana. Estes resultados son, como decía, consecuencia directa da xestión ineficaz e irresponsável do Goberno galego e ten ocasionado a perda de importantes recursos económicos do Estado. Máis grave aínda, pensamos que a vivenda protexida é unha necesidade perentoria de moitos cidadáns deste país. E o cumprimento dos obxectivos do plan de vivenda referidos á promoción desta vivenda protexida nas súas distintas variedades, venda, aluguer e aloxamento para colectivos vulnerables, sería importantísimo non só para cumprir con ese deber de favorecer o acceso á vivenda dos cidadáns, senón tamén para reactivar a economía galega, xenerando emprego, algo, como digo, tan imprescindible. Mais tense incrementado a promoción de vivenda protexida en venda, en aluguer ou para aloxamento de colectivos vulnerables co actual Goberno? A resposta é ben sinxela, non. Os dados sobre o incumprimento dos obxectivos do plan de vivenda son ben elocuentes. 70% de incumprimento, 70% de incumprimento das actuacións previstas en esta materia. Como decía, que a consecuente perda de importantes fondos provenientes do Estado, fondos sempre necesarios, pero que neste momento, además, son imprescindíveis. Eso sí, nunha demostración máis do escapismo político aos que nos ten xa tan acostumados este Goberno, o conselleiro pretendía outro día xustificar ese baixísimo grau de incumprimento escudándose no recurte dos fondos do plan de vivenda anunciado polo Goberno do Estado. Por certo, acaban de presentar o Grupo Popular no Concello de Santiago unha moción na que pide que se rebaixen os obxectivos sin haber recurtes. É dicir, están recoñecendo a súa propia incapacidade para xestionar este plan de vivenda. Quero manifestar, por certo, o rechazo dos nacionalistas aos recurtes do Goberno central. Manifestar unha vez máis que nós consideramos imprescindible manter todos esos recursos públicos integrados no plan de vivenda. Non se pode xustificar en modo algún un recurte no momento que é de vital importancia manter todos os estímulos públicos dirixidos aos colectivos con máis dificultades. Por iso presentamos unha emenda a esta moción co fin de asegurar, como digo, o mantemento dos fondos do plan de vivenda. Mais temos que manifestar que é unha mostra de doble moral do Goberno galego queixarse do recurte dos recursos dun plan que este Goberno incumple sistematicamente, deixando con ese incumprimento escapar fondos imprescindibles. Tamén presentamos os nacionalistas outra emenda
A esta moción a que exiximos que o Goberno galego cumpra ca proposta de resolución aprobada no pasado debate de política xeral por este Parlamento e leve a cabo coa máxima urxencia as medidas, as actuacións necesarias para conseguir a transferencia directa dos recursos orzamentarios que figuran nos plans cuadrienais de vivenda á Xunta de Galiza. Esa territorialización é necesaria para que sexa Galiza quen xestione eses fondos na execución do seu propio plan de vivenda e acade así unha maior operatividade na execución das políticas de vivenda que todos os galegos e as galegas precisan e facendo de paso efectiva a competencia exclusiva de Galiza en materia de vivenda que estatutariamente lle corresponde. Mais o actual Goberno galego, unha vez máis demostrando a súa inoperancia, non ten nada feito para conseguir esta transferencia. De aí a nosa emenda. A pésima xestión deste Goberno en materia de vivenda é evidente. Onte mesmo falábase neste Parlamento do informe do CES que así o confirma. Un informe que destaca a forte caída da construción de vivenda protexida rexistrada en Galiza dende que o actual Goberno é responsable destas políticas. Lembremos que na Galiza descendeu un 47,2% o número de vivendas de protección iniciadas con este Goberno. Unha caída, por certo, 35 puntos superior á da media do Estado. Supoño que no Estado tamén teñen crise, polo tanto a excusa que utilizan aquí queda demostrada que non serve. Mais aínda, segundo o mesmo informe do Consello Económico e Social, descenderon tamén nun 35,2% o número de vivendas de protección oficial rematadas por este Goberno, fronte a un descenso de só 1,5% no resto do Estado. Confirma, como digo, este informe o que os nacionalistas temos denunciado. O Goberno galego nin favorece o acceso á vivenda, nin fomenta as políticas de aluguer, nen a rehabilitación, nin, por suposto, a vivenda protexida. O Goberno galego só se adicou a desfacer o traballo feito pola anterior Consellería de Vivenda e Solo, porque este Goberno ten demostrado en todas e cada unha das súas actuacións un afán destructor de todo o que pudera ser considerado política social de vivenda. Só así se explican a reforma das normas do hábitat galego que implicaban a mellora da calidade das vivendas que se construíran na Galiza, ou a modificación do rexistro de demandantes de vivenda protexida, creada polo anterior Goberno para garantir a igualdade de condicións no acceso á vivenda protexida e evitar o cobro de sobreprezos no acceso á compraventa. Eses cobros en B que algúns tanto practicaron e que tan ben coñecen, verdade? Deuse presa tamén o actual Goberno en rematar co programa de vivenda en aluguer que permitía a creación e consolidación dun parque de vivendas xestionado dende o sector público para o seu arrendamento e que introduxo, ademais, axudas importantes para mulleres víctimas de violencia de xénero e para as familias en risco de exclusión social. Preocúpase tamén este Goberno en reducir ou eliminar a reserva de solo para vivenda protexida. No que xa non ten tanto interés é en desenvolver a Lei de Vivenda na que a Administración recuperaba o papel activo como garante do dereito á vivenda que lle correspondía. Nin en fomentar a rehabilitación, tal e como demostran os continuos recortes que teñen feito tanto das actuacións como das axudas adicadas á mesma. Sí, un momento, por favor. Como digo, un Goberno que recurta nos orzamentos para 2011 nun 46,03% os fondos destinados ao fomento da rehabilitación e da calidade de vivenda e que recurta en máis do 70% os fondos destinados a infravivenda e a erradicación do chabolismo. Esta é a pésima xestión do actual Goberno. Moitas gracias. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Román Rodríguez. Bos días, señora presidenta, señorías.
Ben, na interpelación que procedeu esta moción, pois xa sinalamos a estrategia política que perseguía o Partido Socialista ca mesma, non? Dicimos naquel momento, e nos ratificamos, sobre todo despois do que acabamos de ver esta mañá, que o PSOE está perdido. O PSOE está completamente perdido e está atrapado nunha tenaza entre o seu discurso e a súa praxis. Exemplos hainos a moreiras, non? No anterior debate vimos un exemplo dese estar atrapados na súa contradición. Vostedes critican o pago aprazado dos servicios públicos, dos hospitais, critican o Hospital de Vigo, pero, sin embargo, vostedes fan un exactamente igual, pois, en Mallorca. Mesmo tamén o dixo onte o noso portavoz, o señor Ruiz. O señor Blanco vaixe a Nueva York, vaixe a Wall Street a ver os tiburóns, os culpables do neoliberalismo, os culpables da crisis, a pedirlle diñeiro para facer infraestructuras. En sanidade, pois vostedes, tamén o acabamos de ver, intentan embarrar o campo, non? Eu supoño que estarán doídos porque se está a implementar, pois se están creando novas infraestructuras, estarán doídos porque están dentro dun apoio ás multinacionais farmacéuticas, que supoño que non coincide co seu discurso, e como están doídos por todo eso, montan unha manifestación para desviar a atención. E en vivienda lle pasa o mesmo. Vostedes nunca falaron de vivienda, e comenzaron a falar de vivienda cando este goberno, este partido político, alertou dos recortes que os socialistas facían no ministerio, ou no antigo ministerio, en Madrid. Ata o momento non fixeron absolutamente nada, non houve ninguna iniciativa en esa materia por a súa parte. E a partir de aí, pois, bueno, como non están cómodos en esa actuación, pois vostedes se poñen de lado, intentan botarlle a culpa a alguén, empezan a intentar crear na opinión pública de que a culpa, pois, por suposto, era o Partido Popular. Pero, mire, hai que dicir con contundencia claramente que as medidas levadas a cabo por Partido Socialista a nivel do Estado son a crónica anunciada da morte da VPA en Galicia. Sin embargo, vostedes queren lanzar a mensaxe de que a culpa é do PP, non? Pero as súas accións e actuacións a nivel de Estado, dos socialistas do Estado, están levando a crónica da morte anunciada da vivenda protegida. E xa o dixemos no anterior pleno, xa o dixemos e o repetimos. Mire, quen recorta os plans de vivenda en máis de 150 millóns non lle é o PP, é o PSOE. Quen suprime as axudas directas á compra do VPA non lle é o PP, é o PSOE. Quen deixa prácticamente sin funcionamiento as ARIS non lle é o PP, é o PSOE. Quen desestabiliza os planes de vivienda asignados no seu momento non lle é o PP, é o PSOE. Entón, realmente, vostedes falan de cabeza e de corazón, pero moi pouca cabeciña e moi pouco corazón cando fan o que están facendo. Mire, vostedes asinaron a condena do VPA en Galicia. E lle queren lanzar, endosar o resultado ao PP. E por iso intentan embarrar o campo. A supresión da axuda directa, se ten dito máis veces, é a coletilla á vivenda protegida. Por qué? Porque os adquirintes van a deixar de adquirir entre 5.000 e 12.000 euros, co cual a cantidad económica que realmente podía favorecer a compra dunha vivenda e facer atractiva en moitísimos dos concellos deste país, onde o precio do módulo da vivenda protegida é moi semellante ao precio de vivenda libre, pois prácticamente non o vai a ter. E mire, a señora Cajire falaba de nivel de cumprimento. O plan de vivenda actual é moito máis ambicioso que o pretérito, moito máis, ten o doble de actuacións. Xa o señor conselleiro, no anterior pleno, deixou claro moitísimos datos que falan dun magnífico nivel de cumprimento deste plan. Vostedes, claro, collen os datos que lle interesa, evidentemente. Pero, mire, a nivel de comparación de orzamentos, tamén collen os datos que lle interesa, e mesmo chegan a comparado co ano 2009, cando saben que ese orzamento era un orzamento absolutamente hinchado. E, mire, cando falan de vivendas protegidas, hai que dicir un dato que é certo. Os anos que en Galicia máis vivendas protegidas entraron no mercado foi no ano 2005, no 2006 e no 2007, con os volúmenes en torno a 3.000 vivendas por ano. Pero eran construcións, promocións que veñan nos últimos anos de Fraga. Por que agora hai menos promocións e menos vivendas en marcha? Porque no seu momento, nos últimos anos do bipartito, non se impulsaron proxectos, porque o ciclo de vida, desde que se comeza un proxecto de obra hasta que se remata, poden ser 3, 4 anos ou incluso máis. Co cual, a non
existencia hoxe de proxectos en marcha é porque na segunda metade do bipartito non se impulsaron proxectos. E iso vostede debería saber. Iso realmente é unha herdanza que se recibeu. E vostedes herdado no seu goberno moitos proxectos en marcha. Pero miren, señorías, os socialistas, se queren, aínda poden ser útiles a Galicia en este caso. Aínda poden ser. E poden demostrar que son primeiro galegos que socialistas, en vez de, como suele ser habitual, primeiro socialistas e despois galegos. E mira, as nosas enmendas van en esa línea, son moi claras. Por certo, as súas chegan tarde, chegan bastante tarde, e plantexan algunhas cuestións que realmente usted mirou o plan de vivenda polo forro, de pasada, porque realmente hai cuestións que vostede plantexa aquí que se están facendo. Porque, fíxese, nos 3 puntos que vostede plantexa, realmente pide un plan autonómico, pide unha guía de vivenda, prácticamente, non? Mira, a nosa primeira enmenda, ben, non temos ningún problema en que se faga un plan galego de vivenda, ningún, porque xa está feito. Ola, se vostedes queren que se poña unha carátula e se poña unha pegatina, non hai ningún problema. Que se publicite, se xa está na web. Ola, se usted quere que se poña guía diante, o poñemos, eso non hai ningún tipo de problema. A nosa enmenda vai en ese sentido. Mire, Galicia xa conta con múltiples líneas de actuación directa e de subvencións no ámbito da vivenda, xa conta. Ten, de feito, un auténtico plan de vivenda. Nese plan de vivenda hai fondos propios e fondos do Estado, que son os que están a recortar. Vostede fala tamén de colectivos específicos, pero, eu, señora Cajide, perdona que yo diga, dende fai xa moitos anos, desempregados, mozos, etc., teñen axudas específicas, digamos, unha discriminación en certa medida positiva. Falan de rehabilitación. O 25% deste plan se dirige a rehabilitación. Realmente me sorprende que falan, e sobre todo me sorprende cando vostedes, a través da súa acción, están suprimindo as axudas ás ADIs. É realmente sorprendente. E falan da Aluguer. Mire, da Aluguer, o Ministerio está recortando o 40% dos fondos da Aluguer, e a Xunta mantén os que ten. Co cual, realmente, cando din que apostan por Aluguer, menos mal que apostan. Porque se non chegan a apostar, os 40 non sería o 50, o 60 ou aínda máis. E mire, o segundo punto, que é realmente o punto máis importante, o anterior é un punto de forma, este é un punto de forma, de fondo, é que nós pedimos que se manteñan as axudas que no seu momento o Ministerio prometeu a Galicia. Se non tiña cartos que non o fixera, a ver se me entende, pero se di e asina un compromiso que o cumpra. Entón, nós pedimos que se manteñan as axudas consignadas. E tamén somos conscientes de que hai unha caída de recursos. Tamén somos conscientes. E se non se pode manter esa actividade económica ou esa transferencia económica, polo menos que se negocie. Fundamentalmente en 2 ámbitos. Na axuda directa, fundamental para Galicia, e no tema das ARIs, que vostedes lle están trasladando a responsabilidade de manter as ARIs aos gobernos municipais e á Xunta. E mire, en este caso, prácticamente, aínda que non nos toca a nós posicionarnos sobre as emendas do Bloque, o Bloque prácticamente di o mesmo. É dicir, que o Estado manteña os aportes económicos que tiña comprometido. En axuda directa, porque realmente iso é a clave de bóveda que pode levar a que a vivenda protexida neste país non teña maior desenvolvemento e este condenado a unha morte, é as ARIs, onde nós temos unha moi boa experiencia en ARIs. Temos o 50% das ARIs do Estado. E se está facendo un traballo de rehabilitación magnífica en barrios urbanos, en cascos históricos, áreas rurales. E realmente a súa política socialista en Madrid, en certa medida, acaba con ela, non? Falar tamén aquí, a señora Montenegro fixo unha especie de repaso da súa política no pasado. Se meteu nun xardín importante, señora Montenegro, se meteu nun xardín importante, porque nos ven aquí a defender as normas do hábitat, que vostede sabe quen as imputou. Vostede nos fala aquí da bolsa da transparencia. Vostede nos fala aquí dunha herdanza que realmente non é como vostedes pensan que é. É unha herdanza moi diferente a que vostedes recibiron. Vostedes recibiron unha economía saneada e recibiron múltiples proxectos en marcha. E nós non. Nós recibimos unhas estudes cunhas defeitas económicas enormes e recibimos moi poucas vivendas en marcha. En todo caso, a cuestión central deste debate é a capacidade que pode ter o Partido Socialista de Galicia de ser útiles ou non.
e de poder enmendar ao seu goberno ou non. E mire, teñeno bastante fácil. Se ustedes realmente apostan por a vivenda protegida e por as políticas de vivenda, teñeno moi fácil. Teñen que aprobar as nosas enmendas. Porque a perda de 150 millóns de euros para a política de vivenda de Galicia é unha auténtica salvaxada. E o dixeron non o digo este partido político. O ten dito mesmo as comunidades autónomas, mesmo a ministra Rosa Aguilar, cando era conselleira en Andalucía, o ten dito que a acción do Partido Socialista en Madrid a nivel do Estado había sido unha auténtica desfeita. E mire, terán que decidir co seu voto, se son primeiro galegos que socialistas. Se rexeitan a nosa enmenda, sepan que, lamentablemente, tenemos que dicir que son máis socialistas que galegos. Vaya rematando, e realmente, por favor. o que tamén nos sorprendería é que aceptase a primeira emenda do bloque e non a nosa segunda, porque exactamente din o mesmo, con outras palabras, pero exactamente din o mesmo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Polo grupo autor da moción ten a palabra a señora Cají Derbez. Grazas, señora presidenta. Verá, señor Rodríguez. En primeiro lugar, direille que o PSDG está moi centrado e, por iso, presentamos iniciativas antes e despois dos recurtes do Estado e tamén dos da Xunta de Galicia. Vamos a seguir presentando, evidentemente, porque a nós sí que nos preocupa que aos ciudadanos, que os galegos e as galegas teñan acceso a unha vivenda digna. Mire, é que realmente, polo que dixo vostede aquí, non debeu nin dedicarlle, ao mellor é que non tuvo tempo, pero é que de verdad que non lle dedicou nin siquiera 5 minutos a ver os presupostos da Xunta de Galicia, o que destinaban realmente a vivenda. Polo que vostede dixo aquí, nin os mirou, non abreu o documento, está claro, porque senón non se atrevía a decir o que dixo aquí. E verá, tamén é atrevido falar de rehabilitación, cando neste ano recortaron o 67%. O 67%, aí non había fondos. Recortaron o 67% ou non? Ben, e pide que se manteñan os presupostos do Estado. Verá, esta é unha moción para instar o goberno galego a que cumpla cos seus compromisos, a decirlle ao señor conselleiro que, ademais de pedir protagonismo, que asuma as súas competencias, que é o que ten que facer, non que non se dedique solamente a recibir aplausos. Ben, está claro que o PP en materia de vivenda deixa desamparados os galegos e as galegas. Porque verá, solamente botan balóns fora cara a Madrid. Pero realmente o Instituto Galego de Vivenda e Solo non é solamente que non teña presuposto, senón que nin executa, porque deixou sen dispoñer 64 millóns de euros. E o volumen de investimento nin siquiera chega na actualidade ao 60%. Así que fago favor e miren para casa e non deixense de mirar tanto cara a Madrid. E verá, voulle a decir máis. A política de vivenda, o PP en política de vivenda é totalmente incoherente e practica doble moral. Porque dígame, señorías, se non é doble moral ver como o PP dende a Xunta, como goberno, propón sancionar a Constru4 con 3,7 millóns de euros e deixar invalidada a empresa para efectuar promocións de vivenda pública nun plazo de 6 anos. Todo iso, recordemos que por mor de cobrar sobrecustes a 62 vivendas de protección oficial pertencentes a unha promoción urbanística do barrio vigués de Navia. E, sen embargo, o PP, como partido político, avala o empresario, é dicir, o señor Telmo Martín, como candidato nas listas municipais a Pontevedra. Esa é a doble moral do PP. Esa é a política de vivenda. Esa é o modelo da política de vivenda do PP. A política de encher os petos dos ricos é contar
á conta de quitarlle os cartos ás persoas que teñen poucos ingresos e por iso acceden a unha vivenda de protección oficial. Parece que non gusta o que digo, pero a realidade, a dura realidade é esa. Neste caso, todo apunta a un sobrecusto de entre 12 e 15.000 euros. Saben, señorías, o que pode supoñer esa cantidade para unha familia das que cumpren os requisitos de acceso á vivenda de promoción pública? O dito, temos un goberno que fai política de vivenda dende o discurso, que non lle pon cabeza, nin corazón, nin cartos. Cando menos para beneficiar os galegos e as galegas, porque eles saberán a quen teñen beneficiado eses sobrecustes dos que temos falado. A falta de compromiso e de sensibilidade deste goberno vese claramente nos orzamentos do 2011, ese aos que vostede non lle botou ningunha miradiña. Non só porque reducen case a metade os fondos do IGUS, senón porque o fan nos ámbitos que máis o necesitan: a infravivenda, a erradicación do chabolismo, a rehabilitación no rural, o aluguer que reducen un 15%, mentras podemos ver un incremento do 19% nos fondos estatais. Dende o Grupo Socialista esperamos poder chegar a un acordo. Remato, señora presidenta. Esperamos poder chegar a un acordo co BNG e tamén co PP para sacar adiante unha moción que vai dirixida exclusivamente a que o Goberno galego asuma as competencias de vivenda. Moitas gracias, señora Cajide. Para iso é esta moción. En todo caso, esperamos poder negociar as emendas dos dous grupos. Moitas gracias. Moitas gracias. Suspéndese a sesión ata esta tarde ás 16:30 horas, 4:30. Gracias.